Bos días a todos. Damos comenzo a sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 3 de xuño do ano 16, sendo as 9 horas. O primeiro punto, a aprobación das actas da sesión ordinaria e extraordinaria dos días 6 e 30 de maio do ano 2016, respectivamente. Algúnha consideración? Algún elemento que se queira introducir? Entendemos que se aproba entonces por unanimidade. O segundo punto da orde do día é toma de posesión da concelleira doña María del Mar Fernández Dibuja, de Democracia Ourensana, en sustitución de dona Ana Isabel Rebanales Rodríguez. Toma en primeiro lugar a palabra o secretario xeral do Pleno. Ponse en coñecemento da Corporación que con data 19 de maio de 2016 a Xunta Electoral Central expediu a credencial de concelleira electa de doña María del Mar Fernández Dibuja, pertencente á candidatura de Democracia Ourensana ás eleccións locais de 24 de maio de 2015 en sustitución por renuncia de doña Ana Isabel Rebanales Rodríguez. O artigo 75.7 da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local dispón que todos os membros das corporacións locais formularán declaracións sobre causas de posible incompatibilidade e sobre calquera actividade que os proporcione e poida proporcionar ingresos económicos e tamén formularán declaración dos seus bens patrimoniais. Ponse igualmente en coñecemento da corporación que ambas as dúas declaracións foron presentadas pola señora Fernández Dibuja, segundo os modelos aprobados polo Concello Pleno 9 de novembro de 2007, quedando inscritas nos rexistros municipais sobrantes na súa Secretaría Xeral. O artigo 108.8 da Lei Electoral Xeral dispón que no momento de tomar posesión e para adquirir a plena condición dos seus cargos, os candidatos electos deben xurar ou prometer acatamento á Constitución, así como a cumprimentar os demais requisitos previstos nas leis, os regulamentos respectivos, sendo estes últimos os citados con anterioridade. Pola súa banda, o artigo 1 do Real Decreto 707/1979 de 5 de abril establece a fórmula de xuramento en cargos e funcións públicas. Por todo o exposto, procede a toma de posesión da proclamada concelleira electa, doña María del Mar Fernández Dibuja. Moitísimas grazas. Pido que se acerque. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Ourense, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. A ver, que me suba un poquito. Damoslle xa de agora a benvida a María del Mar Fernández Dibuja. Terceiro punto da orde do día, posta en coñecemento das resolucións ditadas Isto pasa por chegar así o último. Tranquiliña. Vamos, entón, xa casi a seguir.
Decía que o terceiro punto da orde do día é posta en coñecemento das resolucións ditadas dende a data da celebración do último pleno. Información que todos vostedes dispoñen. Posta en coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local de 19 de maio de 2016 de modificación de acordo de delegación de competencias do 20 de agosto de 2015. Tamén documentación que todos dispoñen. E, finalmente, o punto quinto, posta en coñecemento de informe de tesouraría sobre o período medio de pago correspondente ao mes de abril que quedou fixado en 25,82 días. Pasamos ao punto sexto, que é a parte resolutiva, e iniciamos este punto, o 6.1, resolución do expediente de honra a favor de don Marcos Valcárcel López. Ten a palabra, en primeiro lugar, o secretario xeral. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Suiza instructora do expediente de honra a favor de don Marcos Valcárcel López de 13 de maio de 2016, a Comisión de Pleno, por unanimidade, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente levar ao Pleno a seguinte proposta, que como homenaxe da cidade de Ourense a destacada personalidade de don Marcos Valcárcel López, de conformidade cos artigos 1, 3, 19, 21, 22 e 24 do Regulamento de Honores e Distincións do Concello de Ourense, nomealo fillo predilecto da cidade de Ourense a título póstumo. Ponse en coñecemento da Corporación que o Regulamento de Honores e Distincións deste Concello dispón que tanto o acordo de incoación do expediente como é o presente caso da súa resolución deberá aprobarse coa maioría de 2/3, de acordo cos artigos 21 a 24 do citado Regulamento. Os acordos antes sinalados realizaránse en votación secreta e con papeletas que só consignen a palabra sí ou non, e será necesario polo menos o voto favorable de 2/3 dos membros da Corporación, iso é 18 votos favorables. Moitísimas grazas. Ten en primeiro lugar a palabra a concelleira de Cultura responsable de dito expediente. Un segundiño, agora. A todas e a todos. Como xuíza instructora das dilixencias conforme se sinala no Regulamento de Distincións do Excelentísimo Concello de Ourense, co obxecto de conceder as honras a favor do recoñecido profesor Marcos Valcárcel López, paso a expoñer o seguinte, que Marcos Valcárcel López nace en Ourense o 3 de marzo de 1958, fixo bachillerato no Colexio Marista Santa María, que tuvo que deixar ao cursar COU, xa que no dito centro non se daban letras, camiño que escollera no seu momento. Fixo o curso de orientación universitaria no Instituto de Educación Masculino de Ourense para, posteriormente, marchar a Santiago de Compostela, onde se licenciou na Universidade de Historia, especialmente en Historia Contemporánea de Galicia, en particular no período comprendido entre o comenzo do século XX e a formación do galeguismo. De xeito paralelo, foi tamén xornalista e perteneceu a distintas asociacións culturais e colectivos da cidade, como pode ser a Cidade Cultural Alexandre Bóveda, do que foi cofundador e presidente. Profesionalmente, deu clases de historia en varios centros de ensino da cidade. Precisamente no seu que facer, en prensa comenzou en 2009. O seu blog, as uvas de Avelina, do que foi, tengo alergia e me estoy... Si puede seguir. Sí, un segundiño, paramos esto un segundo. Si se marea, non sei se vai a ser peor que se levante. Vostede decidirá, o digo por si cae casi en mí. Auga, mellor, e si toma auga? Pero vas a necesitar... Espera, respira un segundiño e a ver si continuamos. Sí, sí. A ver. Pero si está con fuerza, si no... Sí. ¿Sí? A ver. Perdón. Estudioso do pasado da cidade de Ourense por medio de diversas publicacións diarias que foron a base dos diversos libros de historia escritos por Marcos Valcárcel. Asimesmo,
Abondou as biografías de escritores locais, como foron Xoaquín Lorenzo, Eladio Rodríguez, Ferro Couselo, Otero Pedrallo ou Carlos Casares. Os seus traballos e a súa profesionalidade e compromiso por Galicia foron merecedores de diversos premios. En setembro de 2009, a Fundación Curros Enríquez faille en Celanova un acto de recoñecemento público polo seu traballo como historiador. En maio de 2012, o IES a Carballeira pasa a denominarse Marcos Valcárcel. Foi merecente tamén do Premio Otero Pedrallo, outorgado polas 4 diputacións galegas. En 2012, a Diputación de Ourense aprobou tamén que o Edificio Cultural Simeón pasara no sucesivo a ser coñecido como Centro Cultural Marcos Valcárcel. É de obligado deber por parte deste Concello promover a exaltación dos seus fillos e fillas, veciños ilustres que dedicaron a súa vida e as súas actividades a prol do noso desenvolvemento, tanto político, económico, social ou cultural. Que sentado este principio básico, a xuíza instrutora ten obriga de investir de eficacia xurídica o desexo do Concello fiel representante do pobo nos termos que figuran no informe da Secretaría do Expediente, conferíndolle o recoñecemento a Marcos Valcárcel López as honras previstas no noso regulamento e nos termos que figuran no informe da Secretaría do Expediente en calidade de fillo predilecto de cidade de Ourense a título póstumo. Nada máis, moitas gracias e perdonade, Pedro, diume un Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o portavoz de Ourense en Común, señor Vázquez Mato. Ben, bos días, grazas, alcalde. En primeiro lugar, quería dar os bos días a todos os presentes, tanto compañeros da Corporación Xornalistas como compañeros veciños e veciñas que nos asisten en directo ou por vídeo. Esa esta primeira intervención para disculpar a ausencia da miña compañeira Leicia Piñeiro, que por motivos da xenda onte a tarde tivo coñecemento que tiña que estar presente hoxe á primeira hora en Coruña e, polo tanto, non podía asistir. Dende aquí facemos extensible a súa petición de disculpas. No referido ao expediente de honra en favor de Marcos Valcárcel, repetir o argumentario de cando este expediente foi incoado no pleno de xaneiro de 2016. A nosa posición de voto foi definida e foi refrendada nunha asamblea veciñal aberta, como tomamos sempre as decisións. Entendíamos que o doutor ten méritos de abondo, como ben acaba de narrar a compañeira, facendo un esforzo titánico. Entendemos que ten méritos de abondo para ser recoñecido como tal, como dinamizador cultural do noso Concello, como cronista, e entendemos que a resolución proposta de fillo predilecto é ben acaída, polo tanto votaremos a favor. Simplemente queríamos seguir demandando novamente, cada vez que esta moción que se debata ou esta iniciativa que se debata, que é necesario actualizar o regulamento de honra, xa que logo volvemos a recordar que este regulamento foi aprobado en 1990. Marcos Valcárcel foi recoñecido ca medalla Castelao no ano 2009. En decembro do ano pasado celebrábase o 5º aniversario do seu pasamento e había un grupo de veciñas e veciños de Ourense que querían facer coincidir esta distinción con o 5º aniversario do seu pasamento e non foi posible por unha cuestión de tempos, por unha cuestión no fondo casi de burocracia. Entón, insto o equipo de goberno a que constitúa ese grupo de traballo que foi aprobado na moción de abril para modificar os regulamentos tanto orgánico e tamén este de honra e distincións. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Ten a palabra o portavoz de Partido Socialista, señor Vázquez Barquero. Ben, bos días a todos e a todas. Como xa dixemos no seu día, Marcos Valcárcel ten méritos de abondo para ser distinguido con honores por esta corporación municipal. Polo tanto, imos a votar a favor. Moitas gracias. Moitísimas grazas, agradecese a brevidade. Señor, denlle voz, señor Ojea. Señor Ojea Bouzo, ten vostede a palabra. Bueno, nós, como saben todos os presentes, adoitamos a ser bastante críticos con esta clase de honores, bastante exixentes. No caso concreto de Marcos Valcárcel, pensamos que estes honores están pensados precisamente para esta clase de xente, non? Entonces, creo que xa na primeira intervención fixemos
lixeira referencia aos seus méritos, tamén o fixo a compañeira do Partido Popular e aos outros compañeiros. Sencillamente, pois eso, afianzar o noso voto a favor e repetir o que dixen ao principio. Precisamente pensamos que esta clase de honores que otorgan as institucións están pensados precisamente para esta clase de xente. A xente que historia sobre a súa cidade, sobre os seus xornalistas, sobre a súa sociedade, como fixo el, non? Entón, bueno, pois reiterar o noso voto a favor e nada máis. Moitísimas grazas. Entendo que non hai un segundo turno. Sí, se a concelleira se o estima, supoño que para facer un agradecemento. Sí, denlle voz a concelleira, señora Iglesias. Sea esa breve, por favor. Bueno, nada máis, simplemente dar as gracias a todos os grupos da oposición por votar a favor deste expediente de honra. Nada máis. Moitísimas grazas. Pasa a votación por papeleta. Por non con papeleta e, por tanto, chamarase un a un por parte do secretario. Sí, perdón. Bueno, todos manifestamos a nosa intención de sí, pero é sí ou non, claro. Ou abstención. Sí ou non. María Sofía Godoy Gómez Franqueira. Ana María Fernández Morenza. José Araujo Fernández. Isabel María Castelo Villanueva. Jorge Pumar Tesouro. José Mario Guede Fernández. María Belén Iglesias Cortés. José Jesús Cudeiro Mazaira. Flora Moure Iglesias. José Ángel Vázquez Barquero. María del Carmen Rodríguez da Costa. José María García Tejerina. Juana María Geitos Gude. Javier Rey. Custodia Concepción García Lozano. Miguel Doval Garza. Martiño José Vázquez Mato. Gonzalo Pérez Jácome. Armando Ojea Bouzo. María Teresa Rodríguez Garrido. Domingo Castro Sotelo. Manuel Álvarez Fernández. Pablo Prol Sobrado. Laura Novoa García. María del Mar Fernández Dibuja. Y Jesús Vázquez Abad.
Procedemos ao reconto, si me permiten. Un segundiño para que quede total transparencia. Aí está. E procedemos entonces agora ao reconto. Ui, hai alguén. Sí. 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 E finalmente, sí. Recontaremos, pero entendo que hai 26 votos a favor, dado que falla, non pode asistir unha das nosas compañeiras. Efectivamente, 26 votos, entonces por unanimidade. Queda, neste caso, aprobado o expediente de honra a favor de don Marcos Valcárcel López. Moitísimas grazas a todos os grupos. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é o punto 6.2 e 6.3. Eu proporía, se así o estiman os portavoces oportuno, si se pode realizar conxuntamente o debate de ambos, dado que afectan a mesma cuestión do punto 6.2 e 6.3. Entendo que por Democracia Ourensana tamén. Polo tanto, debatiríamos conxuntamente o punto 6.2, que é expediente de modificación de créditos, modalidade de créditos extraordinarios e suplementos de créditos 1P/2006 e o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 1P/2016. Ten en primeiro lugar a palabra a concelleira responsable da área. Ten en primeiro lugar o secretario xeral do Pleno. Ten vostede a palabra. Gracias. Doy lectura, por tanto, a los dos dictámenes. De conformidade coa proposta da concelleira delegada de Facenda de 13 de maio de 2016, a Comisión de Pleno, por 3 votos a favor do Grupo Municipal de Partido Popular e 4 abstencións dos grupos municipais de Democracia Ourensana, PSDG, PSOE e Ourense en Común, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar unha modificación orzamentaria utilizando a figura dos suplementos de crédito e dos créditos extraordinarios e por un importe final de 2.402.739,61 euros. Segundo, que este expediente de modificación de créditos que se aprueba inicialmente sexa exposto ao público polo prazo de 15 días hábiles logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento do disposto no artigo 177 en relación con 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E terceiro, este expediente de modificación de créditos considerarase definitivamente aprobado de conformidade cos artigos citados no apartado anterior si durante o citado período non se presentaran reclamacións. En relación ao expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, a Comisión de
plenos, de conformidade coa proposta da concelleira delegada de Facenda de 13 de maio de 2016, a Comisión de Pleno, por 3 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións dos grupos municipais de Democracia Orensana, PSDG, PSOE e Ourense en Común, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. 1. Recoñecer as obrigas que a continuación se relacionan, figuran en el dictamen, derivadas de gastos efectuados en exercicios anteriores ao actual a favor dos terceiros que se indican por un importe final de 1.415.847,17 euros. 2. O recoñecemento de obrigas anteriores non será efectivo ata que sexa executiva a modificación orzamentaria que, identificada con número 1P/2016, se está a tramitar simultaneamente o presente expediente coa finalidade, entre outras, de xerar o crédito orzamentario necesario para que o recoñecemento destas obrigas poda levarse a efecto. Moitísimas grazas. Agora si ten a palabra a concelleira Fernández Morenza. Ten vostede a súa palabra. Bos días a todos e todas. As distintas concellarías delegadas remitiron á Concellaría de Facenda facturas relativas a gastos realizados en exercicios anteriores ao actual, así como outro tipo de documentos que recollen tamén gastos xerados en ditos exercicios. A relación completa dos mesmos figura no anexo número 1, aportado como documentación, clasificado por partidas orzamentarias, que ven no cuadro 1, e por proveedores, que ven no cuadro 2. Trátase de 2 expedientes ligados, por un lado o recoñecemento extrajudicial de deuda e por outro a modificación presupuestaria. Serve para financiar a aprobación das facturas reflectidas na conta 413. Aquelas facturas que ou ben chegaron tarde, facendo imposible a súa tramitación en tempo, ou ben non dispoñían de crédito nese ano para facelas efectivas. A lei establece que debemos aplicar para o pago de ditas facturas o superávit orzamentario xerado no ano 2015. Por elo, solicitamos que o Pleno acorde conforme a proposta presentada por a Concellería que represento. Moitísimas grazas. En primeiro lugar, o portavoz, señor Vázquez Mato. Grazas, alcalde. Un segundo. Ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Recollendo o chamamento a brevidade, serei breve entón neste punto. Dende Ourense Común votamos en falta maior concreción nas facturas presentadas nesa documentación. En concreto, vou a citar algunhas delas como paradigma e como exemplo. Factura número 220 1720-22.600 por valor de 8.885,37 euros dun servicio que vende ser adxudicado en baixa temeraria e que está nunha situación de completo abandono, como é o Servizo Público de Bicicletas de Préstamo. Falta de concreción e definición dos conceptos, como pode ser a factura número 200 33.40-22.719, na que aparece definido contratación de traballos diversos para auditorio por valor de case 6.000 euros. Non aparecen desglosados que traballos diversos. Factura número 190-92-40-22.69.4. Gastos diversos en programación e participación cidadá por valor de 3.000 euros. Queríamos saber cale esas actividades de participación cidadá. Preguntamos en xuntas de área e non tivemos resposta. Por lo tanto, non votaremos en contra, porque sería votar en contra de terceiros, pero non poderemos apoiar esta modificación de crédito e abstenémonos. Grazas. Moitísimas grazas. Por parte do Partido Socialista, o portavoz, señor Vázquez Barquero. Ben, bos días a todos e a todas de novo. Tentarei ser breve, señor alcalde. Se hai algo que me sorprende dos expedientes que traen hoxe nos puntos 6.2 e 6.3 é que, en primeiro lugar, plantexan unha modificación de crédito por un montante de 2.402.739 euros para, e vou ler literalmente, financiar as débedas xeradas no 2015 ou en exercicios anteriores que non se aprobaron nese exercicio e que figuran incluídas na conta 413 acreedores por operacións pendentes de aplicar ao orzamento. E acto seguido propoñen un recoñecemento extrajudicial de débidas tan só por 1.415.847 euros. É dicir, por un importe inferior nunha cuantía de 986.892 euros, é dicir, casi 1 millón de euros. Plantexadas así as cousas, caben dúas opcións. Primeiro, ou ben faltan débedas por recoñecer a maiores das plantexadas, o cal non parece lóxico a tenor da documentación existente nos expedientes relativa á conta 413, ou ben parte das débedas existentes nesa conta 413 a 1 de xaneiro do 2016 xa foron pagadas nestes meses con cargo ao orzamento diste ano.
E o que pretenden agora vostedes, con ese diferencial d'1 billón de euros, é repoñer as partidas mermadas con novos créditos. Nos pensamos que o que acontece é realmente o segundo, é dicir, parte da débeda de años anteriores e basicamente do segundo semestre do ano 2015, contemplada na conta 413 a 1 de xaneiro, xa a pagaron e agora o que pretenden realmente é colarnos unha modificación de crédito inflada. Por certo, o mismiño que tentaron facer o verao pasado. E a nosa resposta vai ser exactamente a mesma que a do verao. Non. Co noso apoio, non. Nos aceptamos un recoñecemento extrajudicial de 1.415.843 e unha modificación de crédito exactamente pola mesma cuantía. E a maiores deso, nada máis, señor alcalde. Por certo, sorprende tamén que nos primeiros 6 meses de goberno acumularan, como di a documentación, casi 3 millóns de euros, é dicir, 2.980.342 na conta 413 acreedores por operacións pendientes de aplicar o orzamento. Digo isto porque cando no pleno do 5 de xullo do 2013 o goberno socialista traía a este pleno un recoñecemento extrajudicial de débeda, vostedes decían o seguinte: nos inundarán con modificacións orzamentarias ao seu criterio, só por non ser capaces de ter apoios para a aprobación do orzamento, pola cobardía de por iso non ter que pasar por unha posible moción de confianza pola súa inacción. Son vostedes uns cobardes, a min xa non me cabe a menor dúbida. E a continuación afirmaba: cobardía non é un insulto, é unha acepción. Cobardía e malabarismo orzamentario que vostedes fixeron. E é que vostedes non teñen un proxecto para esta cidade, para desenvolver esta cidade un proxecto de futuro. En marzo do ano 2014, tamén, ante un recoñecemento extrajudicial de débeda, afirmaban vostedes: onde está, señor Barquero, todo o remanente de tesourería do que vostedes presumen? Onde están as súas contas saneadas? Non teñen orzamentos, están prorrogados dende o 2012, non teñen ningún tipo de proxecto dinamizador para esta cidade, todo o teñen paralizado ou en tramitación. Se xactan ademais de superar o teito de gasto fixado, e agora, de novo isto, a gobernar a golpe de modificación orzamentaria. Xa o dixo o noso portavoz: non, e é non. Non seremos cómplices do seu desgoberno. Moitas gracias. E no pleno de decembro do ano 2014 continuaban dicindo: este goberno abusa, fai un mal uso da figura dos créditos extrajudiciais que implica, como tamén di o informe da intervención, un funcionamento anormal nunha administración pública. E miren se é grave que a Lei de Facendas Locais sanciona con esa nulidade de pleno dereito todos os actos que supoñan compromisos por unha cuantía superior ao importe dos créditos previstos. Pero é que a Lei de Transparencia, a Lei 19/2013, tipifica estes actos como moi graves en materia económica orzamentaria, podendo dar lugar á destitución dos cargos públicos responsables. Só yo recordo. Nada máis pola miña banda. Moitísimas gracias, señor Vázquez Barquero. Ten a palabra, entendo que o portavoz, señor Pérez Jacome. Hola, buenos días a todos. He escuchado al señor Barquero y me he quedado alucinado porque estaba hablando y diciendo estas cosas como si él no fuera responsable de este tema. Y sobre todo acaba diciendo responsable por dos cosas. Uno, por las facturas como se arrastran, y lo más importante, llegó a decir una frase en la que dice: nos non seremos cómplices do seu desgoberno. É lo que está sendo. Quen mantén este señor non poder máis que vos? Entonces me equivoqué aí. Pero estabas hablando, es verdad, me equivoqué, pero estabas hablando, echándole ahí todo el robabolvos como si tú no tuvieras fuerza para quitarlo. Entonces no tiene sentido, no sabes realmente a qué estás jugando. O sea, me parece una broma. O sea, lo que puedes decir es que estáis deslegitimados para hacer oposición. Moitísimas grazas. Ten a palabra a concelleira Fernández Morenza. Bos días de novo. Parece mentira, señor Barquero, que non recoñeza que vostede estuvo no meu mesmo posto
durante varios anos. Como estuvo no meu mesmo posto, sabe perfectamente que co fin do que os provedores non esperen, hai facturas que se poden pagar co presuposto deste ano, presuposto que se adelanta. Eso implica que se ese presuposto non se repón, non teremos diñeiro suficiente para cubrir os gastos comprometidos. Isto lévase facendo todos os anos. Vostede tira de hemeroteca, eu tamén. Do Partido Socialista, recoñecementos extrajudiciais e modificacións de crédito. Ano 2012. Un no pleno de junio de 2012 e outro no pleno de 2 de novembro de 2012. Aprobados. Ano 2013, un no pleno do 5 de julio de 2013 e outro no pleno do 4 de outubro de 2013. Aprobados. Recoñecemento e modificación. Ano 2014, pleno de 7 de febreiro de 2014, pleno de 7 de marzo de 2014 e pleno de 5 de decembro de 2014. Tamén aprobados. É curioso que vostede faga referencias ás manifestacións dos antigos gobernos, da antigua oposición, cando vostede criticaba duramente esa oposición e ora está facendo exactamente o mesmo. Nas súas manifestacións do pleno do 7 de febreiro de 2014, non salgo do meu asombro, Hai que recoñecer que hai que pagarlles. É responsabilidade deste goberno pagar. E iso que se trae aquí o pleno. Teño máis, En pleno do... Xa non sei a fecha, sí. De 7 de marzo de 2014. O tema é evidente. Se nós temos que pagar, é obriga deste goberno propiciar o pago. É obriga da oposición permitir que o goberno faga o seu traballo. Sigo dicindo o que decía o seu alcalde naquel momento. Ás veces esa débeda que se retrasa non é por culpa do Concello na súa totalidade. É senón porque tamén se liquida con retraso por parte desas administracións. Sabe vostede tamén ben que cando as débedas se trasladan dun ano para outro con cargos créditos dun ano e non se poden pagar as débedas do ano anterior, senón que teñen que ir a un recoñecemento extrajudicial que son habituais, non nesta administración, sino en todas. Entonces, non sei de que se sorprende e non entendo o seu voto negativo. Sinceramente, o único que podo entender é que non quere que se lle pague aos provedores o diñeiro que lles falta. Nada máis que decir. Moitísimas grazas. Non? Partido Socialista, o portavoz, denlle voz. Señor Vázquez Barquero. É evidente, señora Morenza, que vostede non entende. Xa me quedou claro cando leín os expedientes. Mire, se vostedes din que hai que recoñecer débedas por 1.400.000 euros, por que plantexa unha modificación de crédito por 1 millón máis? Non me explicou nada. Eu sei por que o quere facer, porque xa mermaron as partidas deste exercicio e pretende repoñelas. E é o que nós lle decimos que non. As débedas son por 1.400.000 euros. Pois entón traigan aquí unha modificación de crédito por 1.400.000 euros e votaremos que sí. E máis, estamos dispostos a votar hoxe xa que sí ao recoñecemento extrajudicial de débeda. Sí, estamos dispostos a votar que sí, pero a modificación de crédito non. E o que se facía no pasado era precisamente o contrario. Sempre o recoñecemento de débeda era igual ou superior á modificación de crédito. Sempre, claro. O que vostedes queren facer agora é o que pretenderon facer no verao, colarnos unha modificación de crédito para nutrir as súas partidas. Mire, se quere nutrir as súas partidas, as partidas deste exercicio, traiga canto antes a este pleno un novo orzamento. Se non o trae, o que non pode facer é pretender, pola porta falsa, colarnos nada. Si se debe 1.400.000 euros, nos decimos sí a pagar. Sin ninguna dúbida, sí a pagar. Por lo tanto, liberaremos exactamente os recursos necesarios para liberar ese diñeiro, non 1 millón máis, como pretenden vostedes. Moitas gracias. Moitas grazas. Por parte de Democracia Orensana, non teña a palabra, procedemos, non toma a palabra, perdón. Procedemos, por tanto, á votación de...
desta modificación, en concreto do punto 6.2 e 6.3. Votanse por separado, teñes que votar por separado inicialmente. O punto 6.2, votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda, por tanto, rexeitado o expediente por 14 votos a favor, 10 en contra, 3 abstencións. Señor Barquero, o que vostede está facendo, perdón, 2, é paralizar este goberno, vostede o sabe. É paralizar o goberno. Vostede, con todo o meu respeto, vostede está adoptando unha decisión que sabe que a finais de ano volverá a pasar o mesmo porque nunca teremos as contas exactas. Non é incrementar, señor Barquero. Moitísimas grazas, como fixeron vostedes durante 8 anos. Grazas. Pasamos á seguinte votación. Expediente de recoñecemento extrajudicial. Non ten sentido. Por tanto, non ten sentido votalo. Ben, por tanto, o segundo punto xa non ten sentido en base á negativa de vostedes, según me manifesta o propio secretario xeral. Cada un ten que ser consecuente. Non ten sentido. Si quieren votar el asunto, voten el asunto y se quedan contentos. No obstante, está condicionada la efectividad de este acuerdo, como he leído anteriormente en el dictamen, a la tramitación del primero. Ustedes mismos. Non, entendo que vostede pediu a votación, non hai unha cuestión de orde, e el manifesta que está condicionado o primeiro. Aprobar este segundo non ten sentido se o primeiro quedou rexeitado. Dijo que sí se pode votar. Ben, perfecto, si así se votará. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, polo tanto, aprobado o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos. Non queda aprobado, queda... Perfecto, non queda aprobado. Neste caso, aprobouse a votación, pero... Non, vostede levantou a man. Igual. Pasamos ao punto 6.4, expediente de modificación de créditos, modalidade de créditos extraordinarios 2P/2016. Tal e como consta no expediente que estivo ao dispor dos concelleiros desde a convocatoria da presente sesión plenaria, a Xunta de Goberno, en sesión extraordinaria urxente de 31 de maio, aprobou o proxecto de modificación de créditos extraordinarios 2P/2016. Na reunión mantida na Alcaldía o día 27 de maio, último cos voceiros dos grupos municipais, justificouse a urxencia e necesidade de someter a consideración do Concello Pleno o presente expediente e que, debido a que naquela data non se atopaba rematado, imposibilitaba o seu sometemento previo á Comisión de Pleno. A inclusión na orden do día da presente sesión plenaria do expediente sen dictame da indicada comisión permite aos concelleiros acceder ao mesmo e dispoñer de copias para o seu estudio previo, pero a posibilidade de debatir e someter a votación a proposta de acordo co regulamento orgánico deste Concello exixe que previamente o Pleno ratifique en votación a inclusión na orden do día deste asunto, ratificación que se obtendrá de aprobarse por maioría simple. Procedemos, por tanto, a votar a urxencia, en primeiro lugar, deste punto para a súa inclusión, que, reitero, é por maioría simple neste caso. Votos a favor da urxencia? Ratificación. Queda, por tanto, ratificada, creo que por unanimidade. Votos en contra, abstencións, creo que queda ratificada por unanimidade. Ten a palabra, en primeiro lugar, o señor Mario Guede. Ten vostede a palabra, señor Guede. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todas y a todos. Me hubiera gustado que todos los concejales hubieran considerado este expediente en clave de ciudad, pero entiendo que no va a ser así, que los tres grupos tienen la decisión tomada. De todas formas, me gustaría hacer una reflexión. Hace un año, en el Paco Paz, durante los playoffs de ascenso a la CB, la ciudad se unió en torno a un equipo que lleva su nombre.
Por una vez, esta ciudad donde tantas veces nos perdemos en discusiones vacías, todos nos unimos en torno a un reto: ser los mejores y ascender a la mejor liga de Europa de baloncesto, en la que juegan, entre otros, el Barcelona y el Real Madrid. Nunca olvidaremos las sensaciones vividas en la eliminatoria contra el Breogán, viendo las gradas abarrotadas de niños, niñas, jóvenes, padres, madres, parejas, grupos de amigos, todos gritando con orgullo Ourense. Fuimos testigos y vivimos un caudal de ilusión, de ourensanismo, que pocas veces se ha vivido en esta ciudad. Pues pocas veces, debemos reconocerlos, encontramos estímulos que nos hagan sentir tan fuertes, tan unidos y tan orgullosos de nuestra ciudad. El expediente detalla los datos. Somos copropietarios del club, invertimos en un club que es nuestro, y así, y esa participación no solo supone ver partidos de baloncesto en el Paco Paz, también supone un retorno económico directo para la ciudad, para su hostelería, para su comercio y para todo el sector servicios. No lo dice este grupo municipal, lo dice la Universidad de Vigo sobre el equipo del Obradoiro, un retorno del 2,5 millones, pero es que además la presencia en ACB supone también un retorno económico indirecto en materia de marketing y promoción de la ciudad. A todos se nos llena la boca de hablar de promocionar a Ourense como destino turístico, de dar a conocer en España la ciudad termal, de repetir que tenemos un potencial extraordinario que no sabemos explotar, porque no lo damos a conocer. Hacemos planes estratégicos, ciclos de conferencias, damos muchas ruedas de prensa, pero siempre nos acabamos perdiendo en lugares comunes. Pues bien, pasemos de la palabra a la acción. El equipo de baloncesto es sin duda la mayor plataforma de promoción de Ourense en España. Nadie en Ourense hace sonar el nombre de la ciudad tanto como este equipo. Igual que nada promociona tanto Vigo como el Celta y a Coruña como el Depor. Son las insignias de sus ciudades, pero en Ourense con un matiz extra. El equipo no es el Celta o el Depor. El equipo se llama Ourense Termal. Introduce su propio nombre, el objetivo de marca de nuestra estrategia turística y de marketing, la ciudad termal. No sé si en Ourense es muy conocida la comunidad de Extremadura, pero una cosa sé, todos los aficionados del baloncesto saben que Cáceres es patrimonio de la humanidad. No por haberlo visitado, porque tiene un equipo de baloncesto que se llama así. Hay ilusión, hay retorno económico directo e indirecto. Hay una senda de fomento del deporte. Sembrar para recoger. Daba gusto ver las gradas del Paco Paz llenas de niños de todas las escuelas deportivas de la ciudad, de la provincia. Daba gusto ver esos niños, llevaban el baloncesto a sus papás y mamás. Daba gusto ver la ciudad de Ourense vivir la fiesta del deporte. Daba gusto ir a los polideportivos municipales a ver jugar a los chavales que quieren ser Pedro Rivero, Guille Rejón, Salva Arco, Marcos Suca. El club unió a la ciudad, a todos menos a los grupos de esta corporación. Una vez más, lamentablemente, hemos encontrado en él un nuevo asunto a que discutir. Algo tendrá los deportes de élite que todas las ciudades gallegas apuestan por él. Y pongo ejemplos. Lugo apuesta por el Breogán y apuesta al que las dos instituciones, están gobernadas por el PSOE, le aportan más de 600.000 euros cada temporada. Algo tendrá Coruña cuando la Copa del Rey de baloncesto, que en principio la había traído el Partido Popular, pues al llegar el nuevo gobierno de las mareas, terminó aceptándolo. Y pongo un ejemplo, aportaron 1.200.000 euros entre el Concello y la Diputación. El retorno económico se estimó directo en 12 millones e indirecto en 20 millones. Posiblemente las mareas volverán a solicitar a la Federación Española de Baloncesto que Coruña vuelva a ser sede de la Copa del Rey. Lo mismo ocurre con el Pontevedra, donde, a punto de desaparecer, tanto él como el Teucro han ido en su ayuda la Diputación de Pontevedra y el Concello, y la marca Pontevedra va en las camisetas por 160.000 euros. Lo mismo ocurre con Vigo, donde actividades como el Marisquiño se lleva unas subvenciones extraordinarias de la ciudad. Por eso nosotros asumimos nuestra responsabilidad. Daremos cuenta en el futuro de cuantas veces sea necesario. El grupo del PP vota sí a hacer posible la
el ascenso del Ourense a la Liga de ACB. Cada grupo ahora tiene la oportunidad de tratarse. Nosotros firmamos, decimos sí y demostraremos con datos que esta decisión es acertada. Les invito a que se unan a nosotros. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Martiño. Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Antes de pasar a leer, gustaríame responderlle ao concelleiro do Partido Popular. Cáceres es patrimonio de la humanidad. Fue declarada de Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO en 1986, ya que es uno de los conjuntos urbanos de la Edad Media y del Renacimiento más completos del mundo. Decir que Cáceres, Patrimonio da Humanidade, coñecido polo seu equipo de baloncesto, home, un pouquiño, non sei. Entrando na moción, que precisamente isto é o que conleva esta moción. É unha moción moi propia para apriorismos, non? Para posicionarse xa ou a favor ou en contra, non? E non ver as tonalidades intermedias. No primeiro día, o propio alcalde dixo: nós queremos que o COP este na CB sí ou sí. Claro, a nós tamén nos gustaría que o COP estivera na CB. É un erro non apostar por esta inversión, dixo o señor alcalde na última rolda de prensa da Xunta de Goberno Local. Bueno, pois non o sei tanto, habrá que analizar os datos, non? O señor Guede agora decía de que é un erro que o resto de grupos non tomen esta decisión en clave de cidade. Non, eu creo que é un erro de enfoque que se poña ou que se analice isto en relación coa propia xestión municipal, porque non estamos falando do mesmo, Isto dá moito a priorismos, a favor ou en contra, non? Tamén o Grupo de Democracia Orensana posicionouse en contra dende o principio. Nos intentamos analizalo, digamos, a partir dos datos. E mira que Ourense en Común sería o grupo que a priori debería posicionarse xa en contra, porque nós xa o dixemos en xuño do ano pasado, que non entendíamos que unha administración local estivese participando dentro dunha sociedade anónima deportiva, pero quisemos analizar os datos. E vamos a analizar os datos aos que o propio concelleiro do Partido Popular facía referencia. Fala de que temos unha porcentaxe de accionariado dentro da sociedade. Ben, eu creo que aí pártese dun axioma falso, e aquí teñen o porcentaxe, o reparto das porcentaxes dentro do Clube Ourense Baloncesto. Nós temos un 21%, sí. A Diputación ten un 21%, sí. Pero hai un apriorismo que é falso. E cal é ese apriorismo falso? Que hai atomización de accionariado. Hai un 19% que poden ser pequenos accionistas, pero hai un 39% que non son tan pequenos e non son, digamos, non están tan atomizados. Aquí teñen os nomes de todos eses accionistas, dese 40%. Sumen o capital social de todas estas empresas, deste accionariado, e veremos se compiten ou non compiten co capital social deste Concello. Temos a Coren, temos un conxunto de empresas, un conglomerado de empresas da construción que xuntas, bueno, arrasarían, o sea, teñen máis porcentaxe que eses pequenos accionistas dos que falan. Entón, partimos dunha premisa falsa, que é a atomización do accionariado. Partimos dunha segunda premisa falsa, que é este estudio socioeconómico da Universidade de Vigo. Nos analizámolo en detalle, pero claro, este estudio socioeconómico da Universidade de Vigo emprega o método que se chama o método inductivo. Cal é o método inductivo? Como no bar do meu barrio a camareira é loira, como no barrio de Miguel a camareira é loira, todos os bares teñen camareiras loiras. Eso é o método inductivo, e iso é o método que emprega isto, é dicir, que este estudo diga que, segundo este, o 80% dos abonados do Obradoiro non eran locais e, polo tanto, viñan de outras cidades e, polo tanto, deixaron un consumo naquela cidade, eso vai a pasar exactamente igual en Ourense. En base a que? Eso un método científico non o soporta. Eso non o soporta, entre outras cousas porque hai algo moi evidente, que hai competencia entre cidades, e aquí non había competencia, ahora van a competir Ourense e Santiago. Entón, o estudo non se soporta. O terceiro, analizamos o proxecto da ACB. Este foi o proxecto que nos deu o Consello de Administración, que están aquí presentes, e eu recoñezolle o seu traballo e a súa labor e a súa vontade, digamos, para que isto fora cara adiante. Nos analizámolo con calma, en detalle, pero aquí hai profesores de universidade. Eu tiven alumnos en universidade que me presentaron un proxecto máis completo para sacar un 5. E este proxecto é para pedirlle 1,5 millón de euros a unha administración pública para que modifique as súas prioridades de gasto. E este é o proxecto. Ostras, tivemos un ano para presentar un proxecto irrebatible, irrefutable, incontestable. Non foi así.
Cuarto, analizamos a viabilidade económica desta empresa. E digo vos que este grupo debería ser o primeiro que diría non se dá un euro público a unha empresa privada. Ese sería o apriorismo, pero quisemos analizar os datos. Analizamos a viabilidade e a solvencia económica da empresa, pedimos ya o libro de contas e o analizamos. E non o analizamos nós, analizado un asesor contable, porque nós non temos capacidade para tal. E voulles ler tal cual a conclusión a que chega este asesor. A modo de conclusión diría que, salvo prueba, explicación en contrario, la solvencia del club a corto plazo podría ser preocupante y sería aconsejable que las cuentas anuales dieran mucha más información de todos aquellos extremos señalados en los puntos anteriores, que por el peso que tienen en el patrimonio económico de la sociedad debería mostrar una mayor transparencia. Faise referencia a que a solvencia desta empresa é inviable sin inxección de cartos públicos. Entón, como vamos a apostar por esta liña? En síntese, que se remata o tempo e na segunda intervención seguiré falando. O Concello ten unha porcentaxe do 20% e pídenlle que asuma o 50%. A situación do contable da sociedade é crítica. Non existe un estudio socioeconómico serio para tratar a cuestión como unha inversión estratégica. Suporá a limitación de recursos municipais a outras inversións con maior índice de emerxencia. E, por último, pretenden iniciar un trámite a sabendas de que incumpre... Moitísimas grazas, señor Vázquez Mato. Ten a palabra, entendo que o portavoz do Partido Socialista, Vázquez Barquero. Bos días de novo, señor alcalde. Señor Guede, a verdade é que a referencia a Cáceres non foi moi afortunada. O primeiro que quero decir a partir de aquí é que chama moito a atención o procedimento seguido neste expediente, señor alcalde. Unha proposta de modificación de crédito para conceder unha subvención deportiva feita polo presidente dun organismo autónomo, o Consello Municipal de Deportes, sin pasar esa proposta, sin ser aprobada por ese órgano. Órgano que é o que ten competencias para a aprobación do orzamento do Servicio Municipal de Deportes e órgano que é o que ten competencias para a concesión de subvencións deportivas neste Concello. Unha maneira de levar as cousas que semella cando menos, pouca transparencia. E sobre o fondo da cuestión, reiteraremos o dito xa ao longo das últimas semanas. Señor alcalde, nós somos bastante, por non decir moi críticos, co xeito de como vostede levou este proceso ao longo deste último ano. Entendemos que durante estes meses estivo xogando co Club Ourense Baloncesto e con boa parte da cidadanía. Durante estes meses alimentou a idea de que a concesión dun aval por parte do Concello de Ourense era factible, aval para posibilitar o ascenso do Club Ourense Baloncesto á ACB. Ao final, atopouse vostede, atopámonos todos, con que o interventor municipal informaba desfavorablemente esa posibilidade. Por que? Pois porque o Concello non tiña as accións suficientes para avalar esa operación. É dicir, o 30% do capital social do COP. E era previsible esa resposta por parte do intervención? Sí. Nós pensamos que sí. Calquer experto en xurista deste Concello, calquer conselleiro versado en dereito, yo podía decir, señor alcalde, vos mesmo, si se pusese a leer a normativa vixente ao respecto. Pero vostede non quería mollarse, como fai sempre. Preferiu alimentar a cousa e que outros dixeran non. E mentras, xugar a facer que fai. O mismiño que acontece con todos os grandes proxectos desta cidade. E hoxe, para rematar a súa maneira de proceder, o seu intento de derivar responsabilidades, traen a pleno unha proposta de modificación de crédito para conceder unha subvención ao COP por 1,5 millóns de euros sen consensuar co resto de grupos políticos e que ten poucas trazas de saír adiante. Polo menos poucas trazas tiña ata onxe. Nós xa anunciamos estes días que votaremos en contra. Por que? Porque non estamos de acordo coa cuantía da proposta de subvención. Nós entendemos que o ascenso do COP á ACB
é positivo para a cidade, non o discutimos, máis alá das reservas que se podan plantexar, como fixo o voceiro de Ourense en Común. Entendemos que ten retornos que incluso poden ser importantes para Ourense, inda que non saibamos a día de hoxe cales son concretamente esos retornos e para quen son esos retornos. Cuestión que non é baladí. Igual que tampouco sería baladí a referencia que fai Martiño a que o diñeiro que se adique a este fin deixase de adicar a outros fines, que, por certo, tamén teñen retornos, non só económicos, senón sociais. Ben, o que sí sabemos é que quen ten que asumir o peso do financiamento da participación do COP na CB son os seus propietarios, os propietarios do clube, cada un na súa medida, na súa participación no accionariado. E como o Concello de Ourense ten o 20,7207% do capital social, esa ten que ser a súa aportación. O 20,7207% dos 2.932.307 euros que seica fan falta para o ascenso. 392.301 euros para a parte do depósito retornable de case 2 millóns de euros e 215.293 euros para a parte da inscripción que supera en pouco o 1 millón de euros. En total, o Concello aportaría 607.594 euros, dos cales 392.301 terían que devolver o COP cando descenda e o resto, 215.293, serían a fondo perdido. Por certo, señor Guede, fixo referencia a que en Santiago as Mareas máis a Diputación aportan 1.200.000 en conxunto, ou en Coruña. Nós non andamos moi lonxe na nosa proposta, falamos só poñernos 600.000. Se a Diputación pon o mesmo, xa estamos no mesmo aporte que se fai en Coruña entre as Mareas e a Diputación. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas. Señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Buenos días. Dicen que en la vida rectificar es de sabios y obviamente creemos que en política uno no puede tener miedo a rectificar cuando considera que se había equivocado o ve unas visiones distintas a las que tenía antaño con otros datos, ¿no? Entonces en la vida cuando hay que rectificar sin miedo, ¿no? Decía antes Martiño una cosa impresionante, porque son tremendamente faltos estos de Ourense en Común, que decía... Democracia Sana siempre se posicionó en contra ya sin dar ninguna partida al debate, mientras que nosotros no. Pero ¿cómo puede ser tan falso si ese señor que tienes al lado, el que era el número 1, que lo pusisteis ahí relegado, en el auditorio, cuando le preguntaron de si iba a subvencionar al baloncesto, dijo tajantemente, ni de bromas, no, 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 no? O sea, ¿cómo puedes achacar a mí lo que hacéis vosotros? ¿Cómo se puede ser tan falso? Por cierto, no te les dé tanto de listo, que el método inductivo es correcto. Lo que tú querías decir se llama falacia de la generalización apresurada. Cuando haces una generalización apresurada se llama falacia. El método inductivo científicamente es correcto. Se llama falacia de la generación apresurada. ¿Vale? Entonces, eso por un lado. Respecto al tema del señor Guede, yo soy aficionado al deporte, de verdad, ni sabía que el Cáceres estaba en la CB. Ni lo sabía. Cáceres. Ni lo sabía que estaba en la CB, o sea que imagínate, ¿no? No soy un gran aficionado al baloncesto, pero algún partido veo. Y por el tema de Cáceres, vaya potencia Cáceres, que tiene menos población aún que Lugo, tiene 98.000 habitantes. Lugo tiene 99.000 y Ourense 108, aunque Lugo pronto nos va a superar si dirigentes como este siguen aquí al mando. Nosotros desde el año 97 llevamos pensando lo mismo. Digo el año 97 porque escribimos un artículo una vez en Cartas al Director en que ya criticábamos al baloncesto cuando nadie lo criticaba. Si fuera cierto todos los datos que dices, señor Guede, si fuera cierto todos esos datos, explícame por qué el Coren, cuando estuvo, el Club Ourense Baloncesto, estuvo tantos años en la CB, estuvo más de 10 años en la CB, en la década de los 90, ascendió creo en el 89, ¿no? Y estuvo hasta el 2000, por ahí un poco menos. Bajó y volvió a ascender. En todos esos años, Ourense no frenó su caída demográfica y económica. Entonces, ¿de qué me estás hablando? ¿De que esto es una fuente de riqueza? Cuando en todos esos años que ya estuvo, este club ya estuvo en la CB, en los años finales de los 80 y principios de los 90, y en esos años todos, Ourense se despobló de juventud, se empobrecía
Explícame tú entonces cómo es una fuente de riqueza. Sale este señor el otro día diciendo esto genera empleo. O sea, que un profesor de economía acabe de decir que esto genera empleo cuando el Deportivo de La Coruña tiene una deuda de, vamos, no sé si son 30 o 40 millones de euros. O sea, un auténtico, vamos, un pozo sin fondo, y pones de ejemplo a La Coruña y Vigo. Si hasta Vigo ahora la Citroën acaba de no va a hacer publicidad más en las camisetas del Celta. ¿Pero qué estás diciendo? El Celta, que es que va a jugar competición europea. Vamos a ver, aquí el tema no es lo del 21%, eso todo es una mentira de todos ustedes. Aquí el problema no es del 21%, y ahí dice Barquero, porque, y lo que dice Martiño de que los accionistas tienen que realmente aquí mojarse, los accionistas aquí. ¿Pero qué decís, hombre? ¿Pero qué más da tener un 21% o un 99%? ¿No tenéis ni idea de economía? Carallo, ya hay 2 profesores universitarios. El 50% de cero es cero, el 1% de cero es cero, y el 100% de cero es cero. Entonces, las acciones estas son simbólicas. ¿Qué más da tener el 21 que el 28 que el 100? No habléis de que no se puede subvencionar más de lo que tiene en porcentaje una sociedad porque la banda de música era una asociación privada y queréis subvencionarle el 100%. Aquí lo que hay es... el motivo por el que ocurre esto es porque sois realmente unos falsos. Primero, aquí hay unos bipolares ideológicos, que es Ourense en común, bipolares ideológicamente. Explícame cómo le podemos decir al COP que no, y a la banda de música que sí, cuando ambos son entretenimiento y espectáculo, con una diferencia. El COP casi se subvenciona un 50%, mientras la banda de música no. Es decir, explícame cómo puedes decir que sí a la banda de música y no al COP, cuando ambos son entretenimientos. Dímelo, por favor, porque 4 años de la banda de música equivale a 1 del COP. Pero es que el COP tiene un 100% más de repercusión. Nosotros mantenemos nuestro criterio. El espectáculo lo tienen que pagar los espectadores. ¿Por qué? Porque como decía, creo que era un presidente norteamericano, si gastamos en lo superfluo, acabaremos vendiendo lo fundamental. Ninguna sociedad avanzada se le ocurre gastar el dinero público en el espectáculo, cuando la leche y el pan hay que pagarlo, y la ropa. ¿Qué más da tener el 21% que el 99%? Lo que se trata es de si estamos dispuestos a utilizar dinero público para el espectáculo. Esa es la pregunta de fondo. Y aquí hay un auténtico Judas, que es ese señor de ahí, y Núñez Feijóo y Abanca. ¿Por qué? Porque con otros lo hubieran hecho. Pero como es Ourense, que le den por culo. Pero si fuera Coruña y Vigo, no había ningún problema, porque le tenían miedo a lo que pasaría a los votantes de Coruña y Vigo. Recordemos que fue vergonzoso, pero es verdad que en Vigo salieron 40.000 personas a la calle cuando se fue el Celta, y se acojonan con esa gente, porque bajan la cabeza. Y Ourense, como tienen aquí a este en la sucursal, que no hace nada, ¿y por qué voy a decir que es un Judas? Mira si es Judas, que sabiendo cómo estaba este tema, lo trajo aquí para decidir. Pero lo pudo haber decidido él perfectamente, porque si tú haces los presupuestos como Dios manda en tiempo y forma, tú no necesitas traer esto a pleno. Entonces, con los presupuestos, como se pueden aprobar en Junta de Gobierno sin necesidad de pasar por el pleno, tú los hubieras aprobado. Así que la culpa es tuya, no vengas con rollos técnicos. Nosotros ideológicamente votamos que no, pero no vengas aquí con el tema de que esto se tiene que someter a pleno, porque si tú y Guede tan convencidos estáis que esto es fundamental, ¿cómo no habéis hecho los presupuestos en tiempo y forma, poner una partida para el COP, lo aprobáis en Junta de Gobierno y no necesitáis al Pleno para nada? Entonces eres un auténtico, o eres un vago y un negligente y tienes que dimitir, o eres un falso. Pero una de las dos cosas. Tú pudiste haber solucionado esto y no lo hiciste. La culpa es tuya. Moitísimas grazas. A verdade é que vostede é capaz de justificar o injustificable. É curioso como vostede agora quere decir sí e entonces fai alusión a insultos e insulta. Bueno, non sei o que vai a decir, pero é curioso. Creo que se é unha persoa contradictoria é vostede en todo o que son as súas cuestións. Señor Vázquez Barquero, digo unha cuestión. A xente que está aquí arriba, o comité e o equipo de dirección, sabe o que fixo si esta alcaldía e dende que se fixo. Vostede tamén justifica a súa postura en base, evidentemente, a intentar agora votar e poñer a cuestión, eu quero decir, o alcalde. Pareceme indigno que vostede, que pode ter o seu dereito a ter, evidentemente, a súa propia decisión, que intenta agora justificar o seu non, intentando decir que o alcalde non fixo, que un ano o alcalde. O alcalde non é o propietario do clube, e o alcalde, cando lle chegou a documentación que vostede xa tivera varias conversacións comigo, vostede sabía as cuestións dende o primeiro momento. Que lle quero decir, ten a palabra agora no segundo turno por 3 minutos o señor Guede. Gracias. Quizás si me interpretó mal, yo lo que quise dar a entender es que los aficionados al baloncesto de Ourense saben todos que Cáceres es patrimonio de la humanidad. A lo mejor si no fuera por
porque lleva el nombre de Cáceres, Patrimonio de la Humanidad, pues nadie se hubiera dado cuenta, ¿no? Lo mismo que ocurre con Orense. Aquí tenemos agua termal desde hace siglos y, sin embargo, hay muchísima gente que no sabe aún que en Ourense somos la segunda ciudad de Europa en agua caliente. Por lo tanto, no creo que sea ese el debate. Yo lo que quiero decir aquí, dos cosas. Primero, que La Coruña, cuando habla de La Coruña, quiero decir que la Copa del Rey este año vino a Coruña por una decisión del Partido Popular, del alcalde en aquel momento, el señor Negreira, y cuando llegaron las elecciones y hubo un nuevo gobierno, pudo tomarse la decisión de que no se celebrara la Copa del Rey en Coruña, se renunciara a ella, y sin embargo, pues el alcalde de Las Mareas dijo que era bueno para la ciudad, consideró que esa inversión de 1.200.000 euros en 4 o 5 días distancia de la Copa del Rey, pues reportaba beneficios para la ciudad y por lo tanto, en el gobierno, desde la oposición decía una cosa, pero desde el gobierno, pues consideró oportuno de que la Copa del Rey fuera en la ciudad y hoy está feliz de aquella decisión porque reportó 20 millones de manera directa e indirecta para la ciudad. Yo, resumiendo, cuando hay un problema solo hay dos formas de reaccionar, buscar una excusa o buscar una solución. El gobierno municipal ha buscado la solución satisface a las demás partes, al club, a la entidad financiera, a la Liga CB, a los aficionados. Por tanto, queremos que el club ascienda, podemos hacerlo y votamos a favor de esta propuesta de acuerdo. Ustedes, en cambio, en vez de buscar una solución, buscan excusas. Bueno, para la ciudad, pero cada uno encuentra una excusa para votar en contra. Lamentablemente ustedes ganan, pero solo porque tienen más votos, no porque tengan más razón y su mayoría les permite impedir lo que saben que es bueno para Ourense. Hoy no es el PP quien pierde, hoy quien pierde la ciudad porque ustedes lo han querido. Muchas gracias. Moitísimas grazas. Ten agora o señor Vázquez Mato o seu turno. Grazas, alcalde. Si a xente de Ourense non coñece o patrimonio de Cáceres, non é un problema de que este o equipo na ACB ou non, é un problema de educación, e o que hai que solventar é a educación. Para iso é necesario recursos, para iso é necesario que as administracións asuman o papel que teñen como guías na educación. No referido a responsabilidade, vamos a ver, apelar a responsabilidade, eu tamén quero que o COP este na ACB, pero eu tamén quero que non haya xente no comedor de Cáritas, que, por certo, débelle facturas. Eu tamén quero que ningún veciño de Ourense teña problemas para chegar a fin de mes, que non teña que pensar, pago a hipoteca ou pago a luz? Porque con este 1,5 millón de euros, na Coruña, que utiliza como exemplo o Concelleiro do Partido Popular, na Coruña estáse lanzando a renda social básica, e tamén se podería empregar para eso. Porque o problema desto é que o traelo como subvención nominativa, é dicir, o traer aquí o debate así, estamos competindo por recursos e o haber fixado, como ben di, Barquero, un teito de gasto, que estamos facendo é que o que vai a ir cara aí vaise quitar do outro lado. É así de sinxelo. Entón, apelar a responsabilidade, eu apelo a responsabilidade para maiores índices de emerxencia, si esa é a pregunta. No referido a que este vai a levar o nome por adiante, Benposta levou o nome polo país inteiro, polo mundo inteiro, e non tivemos nin unha cuarta parte para adquirir aqueles terreos e salvagardar ese patrimonio e ese legado. No referido á resposta de Gonzalo, é que eu non tomo as decisións, A grande diferencia entre Ourense en Común e Democracia Ourensana é que preguntamos a xente, fixemos unha asamblea veciñal aberta nas Burgas, o mércores chegaron 50 xeareiros do COP, opinaron cousas completamente diferentes e ao final foi para diante outra proposta. Se houberan chegado máis, se houberan gañado aquela asamblea, hoxe votábamos outra cousa, pero iso chamase democracia. Eso é vontade, é ir a peito descuberto. E dixémoslle ao señor alcalde que fora a peito descuberto, que esta decisión non a tomara él, que esta decisión, unha inversión estratégica de 1,5 millón de euros que compite cos recursos, debería tomar a cidadanía, habilitar ferramentas que xa existen noutros lugares e facer un referéndum que se abra a votación. E se se equivoca a xente, equivócanse os veciños e as veciñas de Ourense, non nos equivocamos nós. E a responsabilidade non cae sobre él, cae sobre as veciñas e os veciños, que o próximo ano, todos estes datos que puxen aquí, que por certo, o Concelleiro do Partido Popular non me respondeu a ningún deles, pero todos estes datos que puxen en riba da mesa
empresa. O próximo ano a empresa, o COP descende, a empresa vai a quiebra, perdemos toda esa inversión. De quen é responsabilidade? Non é do señor alcalde, é das veciñas e dos veciños de Ourense que din, ostras, pois igual votar sí que ten consecuencias. E a única forma de implicarnos todos na xestión municipal. Por último, e vou a sacar este documento. Vaise tomar unha decisión que non é conforme a unha normativa europea e o señor interventor dixo naquela reunión da Xunta de Portavoces e vaise tomar as abendas. A proposta de Ourense en Común é votar non e que se vendan as accións para que nunca máis volva a pasar isto. Gracias. Moitas grazas. Señor Vázquez Barquero, ten vostede... Señor alcalde, o resultado das súas xestións está aí. É palpable. E facer, como di vostede, referencia a comportamentos indignos por opinar doutro xeito distinto ao de vostede, eu entendo que está fora de lugar. Despois non lle veña recriminando o señor Jácome o tono e os termos que utiliza. Señor Guede, vostede di que su solución satisface as partes. E eu lle pregunto, a que partes? Tamén os veciños de Ourense, os seus representantes nas asociacións de veciños que un día sí e outro tamén veñen a petar a porta deste concello para que se solucionen os problemas dos barrios. E o señor alcalde lles di que non porque non hai recursos. Que non porque non hai recursos. Pero agora sí hai recursos. Aquí estáse a falar de retornos. É certo que a estancia do COMNACB ten retornos, pero tamén atender as necesidades dos veciños e dos barrios ten retornos económicos e, sobre todo, sociais. E atender as necesidades daquelas asociacións que todos os días están a traballar no ámbito social, sobre todo que a crisis económica que existe neste país ten moitísimos máis retornos que o proxecto do COMNACB. E vostedes todos os días lle din que non, porque non hai recursos. Di vostede que ganamos porque temos máis votos. Eu penso que en eso consiste a democracia, que os que máis votos poñen en riba da mesa son os que sacan adiante as propostas. A mellor vostede está pensando noutra cousa, en outros tempos, onde os que tiñan a minoría impoñían os seus criterios. Señor Jácome, sin ánimo reprobatorio, lo que le quiero decir es que se ha confundido usted en el procedimiento de aprobación del presupuesto. Para que se pueda aprobar definitivamente en Junta de Gobierno, primero tiene que pasar por el Pleno y ser rechazado. Por lo tanto, en primera instancia, el alcalde no puede aprobar definitivamente nada. Pero no es una recriminación, simplemente es una opinión. Muchas gracias. Señor Vázquez Barquero, é curioso. 5 minutos antes vostede díxolle que non a unha modificación orzamentaria que vai impedir pagar a provedores desta cidade e a poder levar a cabo esas obras aos veciños aos que vostedes fai referencia. Non é demagogo, é a verdade, e cando queira o explicamos. Por eso me refería a coquera actitude e intentar botar a responsabilidade sobre a alcaldía cando vostede sabe que non e ademais mantiña contactos. E vostede sabía a cuestión e sabía as cousas. Sí, moitísimas grazas. Non, onte... Señor Vázquez Barquero, díxollo o señor do seu partido, Pachi Vázquez. Teña coraxe e presenta a moción de censura, se vostedes o creen. Yo din no seu propio partido. É o que ten que facer vostede. Señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra, por favor. Señor alcalde, se usted cree que esta ciudad está paralizada, se paralice, no es capaz de sacar adelante los pagos, tiene que dimitir, porque usted ama esta ciudad. Entonces, como usted la ama, dimita si cree que está paralizada. O si usted no es como alcalde de Frente está paralizada. Respecto a Guede, mira, el tema de la geografía y la cultura, dependiendo del deporte, ¿qué es que te diga? A lo mejor es que hay gente que hasta que el Granada ascendió a Primera División pensaba que era una fruta. Según tú, ¿no? Según tú, hasta que... Martiño, que aparte que es una fruta, pero bueno, pensaba que era solo una fruta. Martiño, no me vengas hablando de mayorías y de democracia y de esas trapalladas, joder. O sea, la democracia, vosotros hacéis participación masiva, votaciones y democracia, y cuando sale algo que no queréis, como las primarias, las anuláis. Entonces, ¿de qué me hablas? Por favor, tú no puedes hablar nunca de democracia, de mayorías y de la ciudadanía que vota a ciudadanía. O sea, primeira, donde máis votos masivos hubo foi nas vosas primarias, e o que ganou anulástedes. De que me hablas, home, por Dios? Un poquito de vergüenza.
Señor alcalde, no estoy de acuerdo con Barquero. Obviamente, claro que tiene que venir primero aquí a pleno, pero es que desde enero tiene tiempo en hacer todo ese proceso. Es decir, tiene tiempo de hacer ese proceso. El problema es que este hombre es, como se dice, no referencia a nada, pero es realmente un blando. Es un blando. Iba a decir otro insulto, pero no sé por qué, se me salió lo de blando. Es un blando, hombre, por Dios. Cualquier persona llama a Núñez Feijóo y le dice, mira, llamas a banca y solucionas eso, porque nosotros dinero público no vamos a poner, pero a banca, que se quedó con el banco por 4 duros, se la obliga a hacer esto. Y quien dice a banca dice a otras empresas de esta provincia que han recibido millones y millones de subvención. Dices, oye, ponéis el nombre en la camiseta y aportáis 1,5 millón de euros. ¿Por qué? Por las subvenciones que os dimos. Si no, el año que viene, a ver cuántas van. Es decir, dinero público no, pero sí se puede presionar a cierta gente para que lo haga. Democracia orensana creo que rectificar es de sabios y en ciertos casos rectificar, en otras no. En este caso nosotros nos mantenemos fieles a nuestros principios. Democracia orensana cree que esto no es como otros gastos. Esto no es como, por ejemplo, gastar 3.000 euros en el teatro principal o en el auditorio. 3.000 euros al día. 3.000 euros al día. Esto no es como la banda de música que tiene 50 espectadores. El COP tiene miles de personas a los que le gusta y le fascina. Entonces, el dinero público, yo digo, no se debe utilizar, pero reconozco que tiene un impacto social totalmente distinto a otros eventos. Entonces, sí que interesa para la ciudad. Sin embargo, no se debe utilizar dinero público para el espectáculo. Pero, por supuesto, que esto sí tiene cosas positivas para la ciudad. Con lo cual, usted, como alcalde que es, mueva el culo para conseguir eso. Porque usted puede presionar a banca. Y si no es capaz de presionar a banca, con todas las influencias que tenemos en la banca, con el remanente de tesorería, con las nóminas y con cantidad de pagos que se hace, es que eres un auténtico blando y no vales para nada. Y aquí no podemos dejar de mencionar a la otra persona que ha traicionado este tema, que es Barquero. Oye, Barquero, tú estuviste jugando aquí a doble agente de la CIA. Porque en febrero contactaron, primero, el otro día, hace 10 días hubo la primera reunión del COP y no apareciste. Eso ya es una falta de respeto tremendo. Segundo, en febrero contactaron contigo para solucionar este tema y tú le dijiste, ni que sí, ni que no, ni que sí, ni que no. Entonces dejaste a la gente así un poco entre un sitio y otro, llegó el momento y 3 días antes le dices que no, cuando ya no pueden reaccionar. Eso no se hace. Muchísimas gracias. Procedemos a votación do punto expediente de modificación de créditos, modalidade de créditos extraordinarios 2P-2016. Votos a favor? Votos en contra? Queda, por tanto, rexeitada esta modificación orzamentaria e o digo lamentando moitísimo porque entendo que o COP non será ACB porque 3 partidos así o din. Non, por favor, silencio. Silencio, por favor. Silencio. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, 6.5, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común para que o Concello de Ourense denuncie a política migratoria da Unión Europea mobilizando a cidadanía ourensana a defensa dos dereitos das persoas refuxiadas e informando sobre a súa realidade. Miguel, vai a ser vostede. Un segundiño. Perdón. Señor Doval, ten vostede a palabra. Bos días a todas e a todos. Esta tamén é unha moción estratégica para relaxar o ambiente e aterrizar noutra parte. Di a moción en defensa dos dereitos das persoas refuxiadas. Máis de 60 millóns de persoas siguen saindo das súas casas en países como Siria, Afganistán, Irak, Palestina, Eritrea, Nigeria, Somalia. Eu añadiría República de Burundi, Sáhara, interminable. Vou pasar directamente porque o que me molesta un pouco é ler unha moción que teñen vostedes na mão e simplemente facer unha apelación a un amigo que teño a sorte de ter un amigo como este que é fotógrafo profesional do medio de comunicación e que di así nun artículo de prensa que non escribe el. Sigo algo, dice, sigo algo estos días, no quiere decir, ¿qué son los refugiados? Personas, eso sí, personas llenas de vida y sueños a las que ahora ya admiro para siempre, luchadores de sueños que se niegan a la resignación, incansables en su camino por conseguir una vida tranquila y sin bombardeos. Caminé, comí y dormí con ellos, pero sobre todo hablamos muchísimo para escuchar historias de personas como la de ese niño de 11 años que lleva 2 años sin ir al cole y que sueña con ir a una escuela donde no pierda a sus amigos. La de la mujer que huye de su gobierno porque quiere ser mujer
o la del chico homosexual que no quiere esconderse para no perder la vida. Dice durante su viaje que ha visto imágenes que solo las había visto en los documentales de la Segunda Guerra Mundial. Y habla de decenas de taxistas en las fronteras de Austria pelearse entre ellos detrás de un cordón policial para engañar a las personas que van llegando agotadas y en situación límite después de caminar por 5 países donde estos taxistas les cobran 150 euros por persona para recorrer 70 kilómetros. O los vecinos de la frontera húngara también se ofrecían para engañarlos y estafarlos con sus coches particulares. ¿Quién no recuerda la imagen de 71 refugiados abandonados muertos en Austria dentro de un camión hace unos meses? Dice él, cuando la foto del niño muerto en la playa se olvida, parece que el problema desaparece. Lo mismo que con la historia del hombre que recibió la patada de la periodista. Pero siguen falleciendo cientos de niños en el mar que no tienen foto. Y siguen habiendo cientos de patadas a padres que no tienen vídeo. En el otro extremo está la fuerza de la solidaridad, la fuerza de cientos de personas anónimas que en contra de las políticas de sus gobiernos corren de una frontera a otra con sus coches y camionetas particulares llenos de alimentos, mantas, tiendas, comida y medicinas, para poder aliviar a estas personas de todo el sufrimiento. Son personas que no pertenecen a ninguna organización ni ONG, que se mueven por principios y que son, los denomina él, los héroes anónimos. Para no alargar mucho la historia, simplemente hago un llamamiento a la sensibilidad y, en función del voto, que nos convirtamos o en héroes anónimos o en taxistas húngaros. Nada máis. Moitas grazas, señor Doval. Por parte do Partido Socialista, señora Rodríguez Acosta. Un segundiño, perdón. Agora ten a palabra. Gracias, alcalde. Bos días a todos e todas. En primeiro lugar, felicitar a Ourense en Común por presentar esta moción de denuncia política migratoria da Unión Europea, mobilizando a cidadanía ourensa, porque creo que este paso de presentar esa moción é o primeiro de mobilizar esa sensibilidade que pide noso compañeiro Miguel Doval. Tamén estou de acordo en que non se pode perder a sensibilidade e por iso temos imaxes, ainda temos imaxes como estas, como as que ti dices que se siguen sucedendo día a día. Eu comparto o que di ese periodista, hai moitísimas, pero máis que nada é o que decía Miguel, non perder a sensibilidade. E non é fácil falar neste Concello de Europa, sentados aquí, desta desgracia, pero o Grupo Socialista cree que temos que falar alto e claro e gritar que non podemos volvernos insensibles e temos que mobilizarnos nesta terrible realidade. Xa dixemos neste salón que a tragedia de Lampedusa xa no 2013, en outubro, na que morreron case 400 persoas, en concreto 368, marcou un desgraciado momento, un hito na Unión Europea. No primeiro momento, as reaccións dos dirixentes comunitarios e nacionais nos indicaban, nos inducían a pensar que se pondrían en marcha solucións para que non se volvera a repetir unha tragedia humana destas dimensións. Pero casi 3 anos despois, seguimos asistindo a mortes non só no Mediterráneo, sino en todo o territorio europeo, de persoas inocentes co único propósito de huir da guerra e da miseria. A tragedia é que persoas desesperadas huyen da morte e están dispostas a arriesgar a súa vida en demasiadas ocasións a perdela. Que paradoxa, non? O Partido Socialista, reitero, nunca permaneceu impasible ante esta situación.
E hoxe é imprescindible, dende este Concello, compañeiros, mostrar a nosa opinión, os nosos veciños de Ourense, os nosos análisis e as nosas propostas, Miguel. Porque é certo que en ningún momento dos últimos 70 anos Europa se viu confrontada ca chegada masiva de persoas en busca de asilo e de protección. O precedente máis cercano, como di a moción, se remonta á Segunda Guerra Mundial. Falando de asilo, recordar que o Partido Socialista demostrou nunha senda de responsabilidade e búsqueda de consenso no ámbito migratorio, aprobando por consenso a Lei do Asilo no ano 2009. O plantexamento obedece a unha convicción profunda de que estas normas están íntimamente ligadas aos principios democráticos e de consideración á dignidade humana. Tamén o Partido Socialista mostrou a súa adhesión ás peticións de organizacións non gubernamentais, o Alto Comisionado da ONU para as Persoas Refuxiadas e activistas pros dereitos humanos, na denuncia, rechazo e exixencia de retirada do acordo entre a Unión Europea e Turquía para devolucións masivas, defendendo os dereitos humanos, creando pasillos humanitarios e posibilitando o asilo entre os membros da Unión Europea. No mesmo senso, asinamos o manifesto de convocatoria de concentracións que tiveron lugar tamén na nosa cidade o pasado 16 de marzo contra o chamado Acordo da Vergoña. Asinamos que é un acordo ilegal e inmoral que atenta contra os dereitos humanos e o dereito de asilo. Decía así solo nun párrafo: debemos opoñernos a calquer medida que non sexa a de abrir brazos e dar a benvida a centos e miles de demandantes de asilo. E no mesmo senso, apoiamos outro manifesto, o de Abrindo Fronteiras, recollido na moción tamén presentada por vos, exixindo por parte do Concello, como decía Ourense en Común, que mostremos, alcalde, corporación, o rexeitamento, o acordo da vergoña, baixando a bandeira a media asta. E medidas que concreta a moción como exixir o cumprimento dos convenios internacionais e as directivas e regulamentos europeas en materia de asilo e refuxio. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Acosta. Perdón. Señor Pérez Jácome, vai ser vostede? Sí. De vostede. Ten a palabra. Hai aquí en la moción que presenta Ourense en Común, hai un párrafo, unha frase que empieza así: a paz mundial non pode salvagardarse según os esforzos creadores. A paz mundial. Yo pensé que después de haber hablado aquí, después de que Ourense en Común hubiera traído aquí una moción sobre el cambio climático, pensé que no lo iban a superar, pero hoy lo han superado, hoy hablan de la paz mundial desde Ourense. O sea, vuelven a apelar otra vez a lo que los psicólogos acuñaron, bueno, una psicóloga en concreto fue la que acuñó el término, de chantaje emocional, apelando al miedo, a la culpabilidad o la obligación, en este caso a la culpabilidad. Si no votáis a favor, es que estáis en contra de la paz mundial. Esa es la disyuntiva que te quieren poner Ourense en Común. Pero claro, con una gran matiz, que el pueblo orensano no nos votó para trabajar por la paz mundial. El pueblo orensano nos votó para arreglar las baldosas que todas las semanas en la Junta de Gobierno ustedes tienen que indemnizar a personas que denuncian porque tienen lesiones por culpa de las baldosas, porque ustedes son chapuzas como tiene la ciudad. Y en vez de arreglar las baldosas de la noche a la mañana, del COP quería solucionarlo en una semana. Explíqueme usted cómo las baldosas, como los contenedores, es mucho menos importante que el baloncesto. Así es como gobierna usted esta ciudad. Los ciudadanos nos eligieron para tomar temas tan sucios como las alcantarillas, para debatir esos temas. Y al que no le guste eso, que dimita, que se presenta al Parlamento Español Europeo. Carallo, a mí me gustaría estar en Madrid ahora debatiendo sobre el fracaso escolar, que es un tema que me encanta. ¿De qué alternativas se podrían hacer? O del tema del sistema de oposiciones, que es un sistema que tiene que vamos, erradicarse ya en España. El tema de los funcionarios con un cargo de por vida. Temas así que son los que realmente ideológicamente me encantan. Son temas que me fascinan ideológicamente.
pero tengo la mala suerte de que non me votaron para eso. Me votaron para hablar aquí de los contenedores, que por certo según cheiran que carallo. Pois teñome que joder. E lo que non puedo hacer es, como Ourense en Común, estafar a los ciudadanos, utilizar los recursos del pueblo para temas en los que no me eligieron. Y además, no solo no me eligieron, que son inútiles, porque desde aquí lo dijo una vez Armando Gea, si todos los ayuntamientos de España se movilizaran contra un tema concreto que se decide en Europa, no iba a salir, porque no se debate en los municipios, no tenemos competencias. Es una estafa más de Ourense en Común que miran de cara a la propaganda. Y los socialistas le hacen el juego. Así pierden votos todos los días. En vez de tomar las riendas de sus principios, ahí os teñen, siguiéndole el juego a todas estas mociones que quedan bien. No sea que perdamos un voto, no sea que alguien nos diga que no somos buenos. Así no vais a evitar el hundimiento. Nada más en mi primera intervención. Muchísimas gracias. Señora Gómez Godoy. Godoy Gómez, perdón. Bos días a todos e a todas. Tranes vostedes aquí unha moción para que o Concello de Ourense denuncie a política migratoria da Unión Europea. Neste escaso ano que levamos de goberno, vou facer un repaso por un montón de mocións que traxeron ao plano que realmente excede, como ben dixeron fai un momento, a nosa competencia. Falaron de solicitudes de apoio para campamentos do Sáhara. E quen non vai apoialo? Outra cosa si podemos facelo. Mocións sobre a resposta humanitaria de crisis migratorias, mocións para opoñeros a tratados de libre comercio, etc. Un rosario de mocións sobre políticas nacionais e internacionais que nada teñen que ver co pleno municipal. Moción na que o noso Concello pouco ou nada pode facer, sobre as que ninguna concelleira ou concelleiro en concreto temos competencias para actuar de pleno. Señores de Ourense en Común, os partidos políticos para tratar estes temas teñen xa os seus escenarios, como poden ser as institucións nacionais ou as europeas. O pleno do Concello de Ourense non é o canle definitivamente para tratar este tipo de discusións. Nos piden vostedes un xesto en defensa das persoas refugiadas. Primeiro, as políticas migratorias non son competencia deste Concello, está claro. Segundo, creen vostedes que o que piden con su texto baixar unha bandeira media asta é realmente facer algo en pro dos refugiados? Mais alá de un xesto. Ben, o xesto está ben, pero hai que pasar dos xestos, hai que facer accións. Miren, o xogo non é así. O xogo non é así. O xogo é empezar a traballar. Estamos traballando. Traballamos desde fai un ano. Estamos facendo neste momento tamén. En este momento, por exemplo, o Goberno español está actuando coa responsabilidade de facer as cousas paso a paso. Dende marzo está xestionando con ACNUR, a Axencia da ONU para os Refuxiados, o asentamento de 285 refuxiados dende o Líbano e outros 111 dende Turquía. E ten funcionarios neste momento en eses países, funcionarios de España, para facilitar a chegada pouco a pouco destas persoas. A noticia é que en xuño reubicaránse un total de 586 refuxiados e seguirán crecendo nos próximos meses. Pero que queren? Que se repita o que pasou en Alemania ou en Suecia? Que por facer as cousas demasiado rápido foi tal avalancha de persoas que non poideron xestionalo, con recursos sobresaturados, con problemas coa integración, etc. E cal é a situación actual alí? Pois en este momento, Suecia está falando de que expulsará este ano a 80.000 persoas refugiadas. Ese, pensamos, que o camiño é ir paso a paso, con paso firme, pero paso a paso. E deixar de facer demagoxia. Para eso está o café, non está ese tipo de institucións. Vostedes pensan que son sabedores de humanidade, eso está ben, pero sí é certo que en moitos países nos que a esquerda radical está implantada, vemos na prensa nestes días, por exemplo, a persoas facendo colas de horas e horas e horas simplemente para coller unha barra de pan. Persoas que moitas coñecemos, incluso familias de moitos de nós. Ese non é o camiño, estar horas e horas esperando para unha barra de pan. Familias que deixaron a pel nos seus traballos. Ben, decir que unha cousa é esa é a teoría e outra é a práctica. Ser solidarios e axudar levamos facendo, decimos desde o primeiro momento. Recordamos, neste pleno, precisamente Ourense en Común, o
dixo que moi ben por nós, que fomos o primeiro prácticamente de España en alzar a voz, en facer un protocolo de acollida, en empezar a traballar con voluntariado, en buscar familias, buscar recursos, en fin, traballar con todo o que boamente tiñamos no Concello para acoller os refugiados e refugiadas, sin esperar nada máis. Eso é o que podemos facer. Tamén fixemos exposicións fotográficas, non sei se estiveron ali, penso que non, nos centros cívicos, conferencias con un xornalista en Siria, un evento deportivo no pabellón de deportes para recaudar fondos para Siria, que recordo, ninguén máis alá do Partido Popular estuvo nese evento deportivo, que era para Siria. Ben, salvar o mundo é tamén facer cousas pequenas, e facer cousas pequenas é o que estamos facendo aquí, que é o que podemos facer, repito, dende este Concello. Pero non solamente eso, vamos facer tamén, non solamente os refugiados, sino tamén das actuacións que estamos levando a cabo desde ese Concello en inmigración con xestos, por exemplo, simbólicos, ou máis alá. Por primeira vez fixemos, fai uns meses, o Día Internacional da Inclusión Social, que, por certo, Ourense Común participou, e gracias, non o resto de partidos. A celebración con familias inmigrantes e centros escolares no auditorio por o Día da Inmigración, no que, por certo, non estuvo nadie de Ourense Común. Fixemos apoio a proxectos de diferentes ONGs nesta cidade, nas que participamos activamente, ademais, con eles. En este momento estamos facendo programas de vacacións pola paz, polo que sí, veñen nenos e nenas do Sáhara ou Chernobyl, vacacións solidarias con Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade e un montón de cousas máis. Estamos facendo cousas, o que podemos facer dende o Concello de Ourense, pero, por suposto, as portas van a estar sempre abertas para o colectivo que teña necesidade de chegarse aquí. Moitas grazas. Ten a palabra por un espazo agora de 3 minutos o señor Doval. Señor Doval, ten vostede a palabra. Ben, a democracia lensana, pois, a paz mundial, a solidaridade, o cambio climático, eso chega solamente, Europa acaba no padornalo na canda, ao chegar aquí xa somos de outro exterior, pero bueno. Señora concelleira, fala usted que esta moción é un xesto, evidentemente que é un xesto que non pretende salvar o mundo, é un xesto. Como é un xesto, poñerse detrás dunha pancarta todos os luns contra a violencia de xénero, tamén é un xesto. Non arreglamos moito, pero tamén é un xesto. E o que estamos facendo son xestos. Xestos. Non quero parecer nin presuntuoso, nin nada de nada, simplemente orgulloso, porque me axudou a aprender. Eu tuve na acollida unha nena de Chernobyl na miña casa. Eu estuve en 15 días no campamento do Sáhara, sei o que hai e como é esa xente. E pensei que iba a aportar algo, me equivoquei, aprendín, porque ali a solidaridade, a sensibilidade está integrada na educación. É dicir, ninguén se queda a mediodía na rúa sin comer. E non ten que pedir permiso para entrar nunha casa. Entra ca naturalidade de cualquier familiar. Nadie lle vai preguntar quen é ni de onde ven. Simplemente entra e a noite dorme exactamente igual, sin nada. Eso é o que nos perdimos durante moito tempo. Entonces, evidentemente que é un xesto esta moción para que todos eses ourensáns que se manifestan, que se concentran cada semana en favor dos refugiados, que Ourense Común a veces non están en moitos actos, pero hai ONGs que teñen a chave do local de Ourense Común para que seguir almacenando alimentos e material para mandar aos refugiados. E que creo que sobran políticas máis e xestos, moitos xestos. Hoxe mesmo, pois, falábamos de vacacións en paz. O ano pasado creo que viñeron do Sáhara 7 nenos. 7 ou 9, non recordo exactamente. En todo caso, a nota de prensa que lín o ano pasado daba a sensación de que os ourensáns xa non se volveran acolledores. E non era eso, era unha falta de presuposto. Unha falta de presuposto porque eu o ano pasado pedín a 2 nenos saharauis e nin me contestaron.
en anos anteriores, eu estuve con 40, 50, a veces hasta 200 nenos saharauis en Ourense, o ano pasado viñeron 9. E que eso se escude nun presuposto, cando estamos falando Graciñas, señor Doal. Ten a señora Rodríguez Acosta. Gracias. A verdade é que me entristece as palabras da concelleira do Partido Popular, porque fala de que, o dice, isto non é un xogo, dende logo que non é un xogo, nin demagoxia de café. Falamos dun tema que, como decíamos, o máis importante desde a Segunda Guerra Mundial, dunha crisis humanitaria, de dereitos humanos. E se cada concello de España, cada concello de Europa mostrara este acto simbólico, pois entre todos sí podemos cambiar as cousas, porque son grans de arena que cambian as cousas, mudan as cousas. Vale, estou totalmente de acordo. Entón, entristéceme que se fale de xogo, que se fale de demagoxia, de conversacións de café, e tamén tiña apuntado exactamente o mesmo. Coincidimos, porque cando Sofía Godoy fala de que podemos hacer con un acto simbólico e tal, apuntei o mesmo. Por que facemos unha concentración contra a violencia machista? Apuntei o mesmo porque vimos os luns para pedir que só podemos facer eso nese momento, nese acto simbólico. E nos estamos pedindo o mesmo por unha crisis humanitaria. Entón, sí que sei que a postura de Democracia Orensana sempre é que cando non falamos dunha moción que poda ser aplicada no Concello, eu non o comparto, pero mantén esa posición. Eu creo que este Concello ten que falar de inversións nos barrios, de presupostos, da limpeza, do transporte, pero somos políticos e somos a voz dos que nos votaron. En este momento, os que nos votaron o Partido Socialista entenden que esta moción é tan importante como todas as que vamos a debatir neste pleno ou máis. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias, señor Rodríguez. Non hai palabra. Si vostede, señora Gómez Godoy, ten a palabra. Ben, Miguel, recordo que un día encontrámonos aí abaixo e comentaste a túa experiencia, a compartimos, que nos brindabas a posibilidade de que enviáramos precisamente alimentos, etcétera, non? Si recordas, a resposta foi: estamos xa tardando. Sumámonos, por suposto, a todo o que sexa axudar, e axudaremos a publicitar, a xuntar a través de voluntariado, en fin, de todos os canales que sexan necesarios. E aí estamos, seguimos dicindo o mismo. Respecto a medida de bandeira a media asta, é dicir, estamos facendo actividades. Sóame un pouco curioso cando, volvo a decir, varios partidos aquí presentes nin siquiera participaron deles. Entón, bueno, non sei. Decir que con respecto aos orzamentos do ano pasado dos Vacaciones pola Paz do Sáhara, eran os orzamentos que tiñamos en aquel momento que eran do anterior goberno. Non tiñamos tampouco posibilidade de movelo. Eso xa estaba co organismo de Vigo, que é a organización que leva este tema do Sáhara, xa pactado e concertado de antes. Este ano, ojalá, de verdad, pois hai moitas familias que teñan interese por estar con nenos e nenas de Sáhara, non? Sería unha grandísima pena e un drama que Ourense deixara de ter ese espírito solidario, non? E aí estamos sempre, non? Ímonos a abstener porque non é política municipal, pero eso non quere decir en ningún momento que non sexamos sensibles co tema. E volvo a decir que dende o primeiro momento, prácticamente cando naide en España alzou a voz, a alzamos. A alzamos é bastante claro e tomamos opcións para axudar. E aquí estamos. Vai ser abstención, pero por ese motivo.
Moitísimas grazas. Procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, aprobada a moción por 8 votos a favor, contando con 18 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día. Moción 6.6 do Grupo Municipal Partido Socialista de Galicia PSOE para o mantemento e o aumento da asignación económica nos orzamentos 2016 dos programas, servizos, axudas, subvencións e convenios en materia de política social do Concello de Ourense. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista. Si, denlle voz a señora Concepción. Señora García Lozano, ten vostede a palabra. Alcalde, concelleros y concelleras, buenos días a todos y todas. Para el Partido Socialista, nuestra seña de identidad son los servicios sociales. Es nuestra forma de hacer política mediante valores de igualdad, solidaridad y justicia social. Debemos de profundizar en las políticas sociales con el objeto de que ninguna renta quede por debajo del salario mínimo interprofesional. Apostar por la plena aplicación de las políticas de igualdad entre mujeres y hombres y porque la conciliación de la vida laboral y familiar y el apoyo integral a las familias sea una realidad y no una mera declaración de intenciones. Pero para hablar de igualdad es hablar de las oportunidades que debe tener toda persona para vivir una vida digna. Y carecer de unos ingresos mínimos es uno de los factores muy importantes para no conseguirlo. Por eso hablamos hoy de políticas sociales, porque si bien son importantes y necesarias, más aún en el contexto en que nos encontramos por los injustos recortes económicos que ha aplicado el Partido Popular, que han afectado al conjunto de la ciudadanía, pero con especial dureza a personas y familias más vulnerables. Se está constatando en estos momentos algo muy grave y alarmante, y es el aumento de trabajadores pobres. Y digo bien, trabajadores pobres, personas que trabajan pero que sus ingresos no les permiten cubrir las necesidades más básicas. Y esto no lo digo yo, lo dicen todos los marcadores e indicadores importantes de este país. Creemos que las políticas sociales deben ser entendidas como una red de servicios cometidos, sea de promoción y protección de la autonomía funcional e integración relacional de todas las personas, y deben responder a criterios de calidad, eficacia y eficiencia. Por ello traemos hoy a consideración de este Pleno la defensa de programas que han sido referencia en cuanto a servicios sociales en todo Galicia y que fueron puestos en marcha por el anterior Gobierno socialista durante los mandatos 2007 y 2015. Y pedimos al actual Gobierno que demuestre su firme compromiso en mantener estas políticas de bienestar social, garantizando en los próximos presupuestos mantener las partidas económicas o su ampliación a fin de poder dar la cobertura y la calidad necesaria a los usuarios de este servicio. Bien, entre los muchos programas que relatamos en nuestra moción, vamos a hablar de alguno de ellos. SAF, Servicio de Ayuda a No Fogar. Apostamos por este servicio por considerarlo indispensable, sobre todo en nuestra ciudad, como la nuestra, que está muy envejecida y hay más de un 25% de personas mayores de 65 años, de las cuales más de 3.000 son mayores de 80 años. Pues bien, después del premio que les ha dado la Xunta de Galicia a este grupo de gobierno por ser del mismo color y porque además llegan las elecciones a la Xunta con 5.600 horas, creemos que no es de recibo que haya listas de espera ni en dependencia del grado 3, que son los grandes dependientes, ni en dependencia del grado 2, que son los dependientes severos. Me parece que con esas horas este problema debía estar solucionado. En cuanto a los seguimientos, no se hacía en el 2015, como reconoció la concelleira, y se siguen sin hacer en el 2016. Estos seguimientos son muy importantes para este servicio. Lo reconoce la propia Ley de Dependencia, lo reconoce la propia Ordenanza del Servicio de Ayuda no Fogar y lo recogen los pliegos que ha firmado la contrata para dar el servicio. En cuanto a otro de nuestros siguientes programas, programa de familias monoparentales, por el que apostamos, programa para familias con escasos recursos, con hijos menores a cargo entre 2 y 12 años, en el que solo hay un progenitor. Bien, durante varios meses en distintas juntas de área, la consellera nos ha indicado que quieren cambiar el enunciado del programa porque es restrictivo y porque quieren que pueda acceder más personas a él. Eso es lo que nos han dicho. A nosotros nos parece genial. Todo que sea cambiar para mejorar, estupendo. Pero lo que nos pone en alarmas es que en este mes vence el plazo del contrato de las personas que se encargan de desarrollar este programa. Y a día de hoy
Todavía no se nos ha traído nada. Muchos nos creemos que esto va a ser polvo en el viento, dust in the wind. Instalamos el programa de intervención socioeducativa en la escuela, en el que se atendían a casi un centenar de niños y niñas que presentaban dificultades escolares y familiares. Se presentó con una primera fase en los 3 CEIPs, Irmáns Villar, Prácticas y Mariña Mansa. ¿Por qué tuvimos en cuenta que fueran estos colegios y no otros? Pues porque en la mayoría de estos colegios era donde los padres eran usuarios de los servicios sociales en ese momento. Y este programa estaba enfocado de esta manera. Ustedes lo han eliminado. ¿Y cuál es su argumento? Que la Xunta en este momento tiene proa. Pero si no hay incompatibilidad entre los dos servicios. No hay incompatibilidad. Es más, creemos que deberían contemplar este programa de intervención socioeducativa como un programa de apoyo escolar, un apoyo escolar para unas necesidades especiales de ayuda en cuanto a la posible marginación infantil. Porque no están ahora en este momento elaborando un plan de infancia y adolescencia. Pues esto tiene mucho que ver. Menos demagogia, señores del Gobierno, menos escritura y palabrería y más hacer. En cuanto a las convocatorias de ayudas para libros y material escolar, ¿qué es lo que está ocurriendo? Pues este martes nos lo han dicho en Junta de Área. Hay atasco, hay efecto embudo y hay falta de personal. En cuanto a las subvenciones para las entidades de interés social, más de los mismos. Vamos a hablar de la UCA, la Unidad de Conductas Adictivas, trasladada por el Gobierno socialista al Hospital Santa María de Andai, convirtiéndose esta primera UCA de Galicia en la primera ubicada en un hospital público, que facilitó la coordinación entre unidades de alcoholismo, tabaquismo y patologías del juego. Pues bien, aquí como las concelleras no estamos enteradas, como nos dijo en la nota de prensa que sacó a los 2 días de nuestra... Grazas. Ten agora, señor Vázquez Mato, vai ser vostede? Sí. Perfecto, señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Si, hoxe vou falar moito que non está ledicia. Eu estou abrallado coa intervención da concelleira de Benestar e Servicios Sociais da anterior moción e, ademais, é moi a caída con esta. Estou verdadeiramente abrallado porque se a sensibilidade da persoa responsable desa área parte por decir que se facer un xesto é facer algo, eu estou verdadeiramente abrallado, porque denota xa toda a política social que pode implementar este Concello, xa está anulado, non? De feito. E despois de que actuacións locais, e relacionado un pouco con estes programas que presenta a moción do Partido Socialista, que actuacións locais? É a paradoxa do día. É a paradoxa do día, porque fai media hora íbamos a aprobar unha modificación de crédito por 1,5 millón de euros a un clube que é moi respetuoso, o Clube Ourense Baloncesto, pero é unha sociedade anónima deportiva, na mentres os índices de emerxencia social neste Concello non paran de aumentar. Non paran de aumentar. Hai 23% de persoas en risco de exclusión social. O comedor de Cáritas sacou a memoria fai nada dicindo que non para de ir xente a ese comedor social. Un comedor, por certo, insisto, un comedor onde se derivan dende os servicios sociais e un comedor, por certo, Cáritas, a que se lle debenan facturas. Sei que hai problemas de intervención, pero, insisto, actuacións locais. Por lo tanto, estou completamente abrallado da resposta da concelleira do Partido Popular na anterior moción, e supoño que nesta, que tamén defenderá ela, irá polo mesmo camiño. Bueno, rápido o posicionamento de Ourense en Común con respecto a esta moción, imos a votar a favor, por suposto. En a construción do noso argumento, gustaríanos tamén facer unha pequena reflexión sobre o consumo de recursos municipais, porque en realidade, e un pouco facendo tamén memoria do que acontecía co COP, non? É dicir, o ter fixado ese teito de gasto, que eu creo que a día de hoxe o Partido Popular en Ourense é o primeiro que se arrepinte, non? De que os seus compañeiros fixaran no seu día, pero todo que non vai para un sitio, o sea, todo que vai cara a un sitio deixa de estar noutro, non? E fagamos un pequeno repaso das prioridades de gasto deste Concello dende que se conformou en xuño do mes pasado, non? Eu lembrome a primeira decisión do alcalde que era reducir o seu salario un 5%, non? Un 5% que, segundo datos estadísticos daquela, dos medios de comunicación, que despois hai unha moción que falaremos de abondo deso, decía que era contraria á opinión do 60% das veciñas de Ourense, que era insuficiente. E pola contra intentaba confrontar o resto de grupos da oposición dicindo que non fora posible retirarnos a axuda aos grupos.
que era magnífico, non? É dicir, a axuda aos grupos que se nos dá para que podamos facer unha labor digna, para que eu lle poda pagar un asesor contable que me analice as contas do Clube Ourense Baloncesto, ou para que eu lle poda pagar a un urbanista para que me analice o voso plan de xeral de ordenación municipal, equipárase eso, é dicir, para que os grupos sexan dignos con ser un dos 10 mellores alcaldes do Estado español. Equiparábase eso, non? Entón, prioridade de gasto. E despois, conforme ao seu equipo, dicindo que vai a supoñer unha reducción do gasto municipal. Claro, cando a outra metade está directamente noutra administración, que a propia Deputación, entón, onde está ese aforro, non? Porque o consumo de recursos públicos non é unha tontería. Lémbranse do famoso dossier de prensa, que non renunciamos nada máis chegar aquí. Ben, pois vaise vencer un ano, nos fixemos o cálculo, Ourense en Común aforrou 400 kilos de papel nun ano. Ourense en Común solo. O Concello fixemos un cálculo coa xente de reprografía, o Concello gasta alrededor de 3,5 toneladas de papel en dosieres de prensa, algo que é unha tontería, unha fantástica tontería. E iso se podría aforrar. E mañá solucionas ese problema e é un recurso que queda aquí. E xa non o digo a nivel medioambiental, digo a nivel de aforro, vale? Son cosas que se poden aforrar. Nos fixemos un repaso, como está a punto de vencer o ano, de cal é o consumo de recursos municipais. E o consumo de recursos municipais non me refiro, obviamente, nós temos 3 concelleiros, obviamente temos menos dereito, pero vai a porcentaxes. Sobre as porcentaxes, vexan que é posible reducir o gasto en cousas que son superfluas, entre outras, como esas. Pero tamén hai moitas máis, O feito de que as comisións de pleno non asistan persoas que cobran por as mesmas, as xuntas de área. Parece unha tontería? Sí, unha tontería, como o dosier de prensa, unha tontería, pero finalizar o ano casi media tonelada aforrada por un grupo municipal. Se o fixéramos todos, aforraríamos moito. Nós non gobernamos, intentamos, digamos, que a administración pública teña o maior número de recursos posibles, non? Pero repasemos as modificacións de crédito que presentou este equipo de goberno e esa prioridade de gasto. A primeira, naquel mes, no verán de 2015, 1 millón de euros en publicidade e propaganda institucional. Falaremos despois dabondo dese tema. A segunda modificación de crédito así de relevancia, hoxe, 1,5 millón de euros para unha sociedade anónima deportiva. Onde están os índices de emerxencia? Onde está a prioridade de gasto destes programas? Despois, que foi deses programas de Ourense Integra? Lembrome cando se decía que se aforraban a luguer na Unix do Couto e demais, e a miña compañera decíalle que o que estaban facendo era poñer unha situación de indefensión ás víctimas de violencia machista. Que foi do apoio do programa socioeducativo? É dicir, entendemos o aforro segundo nos interese. Insisto, e xa remata o tempo, nos apoiaremos, por suposto, aumentar o número da partida social nos orzamentos e votaremos a favor. Grazas. Moitas grazas. Sí, denlle voz, señora Novoa. Ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Dende Democracia Ourensana apostamos pola política social porque creemos que o diñeiro público precisamente, e hoxe ven estupendamente o caso, está para gastar nestas cousas, está para gastar en educación, en sanidade, en política social, non para gastar no ocio. O ocio, pensamos, como acabamos de votar, que cada un debe pagarse o que queira ou o que poida. Pero estas cousas non, porque estas cousas son xente que o necesita, e o que non se pode ser, e acabase de demostrar a incongruencia deste goberno e deste partido, votar e apostar por subvencionar a un equipo de baloncesto que seguramente traería riqueza para esta cidade, eu non o dubido, pero non deixa de ser ocio, non deixa de ser algo que cada un vai ou non vai se quere e se lle apetece. Pero cada un non pode decidir se come ou non come, cada un non debería ser así, non debería ter que decidir entre comer e pagar a hipoteca, entre pagar os libros dos seus fillos, non sei, pagar a auga quente. Eso non debería ser así. Entón, dende logo, pensamos que a política social é unha prioridade e que de aí non se pode recortar. Non é iso que non se pode recortar, sino que se debería, sí, evidentemente, aumentar. No punto 13 do noso programa electoral, as anteriores eleccións municipais, decíamos aumentar significativamente as actualmente pírricas axudas sociais, etcétera, que sean progresivas. Entón, creemos que o que hai hoxe non é suficiente. Entón, sí, por suposto, se deben aumentar. Seguir apoiando todo o que existe, as UNIs, a axuda no fogar, comedores escolares, traballar no asentismo escolar en programas de saúde materno-infantil,
axudar as familias monoparentais, os maiores, que é unha proporción tan significativa na nosa cidade, unha proporción de población tan significativa. En canto ao tema do reforzo escolar que citaba a compañera do Partido Socialista, a eliminación dese programa, non, por suposto que o que ofrece a Xunta de Galicia non é suficiente. Existe o programa POA, pero non é suficiente. Os recortes aplicados nesta materia, aplicados en educación, dos que, por suposto, ustedes terán coñecemento, quere dicir que moitos nenos e nenas quedan excluídos realmente ou quedan sen as axudas que necesitan para sair adiante. E iso sí é preocupante, que un equipo de baloncesto, que unha banda de música poidan actuar ou poidan o que queiran decir, bueno, pode ser máis ou menos importante, pero que haxa nenos que queden excluídos do sistema escolar e, por tanto, do seu futuro o día de mañá, a mí me parece moitísimo máis grave. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora Godoy Gómez Franqueira. Bos días, de novo, a todas e a todas. Ben, compartimos con todos a necesidade de manter uns servicios sociais de calidade, está claro, non? O que non entendemos moi ben é como poden decir que sí, que hai que aumentar, manter ou ampliar a asignación económica cando fai un momento pois facían un montón de negacións, por así decir, pois a apoios, a modificacións de créditos ou, en fin, que temos moitos sempre problemas para sair adiante, en xeral, con nosos orzamentos. Entón, bueno, parece un pouco chocante, non? Con respecto á factura, non debemos ninguna factura neste... Non a debemos. Son problemas de tramitación de expedientes que están os técnicos con ese tema e cando procedan e resolvanse os problemas coa documentación de trámite, pois, obviamente, pagarase. Primeiramente, sempre, as entidades sociais que poidera haber algún tipo de problemática dese tipo, administrativo. Ben, a prioridade deste grupo de goberno son as políticas sociais e non unha verba, é unha realidade. É unha realidade. Tanta realidade como si é certo temos que recoñecer a labora que fíxose no goberno anterior en algúns temas, non? Como, por exemplo, a descentralización dos servicios sociais de base que decían, bueno, chamanlle como posta en marcha de novas instalacións para SUNMIS. Non foron postas en marcha novas instalacións, foi unha descentralización dos servicios sociais, que se construíron centros cívicos, é certo, o que reformouse o fogar de transeúnte, é verdade, pero foron con cartos do plan E, non foron cos cartos das arcas municipais. Claro, así é fácil. Pouco máis. Vemos tres folios de exposición de motivos alardeando de un montón de iniciativas que poderíamos resumirlas realmente en 4 liñas. Porque ben, queda moi vendible isto de que o social pertenece á esquerda, pero non pertence a ningún partido. O social é das persoas. É das persoas. E calqueira que este aquí, calqueira goberno municipal, sin dúbida, ten que telo sempre presente. A realidade nosa é esta. Cando chegamos, encontrámonos un pouco como a historia da cigarra e a hormiga, non? A cigarra é que en 2014, cos orzamentos que había naquele momento, gastouse moitísimo máis do que non se tiña. E agora nós, como as formigas, con moito menos temos que facer o mesmo. E vostedes piden máis. Moi ben, perfecto. Cando pidamos axuda, espero que non as den. Pero decir que non poden estar tranquilos, porque con todo o esforzo imos manter, por suposto, sí, todos os servicios sociais, e non só eso, sino que melloraremos todos os que había. Hemos empezado a traballar dun xeito insólito nesta cidade, porque non temos en este momento varias visións de goberno, sino unha sola. Porque por primeira vez traballan da man asuntos sociais, xuventude, voluntariado, igualdade e sanidade, con proxectos conxuntos, algo que isto non existía. Con eso, sí, tamén se aforra, pero sobre todo, máis importante, danse mellores servicios. Mire, non é doado facer ese traballo neste momento. Facer un traballo contando con unha negra sombra detrás, que todos saben, entre outras xudicial, con servicios en situacións controvertidas,
que tivemos que cambiar, incluso en algún momento pechar, con todo dor de corazón, para estar conforme á legalidade. Contratos en precario ou traballos, como decíamos, interconcellerías inexistentes. Mire, non vemos aquí a dar leccións, vemos aquí a traballar con honestidade, con transparencia e, sobre todo, con humildade. Porque estamos coas persoas e iso nunca vai a cambiar. Voulles contar a verdade, con esa honestidade e esa humildade tamén. Alardean de que a vostedes corresponde o traballo de implantar o social. Pois non, a teleasistencia se iniciou no 1999 co Partido Popular nesta cidade. O programa de promoción de autonomía persoal pertence ao ano 1992. Chamábase curso de maiores, é certo, pero é a mesma actividade. O programa de familias parentales, outro tanto. Recordan a Rúa da Liberdade? Pois empezou ali. O programa de intervención socioeducativa chamábase Prevención da Marxinación Infanto-Xuvenil e xa estaba implantado. O programa de inmigrantes leva implantado 20 anos. En fin, e así suma e sigue. Pero voulle falar de cousas que non estaban implantadas, como, por exemplo, a mobilidade e o emprego xuvenil neste concello. En este momento estamos en varios proxectos europeos, como a Galeuropa, Erasmus, campos de traballo xuvenis de ámbito internacional. Eso todo non existía, máis alá dun os cantos cursiños de ocio e tempo libre para os xóvenes, nada máis. O Lusquiños pechado 3 anos e agora 21 grupos musicais en vivo ali ensaiando, por exemplo. Falamos de inclusión social, eso é moito mellor. Cando cheguei a Asuntos Sociais non existía, cando preguntei, non existía ningún plan de inclusión sociolaboral en Asuntos Sociais, ningún momento. Eso é asistencialismo e eso é o que non queremos facer. En poucos meses estamos a crear un equipo e formalo e traballar en proxectos, por exemplo, con cousas creativas pero útiles para as persoas que o necesitan, como un banco de terras para aproveitar fincas abandonadas e así dar traballo a persoas en risco de exclusión social, creando redes entre empresas e organizacións que antes... Moitísimas grazas, señora Sofía. Ten agora a palabra novamente por un espazo de 3 minutos a señora García Lozano. Ten vostede a palabra. Concelleira, ¿cómo se atreve a recordar que el servicio de monoparentales estaba en la calle Libertad? ¿Usted sabe cómo trabajaban las personas en la calle Libertad? ¿Por qué tuvimos que llevarlo al Couto? Una auténtica vergüenza. Lo que se hizo desde el gobierno socialista fue cambiar las instalaciones, fue mejorarlas, fue hacer que los trabajadores trabajaran en otras condiciones. Pero no voy a perder mi tiempo más que en decirles que concellera y alcalde y concellera, ustedes tienen que gestionar. No son ni una ONG ni voluntarios, cobran por hacer su tarea y, por cierto, bastante más que el salario mínimo interprofesional. Así que a trabajar, a mejorar los programas, a implicarse. Voy a hablarles del CIM, Centro de Información a la Mujer, y a la vez Concellería de Igualdade, que literalmente ustedes se quieren cargar. Este CIM disponía de 5 trabajadoras, una psicóloga que hace las veces de directora del CIM, una jurídica, 2 administrativas y una educadora social. Pues bien, en estos momentos están sin educadora social porque se jubiló, y ustedes lo sabían, y sin una administrativa porque está de baja. ¿Me quieren decir ustedes cuál es su implicación real en cuanto a un servicio que atiende a las mujeres por violencia de género, que además es la propia Concejalía de Igualdad, donde se desarrollan las políticas de igualdad del concello, que tienen bajos mínimos en cuanto a personal? Lamentablemente esto lo que constata es su nula empatía y su 0 grado de implicación. Pero lo que sí hacen son gestos, porque los gestos que salen en medios sí les importan. Deberían de empezar a analizar qué pintan todos los primeros lunes de mes en la Plaza Mayor, manifestándose con un minuto de silencio y una pancarta por las víctimas de violencia de género, cuando lo que de verdad necesitan estas mujeres es sentirse bien atendidas, seguras y con servicios de calidad que les permitan cambiar sus vidas. ¿Y esto cómo se consigue? Dotando al CIM y dotando a la Consellería de Igualdad del personal suficiente para que puedan hacer su labor y dotándola de recursos. ¿Y usted sabe cómo quiere arreglar este problema? Pues sacando de la Unicentro a Unidas, la por centro, dijeron que las Unis no se habían cambiado. La Uni que está hoy en Las Lagunas, esa fue nueva con el equipo del Partido Socialista y con Marga a la cabeza, para recordárselo, porque usted sí que tiene desinformación, no sabe la mitad de las cosas.
Pues usted la opción que puso a la falta de una educadora social en el CIN fue sacarla das lagoas, da uni das lagoas, e levarla unas solas a facer o traballo en o couto e no CIN. Desviste un santo para malvestir outro. Esa fue la situación como la quería usted arreglar. Esa es la gestión de los servicios sociales. Pero, en fin, esto todo lo que demuestra, lo expuesto, es que no tienen ningún interés por los programas ni por las personas que están delante o detrás de ellos, sino que lo único les preocupa es resaltar su ego. Y digo esto porque hay un pequeño detalle que les voy a relatar que dice mucho de ustedes y de su forma de hacer. Cuando hicieron el concurso de fotografía de mascotas adoptadas y las expusieron en la calle El Paseo, en ninguno de esos cuadrantes salía el nombre de la protectora Progape. Lamentable fallo para... Moitísimas grazas, señora Concepción, moitísimas grazas. Ten a palabra agora o señor Martín Vázquez Mato. Ten vostede a palabra. É que os xestos non valen para nada, dixo ela na anterior moción. Entón, xa dixo que os luns aquí non vimos a pintar nada, que os xestos non teñen importancia. Fai referencia a concellera do Partido Popular de que teñen problemas na aprobación e na modificacións de crédito. É que, a ver, eu creo que xa pasou un ano, pero a ver se o comprenden. Vostedes non gobernan en maioría. Vostedes non gobernan en maioría. E inda que practiquen como tal, non gobernan en maioría. O pobo falou e falou ben, pasarán 4 anos e falará de novo, pero vostedes non gobernan en maioría, teñen 10 concelleiros. E piden cogoberno, claro, pero para cogobernar é necesario que haxa reciprocidade. E o exemplo de hoxe na xestión do Clube Ourense Baloncesto é o exemplo de que non hai reciprocidade. Hubo un ano, non hubo tentativa ninguna de solucionar o problema, non hubo tentativa ninguna de convidar os grupos para que buscáramos solucións. O modelo de orzamentos, cantas veces leva Ourense en Común dicindo que podemos ir traballando, ir consensuando, ir avanzando? Chegará un momento, e eu xa sei o que vai a pasar, xa sei o que vai a pasar. Anticipou no Barquero antes na anterior moción. Cantas veces lle solicitamos que abran a Xunta de Goberno local o resto de grupos da oposición? Non pasa nada, non pasa nada. Vostedes están aquí, nós estamos aquí, e non pasa absolutamente nada. En Coruña faise, e os seus compañeros do Partido Popular están encantados porque teñen moita información e pódese traballar a diario. Eso é cogoberno. E despois tamén a concellera do Partido Popular fai referencia á honestidade. A honestidade. Pois eu lle pregúntolle que me responda con total honestidade. Parécelle normal que nun concello con 23% de exclusión social traiase unha modificación orzamentaria de 1,5 millóns, dun millón e medio, para unha sociedade anónima deportiva? Con total honestidade, por favor, respóndame. Cando noutros concellos que o concelleiro do Partido Popular citou tamén antes, eses cartos poden ir cara a unha renda básica municipal. Con total honestidade, respóndame, cal é o índice de emerxencia, cal é a prioridade de gasto deste concello. Despois tamén agradezo a definición ideolóxica do Partido Popular, que situouse xa na dereita, é dicir, abandonou xa o centro por fin, e xa dixo que situábase na dereita, e no referido á mobilidade xuvenil, que eu son unha víctima desa mobilidade xuvenil, a que tamén fixo referencia, teñen vostedes todo o mérito. O Partido Popular leva gobernando décadas este país e a mobilidade xuvenil europea emigrante non para de medrar. Eu teño moitísimos compañeiros en Suiza, en Inglaterra, en Dinamarca e en tantos outros países grazas á súa política de mobilidade. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra agora a señora Nova García. Ten a palabra. Ben, os xestos, eu coido que sí son importantes. Os xestos poñen de manifesto no que nos implicamos, os xestos fan visible a veces realidades que si non pasan un pouco desapercibidas, pero claro, se non se acompañan de nada máis, se non se acompañan de actuacións, pois quedan iso, en xestos, e polo tanto non sirven para nada. Traballadoras sociais, educadores sociais, que precisamente é un grado que se estudia aquí na nosa cidade, pois que é mellor que non teña que haber esa mobilidade juvenil e que todos eses nosos xoves, como están marchando, todos sigan marchando, e que esta xente que se gradúa na nosa cidade poida traballar aquí, que tanta necesidade temos de traballadores sociais e de educadores e educadoras sociais.
retomo un pouco tamén o que falaban os meus compañeiros, sobre todo Martiño, e para a cidadanía que nos estará escoitando ou nos escoitará en algún momento, que o mellor descoñecían esta realidade do teito de gasto, e que implica eso, que que fai visible a política que fai o Partido Popular querendo mandar 1,5 millón de euros a un clube de baloncesto, repito, cando a realidade social de Ourense é a que é a realidade que a xuventude marcha, a realidade que hai xente que non chega a final de mes, xente incluso que traballa e que non é capaz de pagar os seus gastos diarios de comida, de aluguer, de hipoteca. Penso que queda todo de manifesto. Isto non pode ser. Nos, por suposto, apoiamos esta moción, apoiamos o gasto en política social. Repito, claro, queda moi ben decir sí, nós tamén apoiamos, nós tamén facemos, pero que o diñeiro, o presuposto é o que é, entón non podo enviálo para un sitio que se sobrar o diñeiro, pois estaría estupendamente, pero a realidade é que yo estou quitando a moitas necesidades. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Nova García. Ten os últimos 3 minutos a señora Godoy Gómez Franqueira. Gracias. Ben, non falemos de cans porque a canceira, eso xa é unha vergoña. Unha vergoña, como a tiña. Ben, falando das emerxencias sociais, decir que o ano pasado incrementamos con o noso goberno 95.000 euros, en total 268.000 euros que imos manter. Estamos coas persoas. Os comedores escolares, 300.000 euros de orzamento. Estamos coas persoas. Pero imos falar de dependencia, e falando de dependencia, temos que decir que con todas as horas que tiñamos, acaban de concedernos neste momento 3.000 horas máis. Con eso serán 24.328 horas mensuais. 24.300 horas mensuais. Si eso non é contar coas persoas, pois vostedes díganme. Decir, a ver se unha vez nos entendemos. As listas de dependencia non as facemos nós, fainas a Xunta. Súbeas ou baixas dependendo das circunstancias das persoas que se encontren de dependencia, que non todas van para a axuda no fogar municipal, sino que van para os centros de día ou outros tipos de situacións de dependencia. Por tanto, non hai listas de espera, repetimos hasta a saciedade. E se non veñan, por favor, un día asuntos sociais e lles enseñamos. É dicir, a axuda, por exemplo, en dependencia de 24.328 horas mensuais, neste momento 3.000 horas máis que temos dende esta semana, supón un orzamento de 1 millón de euros máis que tiñamos no ano pasado. Si eso non é apostar polas persoas, vostede dígame que é política social. E non é só eso, sino que isto supone tamén dar emprego directo a 170 persoas, eso como mínimo. Non creo que moitas empresas desta cidade podan dar traballo a tantas persoas. 170 son prácticamente 200 persoas. Seguramente Sí, por favor, señora Concepción. Este é solamente un programa, non falamos de todo o goberno, de todo o Concello. Ben, falamos unha e outra vez de programas. Falan, por exemplo, de infancia. Ben, temos agora un programa Caixa Pro Infancia, no que acaban agora mesmo de dalo, darase servicio a 50 familias, cun proxecto integral a favor da infancia e a adolescencia, por exemplo, xa que falan de infancia. En fin, non lle vou a decir nada máis que, por suposto, será así como non imos apoiar as persoas, como non imos apoiar as persoas. Por suposto que sí. 24.328 horas mensuais, con máis de 3.500.000 euros adicados solamente á dependencia, es decir, os que teñen máis necesidades nesta cidade, iso é facer política social. Está traballando un plan de inclusión social, iso é política social. Está traballando no emprego, o emprego é transversal, non é dunha concellería, é de todos e cada un de nós. Moitísimas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobada por unanimidade con 25 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, a moción 6.7, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á adopción de medidas contra as diversas formas de contaminación provocadas polas cabichas do tabaco. Entendo que será o señor Ojea Bouzo. Ten vostedes 6 minutos nesta primeira intervención, señor Ojea. A súa palabra. Gracias, alcalde. Bos días a todos de novo.
Vou empezar contando unha anécdota que observei o outro día na cidade e que podría servir deso que os expertos chaman experimento microsociolóxico, non? Eu estaba cerca dun supermercado, salía unha persoa cunha bolsa de fruta, había outra persoa pedindo a porta, pedindo limosna ou como se queira chamar, e a persoa que salía de dentro sacou un plátano e deullo para que comera, non? A persona colleu o plátano, pelouno e coa mesma tirou a monda do plátano así, á acera, así o borde habitual entre a roda dun coche e a acera. Algúnas persoas que pasaban quedáronse así un pouco sorprendidas e dicen, vaya guarrada, tirou a monda del plátano a la acera. Entón eu quedei así un pouco pensando e dixen, vaya, a xente está tirando continuamente colillas ou cabichas, como que iramos chamar, de tabaco á acera e a ninguén lle chama a atención. E despois acordeime de que cando eu era neno a xente tiraba as cáscaras de plátano e as cáscaras de naranxa e todo á acera. Fomos avanzando. Posiblemente a persoa que tirou esa monda do plátano á acera, pois o mellor viría de algún outro país no que desde o punto de vista das costumbres, pois atopáranse como nos atopábamos nós fai unhas cuantas décadas, non? Tamén me acordo cando empezou a ser obrigatorio meter a basura o lixo en bolsas, que a xente protestaba, decía, oi, é un gasto, tal. Tamén me lembro cando empezaron a poñerse os contenedores, ao principio a xente deixaba a basura ao lado da acera, así de non había contenedores, o sea que fomos avanzando, non? Tamén me acordo cando as aceras estaban cheas de excrementos de can, había que ir pola rúa do paseo sorteando excrementos de can e a nadie lle parecía raro. Eu me imagino que todos os que teñan máis ou menos a miña idade tamén se acordarán desa clase de cousas. Bueno, neso todo fomos un pouco avanzando, claro, se nos remetamos xa a séculos anteriores, hasta era normal tirar certas aguas maiores e menores desde as ventanas, non? Según nos contan a historia, non? Avisando, agua va e tal. Bueno, o caso é que agora estamos nunha fase en que todavía é normal ver tirar colillas de forma totalmente desenfadada e totalmente tranquila ao suelo, como se fora un tipo especial de basura, como di na moción, que ten algún tipo de bula, non? O se chama a atención tirar calquera cousa ao chan, sin esperar a que haxa unha papelera ou sin menos unha cabicha de tabaco. Vemos, se analizan a acera según van camiñando, analizan a basura que hai, o 99% son cabichas de tabaco, colillas de tabaco. Pode haber algún chicle, pero no tema dos chicles xa máis ou menos tamén se foi concienciando os aficionados a mascar chicle, non? De que non nos tiren o chan, non? Entonces, bueno, esta cuestión pode parecer ao mellor que non ten maior importancia, pero a min hai unha frase de Ortega y Gasset que me gusta moito, que dice: as verdadeiras revolucións non se fan contra os abusos, sino contra os usos, non? As revolucións sociais fanse cando cambian as costumbres, non? Mais que, bueno, sempre nos gusta pensar en revolucións como la toma de la Bastilla, el domingo sangriento que dio lugar a los 7 días que movieron el mundo, as revoltas do maio de 68, bueno, eso tamén son, bueno, os historiadores moitas veces non se poñen de acordo no significado, no verdadeiro sentido de revolucionario que teñen esos feitos puntuais no tempo, pero as revolucións a veces son o mellor que haxa un ordenador en cada casa, etc. Bueno, quer dicir que cambiando as costumbres a veces é como se fan as verdadeiras revolucións. Entón, no caso das colillas de tabaco, son moito máis contaminantes que a piel de plátano que dicíamos antes. Unha piel de plátano, ao fin e ao cabo, é biodegradable, non ten maior risco para o medio ambiente. Hombre, hai risco para os peatóns, non? É unha imaxe típica das viñetas dos cómics que resbalaba nunha piel de plátano, pero a basura orgánica non ten maior problema contra o medio ambiente. Tirar cáscaras de plátano, de naranxa, pois non tiría maior problema. O que pasa é que todos entendemos que é unha guarrada. Sin embargo, as cabichas de tabaco sí que son moi contaminantes. Basta con que se informen en internet ou que hai suficientes medios para informarse de que os produtos tóxicos que se acumulan no filtro
matan pois a base da pirámide ecolóxica, contaminan auga en altísimas proporcións. Entón, xa como o dano medioambiental é grandísimo. E despois está o propio tema da visión da cidade, o sea, ver unha cidade totalmente chea de suciedade a que xa non lle facemos nin caso de tan acostumbrados que estamos a velo, non? Esa é unha cousa que é curiosa, o sea, cando a basura está por todas partes xa non se ve. No caso concreto das colillas de tabaco están por todas partes e xa non se perciben, non? Entón, claro, a parte de outros riscos, como os nenos por imitación a veces collen esos produtos tóxicos e métenos na boca, a veces incluso encendidos, co correspondente risco. A xente a veces tira mesmo desde as ventanas sin mirar se pasa por debaixo unha persoa. Tamén hai dano ás árbores, porque hai xente que non se dá conta de que as colillas de tabaco son moi contaminantes para as plantas e pensan que as plantas son ceniceros, etc. Entón, bueno, a nosa proposta... Bueno, continúo na seguinte intervención. Moitísimas grazas, señor Vázquez Mato. Ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Se non estás a favor... estás en contra, non? Pois ese é o argumento que nos daban antes na nosa moción. Nós non analizamos así as cousas, entendemos que se unha moción é importante e merece ser apoiada, pois vai a ser apoiada, e este é o mellor exemplo. Nós apoiaremos, concordamos coa exposición de motivos, é unha moción que a verdade entendemos que está ben feita e ademais os datos así o demostran. Dende a entrada en vigor da lei antitabaco aumentou considerablemente o número de cabichas tiradas na rúa, non? A consecuencia tamén de que xa non se fuma no interior dos bares, como ben se apunta, non? Nós temos aquí uns datos que amosan que o problema non só é un problema de lixo, un problema de suciedade, un problema, digamos, visual, non? Senón tamén que é un problema de saúde pública, e eu entendo que casi é máis importante, non? Eu teño aquí, vou ler, o tabaco é o factor de risco de cancro, o principal factor de risco de cancro. Segundo datos do Ministerio de Sanidade, o tabaco é responsable do 33% dos cancros nos homes e o 10% nas mulleres. O 90% dos cancros de pulmón están provocados directamente polo tabaco, 50% de cancros de vexiga están ligados ao tabaco, un de cada 2 fumadores regulares morre prematuramente a consecuencia do seu tabaquismo, a metade antes dos 65 anos, o 80% das vítimas de infarto de miocardio menores de 45 anos son sempre fumadores. É dicir, neste sentido entendemos que é vital que o segundo acordo da moción, que é referido a unha campaña de concienciación polo problema das cabichas que se arroxan ao chan e demais, entendemos que debería ser tamén orientada cara a unha campaña de concienciación para o propio hábito de fumar. E neste tamén relacionamos un pouco coa moción do Partido Socialista referido a aqueles programas de deshabituación tabáquica que había implementados tamén polo propio Concello para que se manteñan, para que se doten de recursos e para que se continúen. Eso facer unha pequena reflexión que é referido a que sexamos imaginativos, no referido tamén a pedir ao alcalde que se coloquen papeleiras en número suficiente por toda a cidade que dispoñan de cinseiro. Existen exemplos recentes que se intentaron un pouco, digamos, apelar á proactividade da propia veciñanza. Non sei se lembran na final do Real Madrid contra o Atlético de Madrid, que se situou unhas gabichas cos dous equipos para fomentar que a xente o tirara ali dentro. Entón, sexamos imaginativos e, por suposto, cara adiante. Só teríamos un pero obviamente non votaremos en contra só por iso, e é que entendemos que as medidas represivas non son tan eficaces, que é o punto terceiro un pouco onde se apela a eso, senón que apelamos que a política sexa máis proactiva neste senso. Pero, insisto, apoiaremos a moción, por suposto. Moitas grazas. Sí, señor Rei. Ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. E desexar, por suposto, a nova Concelleira de Democracia Orensana moitos éxitos nestes 3 anos que nos quedan de legislatura, que seguro as súas aportacións serán moi recomendables para todos. Seguindo un poquinho a estela que marcaba o ponente, é dicir que evidentemente as cousas van pouco a pouco e van variando co tempo. É dicir, cando falábamos
outro día, ademais, como ten a moda anécdota, vi unha película dos anos 80 onde a xente fumaba nos hospitales e que non pasaba absolutamente nada, incluso cos pacientes ao lado, é dicir, era algo habitual naquele momento e non lle chamaba a atención absolutamente a ninguén. Hoxe por hoxe é unha cuestión completamente superada, é dicir, a nadie se lle ocurriría semellante cousa. Tamén fai pouco, cando entrou en vigor a lei antitabaco que antes falábamos, levada por noso goberno, lembro perfectamente que había polémicas incluso do tipo de que, bueno, como vas en xaneiro a ir fora a fumar e tal. Cando eu pensaba, pero se en Canadá fai moitos anos hai 30 grados baixo cero, é dicir, moitas veces este tipo de cuestións, este tipo de revolucións levan o seu tempo, e ao final o que hai que conseguir alcanzar é o feito que aquel que fuma sea consecuente con os seus propios actos e que fume para él. Ese é o objetivo final de calquer tipo de medida destas características. Por lo tanto, nese sentido, temos que encamiñarnos e a moción que plantexa a Democracia Orensana é perfectamente válida para ir conseguindo estes obxectivos. Evidentemente, falamos dunha solución moi complicada, non vai haber un policía por cada metro cuadrado controlando que as colillas se tiren o chan, non? Pero é evidente que o que se apuntaba aquí, tanto por Martiño como por Armando, é correcto. Os hábitos vanse cambiando pouco a pouco, hai que empezar por algo. E as revolucións sociais comenzan a veces con pequenas cousas e con pequenas medidas como podrían ser perfectamente a que estamos aquí a falar. Como decía antes, as revolucións son, en outras cousas, perfectamente positivas e temos experiencias como os que estábamos apuntando. Tamén é verdad que nós creemos que as medidas deben ser disuasorias antes que castigar a conduta das persoas que fan este tipo de actos. Eso sí, evidentemente, hai que castigar, pero que seña, en todo caso, o último recurso que podemos plantexar. Hai que tamén que implicar a outros sectores, é dicir, efectivamente, cando o Concello pode aplicar este tipo de medidas está estupendamente, pero é evidente que os hosteleiros, é evidente que os que organizan eventos deportivos, é evidente que os que organizan espectáculos tamén deben estar concienciados de que hai que intentar aplicar este tipo de medidas nos seus actos privados. E tamén, por que non dicilo, as persoas que poderían no seu momento castigar ou educar tamén teñen que ter a formación adecuada. Non parecen caras estas medidas as que plantexa a Democracia Orensana, tanto a utilización de cinceiros adecuados ou a utilización incluso de galar, falaban creo que era de regalar cinceiros portátiles que tamén estaban na opción da moción, parecen que son algo que nunha campaña ben feita son perfectamente asumibles polo Concello de Ourense. Eso sí, hai que intentar evitar posibles feísmos mobiliarios que de alguna forma pudieran facer peor remedio que a enfermedade. E tamén, outra cousa que quería advertir e que tamén me parece importante, sería que a experiencia, hai que seguir a experiencia que pode haber noutros concellos, non sei hasta que punto podemos ser máis ou menos pioneiros nesta cuestión, pero é algo que eu vía reflexionando que non é algo local, é dicir, moitas veces a xente de Ourense pode tirar colillas ao chan, pero tamén está claro que a xente que nos visita pode facelo. Entón, este tipo de medidas son máis efectivas e son supramunicipais, implicando a Federación de Municipios e Provincias, implicando outras administracións, as Diputacións, a Xunta de Galicia, e procurando que este hábito non sea algo local, evidentemente que sea algo xeral, porque isto facilitaría moito tanto a financiación de posibles campañas, como que tamén sería bastante importante, facilitaría que isto fora unha medida efectiva, porque toda a xente que ven a Ourense, que non sea de aquí, sería seguir estes comportamentos, porque as campañas serían evidentemente locais. Simplemente vou engadir que, bueno, que aunque parece unha medida, debido a que non estamos no mellor momento no estado dos parques das cidades, ni no estado da limpeza, esta medida parece un pouco máis anecdótica aparentemente, pero non lle vou a quitar ninguna importancia, porque é un elemento máis para contribuir a que a nosa cidade sea máis limpia e que sea máis adecuada para visitar e para vivir nela. Gracias. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor Araujo. Denlle voz. Señor Araujo Fernández, ten vostede a palabra. Bueno, pois eu, coincidindo con todo exposto por todos os representantes dos partidos que forman esta corporación, agradecerlle a Democracia Orensana que presente esta moción, que ao final é unha reflexión en alto sobre unha realidade, e é certo que nas rúas ahora mesmo o elemento que distorsiona a limpeza son precisamente as cabichas. Simplemente, agradecer e darlle as gracias porque sí que podemos entre todos facer como máis forza e chamar a atención sobre un problema que non é menor. Non vou a decir as consecuencias deste problema porque están perfectamente enumeradas por don Armando de Democracia Orensana e cos matices que fixeron tanto o señor Rei como Martiño. Así que decir simplemente como reflexión que no prego de cláusulas técnicas realizaron no ano 2007 non se tivo en conta esta problemática, xa que os fumadores eran socialmente acollidos
todos os locales. Daquelas aínda non estaba prohibido na súa totalidade fumar, non? A partir da lei antitabaco, os fumadores saen ás rúas e con eles as súas cabichas. O Servicio de Limpeza no ano 2010, según medio servicio, e 2011, coloca máis de 200 de papeleiras con cinceiros e cinceiras na rúa. O certo é que o vandalismo mermou a poboación de cinceiros, das papeleiras, que prácticamente desapareceron. En canto á incorporación de máis mobiliario urbano, temos que dicir que tamén é un problema para colectivos con mobilidade reducida, non? Así que hai que ter moito cuidado, pero xa o matizaron tamén vostedes. Temos que pedirle tamén á hostelería que colabore, xa que ahora mesmo o número de terrazas que existen, máis os das mesas altas que están colocadas á porta de calquer establecemento, que é habitual que o mellor o propio hosteleiro teña os cinceiros en riba desas mesas, pero tamén é habitual que os clientes estén constantemente tirando as cabichas á rúa, non? Ante a proposta dunha campaña de concienciación, eu, se lles parece, o traslado á Xunta de Área, existe no pliego de condicións técnicas na oferta da concesionaria de limpieza un apartado precisamente para facer este tipo de campañas, e o que podemos é diseñar unha e compartila con vostedes, que nos próximos meses se traballe en esta cuestión. No que se refire ás medidas coercitivas, decirles que a vixente ordenanza de limpeza do ano 1995, no seu artículo 7.1, di: prohíbese botar á vía pública todo tipo de residuos como papéis, envoltorios ou calquer outro desperdicio ou similar. O artículo 43 da propia ordenanza establece como infracción leve botar desperdicios na vía pública sancionada con unha multa de 90 euros. Por lo tanto, existen xa medios para perseguir a prohibición de botar as cabichas á rúa na nosa cidade, e eu coincido con vostedes que o ideal é primeiro informar sobre esta cuestión e, se eso, logo sancionar, aínda que, como exemplo dos últimos meses, atrévome a decir que foi moi efectivo e apenas sancionable, por exemplo, chamar a atención aos cidadáns cando cruzaban mal ou cando cruzaban en vermello, e é que se chamou a atención a máis de 500 cidadáns e só se montou en torno de 12 persoas, non? Algún incluso agrediu a un axente da autoridade, xa non pasou a cousa, que dicir que estaba perfectamente justificada a sanción. O digo para non caer na demagoxia de vamos a intentar que pase, pero non vayamos a sancionar a nadie, non? Coincido con vostedes que o importante é advertir, temos o exemplo reciente, ahora todo o mundo se cuestiona a hora de cruzar en roxo, cuidado que igual multan, porque vostedes, como eu, escoitarán nos semáforos ese tipo de conversas, e só se multou a 12 persoas e se advertiu a máis de 500. Así que en isto penso que podemos emprender unha guerra en conxunto á corporación contra este elemento que distorsiona tanto a limpieza da cidade, e repito, unha vez máis agradezcolle esta proposta. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten novamente, se así o desea, por un espazo de 3 minutos, señor Ojea. Señor Ojea. Bueno, o que dice Ourense en Común de que o tabaco é un problema sanitario, eso xa sabemos. O que pasa é que non o facemos constar porque tratamos de ceñir a moción ao ámbito das competencias municipais, o sea, non é, ese é un problema do Ministerio de Sanidade ou da Consellería de Sanidade, o concienciar para que non se fume ou alertar sobre os problemas do cáncer e todo eso. Estamos perfectamente informados sobre o tema, pero claro, non é o noso cometido, afiñémonos ao municipal. Fíxese, estamos informados sobre o tema que hasta coñecemos o tabaquismo no ámbito psicoanalítico. Dicen os expertos en psicoanálisis que moitas das persoas que tiran a cabicha ao chan responde a un acto do subconsciente de que se sinten culpables de fumar esa basura e que entonces é unha maneira do subconsciente freudiano de decir, pois eu non sei como estou enganchado a esta merda, non? Pero, bueno, esa é unha cousa do psicoanálisis. Entón, xa non nos metemos nin en cousas sanitarias que non son da nosa competencia, nin no psicoanálisis do tabaquismo, que tamén ten o seu interés pos expertos. Nos ceñímonos ao ámbito da competencia municipal. Tratar de concienciar con cargo as partidas, digamos, de comunicación do Concello, porque ademais hai unha cousa moi importante, o recoller esas cabichas costa unha millonada. O sea, as máquinas que cada noite teñen que recoller as cabichas, se non se ensuciase, esas máquinas o mellor podían estar limpando, por exemplo, no perímetro rural.
porque é unha cousa importante, o sea, o problema da limpieza non está tanto en limpiar como en non ensuciar, o sea, se non se ensucia tanto, as máquinas o mellor en vez de pasar cada día poden pasar cada 3, e o resto do tempo poden estar limpando pois o mellor o perímetro rural que xa se teñen queixado de que non está tan atendido, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, tamén hai un problema económico, o sea, hai un coste económico no asunto tamén, non? A parte do coste ecolóxico e tal. E, bueno, nada máis, eu creo que quedou perfectamente. Bueno, o tema da represión, pois mire, nós pensamos que sí, efectivamente, primeiro hai que concienciar, por eso está posto en terceiro lugar o das multas, non está de primeiro nin de segundo. Primeiro está o deixar facer que a xente se conciencie do problema, pero despois pasa pois, o mismo que pasou co cinturón de seguridade. Se a xente que non termina de entender que ten que poñer o cinto, pois pónselle unha multa, pero eso pasa con todo, non? Entón, claro, esa sería a terceira fase e sempre serían casos excepcionais, como ben dixo o concelleiro do Partido Popular, que puxo o exemplo dos de cruzar dos peatóns, non? Todos sabemos que as multas das penas as penas de xulgado, etcétera, en realidade son, afortunadamente, a excepción da convivencia. O sea, as leis están feitas pois para unha minoría social que as transgrede. A maioría da xente pois cumple cas normas, non? Ese é o asunto. De vez en cuando pois hai unha persona que as transgrede, para iso están as leyes e para iso están as multas, pero efectivamente esa non é a norma, sino a excepción. Bueno, pois nada, agradecerlle o apoio á moción e nada máis. Moitas grazas. Sí, señor Vázquez Mato. Grazas, alcalde. Eu comprendo que hai que confrontar e estamos nun clima electoral, entonces hai que tirarlle a pedra ao de enfrente. Entón, bueno, estou de acordo con todos, pero Ourense en común, porque isto non é competencia municipal, porque estas cousas, eu, de verdade, non iba a confrontar, si todo o contrario, con maior ánimo de construir. A saúde pública é competencia municipal e existía un programa de deshabituación tabáquica que seguro o Partido Socialista vos poderá informar do programa que fixeron, da cantidade de xente que recibiron, e iso é competencia municipal, é dicir, a saúde pública dos nosos veciños é competencia municipal. Insisto, non era por confrontar e é evidente que non é recíproco. E no referido ás sancións verbais, simplemente apuntar, Pepe, que eu o que decíamos, de feito falámoslo na mesa de mobilidade no seu momento, que as sancións verbais, digamos que teñen un impacto de disolvencia e temporal, é dicir, que é no momento no que estadio no que estamos, pero se non é acompañado con campañas de educación e de información, digamos que ese medo vai pouco a pouco mermándose, non? E entonces por eso un pouco digo que se faga incidencia nese segundo punto da moción, que a mí parece unha moción fantástica e non teño ningún tipo de problema en decilo, e que apoyaremos a moción de Democracia Orensana. Moitísimas grazas, señor Rei. Bueno, pois por empezar un poquinho por señor Araujo, por tamén polemizar un pouco. Decir, cando decía que o tema dos accidentes de tráfico, os atropellos e todo eso, que se solventara, alégrome que pense eso cando estuvo 2 meses mareando a perdiz o goberno municipal. Quero dicir, a solución finalmente era utilizar a ordenanza que había cos medios que había. Esa era a solución milagrosa. Estuvimos, despois de non sei cantos atropellos despois, chegamos a esa conclusión. Cual, hombre, me alegro, pero hai un reconocemento implícito da inacción do goberno naquel momento. Tamén decir que estamos, parece que todos de acordo que o principio de todo é a educación, é procurar, de alguma maneira, crear un hábito adecuado entre os ciudadanos de Ourense. Eu, aunque é un tema de carácter general e, polo tanto, non afectaría a unha cuestión municipal, decir que eso tiña un nombre propio que se chamaba Educación para a Ciudadanía. É dicir, moitas veces, cando os socialistas defendíamos esta materia, era porque este tipo de cuestións, evidentemente, apréndese no ámbito familiar, pero tamén se aprende no colexio, apréndese educando como? Educación para a ciudadanía. Non solamente son matemáticas, non solamente é xeografía, non solamente é historia, hai tamén unha cuestión que son os hábitos sociais, entre esos podía estar perfectamente implicada esta materia, que tamén lembro que o Partido Popular escribironse horas e horas de debate sobre ese asunto para rechazar esta asignatura. Bueno, decir que a mí sempre me parece que os países nórdicos, especialmente os escandinavos, son un exemplo a seguir, son posiblemente as cidades máis limpias de Europa e posiblemente tamén do mundo, e o mellor temos tamén que reflexarnos ese escaparate e ver como sempre aplican medidas vanguardistas que nós de alguma maneira deberíamos copiar, porque son o exemplo máis claro
do que é unha cidade limpa e exemplar. E ojalá que esta medida tamén vaya marcada nunha ofensiva do Concello para outras moitas cuestións, como pode ser loitar contra os actos vandálicos que costan o erario público, como pode ser a limpeza por o que pasa cos animais domésticos ou a humanización do tráfico, loitar ou seguir mellorando o tema da reciclaxe ou o cuidado dos espacios públicos, nada máis. Moitas grazas. Os últimos 3 minutos para o señor Araujo, si o estimo oportuno. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu, aproveitando esa introducción polémica que dio o señor Rei, convídolles a que demos unha volta por a cidade e que vexamos que nos últimos meses o servicio de tráfico fixe un esforzo importante por mellorar a señalización tanto horizontal como vertical na cidade, o igual que a Xunta de Galicia está facendo un esforzo nos viales que lle corresponden, o cal lle está agradecido a este goberno, nos viales que lle corresponden para evitar precisamente ou para que no futuro non se produzcan os accidentes que se producían habitualmente, como é o caso da carretera da Granxa ou Marcelo Macías, non? Igual que a Concellería de Educación, a Concellería está facendo esforzos por concienciar e, sobre todo, no ámbito educativo, ou estes días se celebra unha campaña importante no Parque Barbaña precisamente para evitar no futuro accidentes, para mellorar o comportamento. É dicir, eu penso que en ese sentido seguramente se pode facer máis, se fará máis, se traballará máis na mesa da mobilidade e se está falando estes días precisamente de pacificar o tráfico en base a un encargo que nos fai a mesa de mobilidade, a un grupo máis reducido de persoas para traballar na implantación da bici como medio de transporte habitual na cidade. En este sentido, eu penso para o que vale hoxe esta moción é para poñer un problema en riba da mesa e no que estamos de acordo todos, e eu penso que a partir de agora pois melloraremos. Eu estou convencido de que melloraremos, non? Porque ao final se pon da actualidade e calquera de nós de chamar a atención a aquel que tire a colilla. A mí me ten pasado algunha vez e me consta que incluso algún compañeiro cando acaba de fumar pisa o cigarro e anda con el o mellor uns cuantos metros porque non encontra unha papelera. Tamén hai que poñer máis papeleras, non? Pero é importante esta cuestión, poñela en valor, así que non me queda máis que volver a decirles que lles agradezco a presentación desta moción e ao resto de grupos que a apoyen. Moitas grazas. Pasamos á votación, polo tanto, votos a favor? En contra, abstencións, 26 votos, polo tanto, a favor, 0 e 0. Queda aprobada esta moción. Pasamos á seguinte moción, a 6.8, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á eliminación de pintadas na cidade de Ourense. Entendo que a vai a defender tamén o señor Ojea. Denlle voz ao señor Ojea, por favor. Gracias. Ten vostede a palabra. Hola de novo. Bueno, a mí non me gusta nunha moción facer referencia a ninguna moción anterior, pero vou facer unha pequena excepción. Martiño, eu nunca en ningún momento pretendín confrontar o asunto. Sencillamente dixen que o tema sanitario, pois entendimos que este días nosas competencias e por eso non foi tratado, porque realmente o problema ramifícase moito máis alá. Hai problemas sociais derivados, como son o ruido nocturno, que tamén é un problema de saúde pública, etc. Pero, bueno, sencillamente é por eso. Non había ningún tipo de propaganda política nin encuberta, nin moito menos conflito persoal. Agora, o tema é bastante parecido, no fondo, inda que non sea na forma, é o tema das pintadas. A min gustaríame, o señor Ujier, por favor, o señor Bedel, si pode repartir aquí, para que así pode habelo, denlle unha a cada portavoz que fa do grupo, e tamén un bo alcalde, para que podan ver, sin teñer que agudizar a vista, unha campaña que fixo a Xunta de Galicia no ano 2014. Aquí teñen unha campaña que seguramente lembrarán, donde aparecen dúas fotografías, unha delas dice non o queremos ver, e aparece aí unha cidade chea de pintadas e de basura. E un pouco máis abaixo dice queremos velo así, e aparece a cidade, pois a calle, a mesma rúa, limpa de pintadas, non? Bueno, pois isto foi unha campaña do goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, entonces, bueno, sencillamente imos nesa liña, non? É unha campaña do ano 2014, tal como está aí anotado no recorte. O problema das pintadas penso que non precisa de moita explicación o problema que supón,
Por un lado están as pintadas do mobiliario urbano, xa non me meto xa no destrozo que falaban antes das papeleras, vámonos ceñir as pintadas, aunque xa sabemos que a cousa é máis complexa. Hai, por un lado, un mobiliario urbano que se estropea, está a parte estética que é importante, porque se gastamos cartos en poñer a cidade bonita cando facemos xardís, cando facemos adornos, estatuas e tal, e por outro lado nos inhibimos de non cuidar que non se ensucia ou que unha estética negativa á fe, non estamos facendo nada. E despois tamén está o problema das pintadas en propiedades privadas, que son un problema. Ayer chamábame unha persona que ten un negocio na parte histórica da cidade e me decía que, ademais, moitos destes negocios que teñen unha viabilidade sempre no límite, non? E moitos deles que están empezando, é que lle supón un coste enorme cada certo tempo ter que limpar as pintadas da fachada, porque, ademais, o seguro non se lles facía cargo, porque o consideraban acto vandálico, non? Entón, vostedes pensan a cantidade de negocios que están no límite da rentabilidade, entre outras cousas, porque, mellor, moitos deles están empezando, e que teñen que destinar unha partida de cartos a limpar unhas pintadas porque un simpático de vez en cuando vai por ali e lle pon un autógrafo, que ademais tamén me dicía esta persona, e ademais firman co nome, o sea que a policía local debería saber queñes son, non? E a esta mesma persona me dicía, a nós exíxenos, como estamos no centro histórico, unha determinada estética, unhos toldos de un determinado color, un determinado material que sea coherente co entorno, e despois isto está cheo de pintadas e aquí non ha pasado nada. Aí parece ser que hai unha especie de contradición. Bueno, nós o que pretendemos é o que dice esa campaña, que por certo é unha campaña do Partido Popular. Non queremos ver a cidade así. Falaba un día con un experto psiquiatra daqui da cidade, ou non sei se lle molestará que o nome, pero bueno, o señor Lamas, que ademais ten escrito varios libros sobre o tema, e decíame que a esa presencia ubicua das pantallas, das pintadas, a cidade sucia, a cidade, ademais de xeito impune, o sea, parece ser que esas pintadas teñen bula para estar aí, eso non pasa nada, eso é normal. Que eso introducía no subconsciente colectivo, ese feísmo introducía unha actitude ante a vida, digamos, de pasividade, de negativo. Bueno, un experto psiquiatra que me decía que eso era moito máis negativo, non solamente xa no aspecto estético, sino no aspecto psicolóxico, no aspecto cognitivo das persoas. Vénseme a idea que os psicólogos din que cando unha persoa está na casa e non pode salir porque está enferma, e inda que ninguén a vaya a ver, que este na súa casa, e dicenlle que se levante, que se asee, que se peine, que se vista ben, que se poña guapa ou guapo, inda que este solo na casa e non o vaya a ver ninguén, porque eso que lle dá unha especie de amor propio, de autoestima, de toda esa clase de cousas que lle vai facer afrontar moito mellor a súa vida, os seus problemas. Bueno, pois, se unha persoa, inda que ninguén o vaya a ver, solamente polo efecto psicolóxico que lle produce o asearse, o poñerse guapo, o pintarse, no caso das persoas que lle guste pintarse, funciona así, como non vai funcionar no caso dunha cidade, non? O sea, poñer a cidade bonita non solamente afecta a estética, sino a propia psicoloxía, a nosa actitude ante a vida. O mellor, se vemos unha cidade bonita, o mellor cambia moitas cousas. Vénseme agora a cabeza un relato de García Márquez, no que, non sei se o lerían vostedes, aparece un náufrago morto nunha playa, e recólleno, e ya empezan a facer cábalas de quen é, de que supón eso, e acaban transformando a cidade porque empezan a poñela bonita, e todo aquilo, e cambia, como cambia todo, non? Pois, bueno, pois esta é un poquinho a idea da moción que quero que está. Moitísimas grazas. Sí, o señor Doval, denlle voz ao señor Doval. Ten vostede a palabra, señor Doval. Gracias, señor alcalde. Evidentemente que toda esa especie de firmas e taqueos indiscriminados pola cidade pois danan un pouco a imaxen, pero a moción tiña a sensación de ser un pouco guillotina, é dicir, non guillotina no sentido de que o que pinta cortamos a cabeza, é dicir, o único método é sanción pura e dura, incrementar penas
tal cual. Creo que falta un proxecto de reinserción, porque esos son hábitos como das cabichas. Entonces, vamos a ver a cousa. Faise unha especial referencia aos sprays na pintura. Sancións máis duras contra os que atenten contra o patrimonio. Estamos a falar de xente, normalmente xente xoven, que o que necesita é unha reinserción, unha educación cívica. Xa, se non me equivoco, na policía local hai un equipo denominado P70 cunha labor específica de fotografía e archivo desas firmas para tratar de buscar os causantes das mismas. Tamén existe un centro que, por rapaces que teñen problemas deste tipo, pois a súa reinserción, pero non con sancións máis duras, con traballo social que coeduca e leva por outro xeito. E digo, é evidente que hai que corrixir esas condutas, pero sin esta rotundidade de sancións máis duras. Noutras cidades, estes rapaces que teñen o vicio de pintar necesitan os seus espacios para pintar. Na Coruña, o túnel do Ventorrillo é un espacio libre de pintura que figura na xenda cultural da cidade da Coruña. En Ordes, as medianeiras das rúas, o Concello as pon, cando se cae un edificio e quedan unhas paredes libres, pois teñen liberdade para pintar nesas medianeiras hasta que non se construye outra vez. Auténticos festivales para que esa xente, o seu vicio de pintar, pois o faga en espacios que o propio Concello lle facilita. Na nosa cidade, xa non digo que hai moitos e moi bons artistas de grafiti. Podemos ver por toda a cidade persianas e persianas pintadas por estes grafiteiros que fai uns anos, pois se denominaba a través dos medios sempre os vándalos. Eu tuve un día, me aburría que nos meses de marzo e abril de todos os anos nos medios de comunicación sería gasto do Concello en vandalismo urbano. E logo chamábamos os medios de comunicación e sempre se señalaba co dedo os grafiteiros. Pero nesas tertulias nunca había un grafiteiro ali para que dire a súa opinión. Un día me fun a un concurso de grafiti que vi na Casa de Xuventude, me colei por ali e me miraban raro porque evidentemente a miña pinta e a deles diferenciaba bastante, pero bueno, quedeime por ali, cando acabei, eles para recuperar un pouco o seu diñeiro subastaban os grafitis e comprei un par deles. Foi a forma con que empecé a contactar con eles e a preguntarlle por que, en lugar de estar cun ollo nunha parede e outro mirando a ver se había a policía, por que non facemos as cousas ben? Por que non pedimos un permiso e facemos un seguro? E a partir de aí as cousas foron cambiando. Hoxe, esos grafiteiros son contratados incluso polo propio Concello para facer cousas. E eses xa non pintan eso, xa teñen un medio de vida. Por eso digo que a dinámica é outra totalmente distinta que a sanción por a sanción. Se estamos en sesión fotográfica, pois facemos sesión fotográfica. Isto é o que fan os grafiteiros. Este é a ponte de Herbedelo. Esta pode ser a ponte de Herbedelo se o facemos os traballos ben. Este é o río, o regato dos Muiños, o Armañica, onde ao Carrefour. Se chamamos un grafiteiro, pode ser isto, esa ponte. Entonces, quero dicir que non son solamente taqueos e pintadas, sino que hai artistas e que estes artistas que no seu día eran detidos por a policía local e tiñan os seus problemas, conseguimos que se reconvertiran en artistas e que tiveran un medio de vida. Por eso non podemos votar a favor desta moción porque nos parece contundente e pouco menos que lle chamamos guillotina porque parece que se que o que pinte hai que cortarlle a cabeza. Nada máis. Moitísimas grazas por parte do Partido Socialista. Señora Geitos, ten vostede a palabra. Buenos días, señor alcalde. Buenos días a todos e a todas. Señor Doval,
yo creo que la moción que trae hoy Democracia Orensana no se está planteando verdaderamente el tema de los grafitis. Fíjese usted, los grafitis era una expresión como arte en varias civilizaciones, sirviendo incluso en Roma. En Estados Unidos, en Nueva York, en los años 70, la juventud lo que hizo fue manifestarse en los suburbios para protestar por la clandestinidad que tenían en ese momento. Pero yo creo que la moción que trae Democracia Orensana es completamente diferente al tema de los grafitis. Yo estoy de acuerdo que tenemos que tener esos espacios para esas grandes personas y esos grandes artistas. Atajar los problemas de la limpieza en la ciudad es importantísimo. Concienciar a los ciudadanos de la importancia de sus acciones. Ante el fenómeno urbano de las pintadas vandálicas y los continuos daños que ocasiona, con especial incidencia en los espacios públicos, monumentos históricos, es preciso adoptar medidas en muy diversos ámbitos. Creemos que el primer paso para conseguir la codiciada hazaña pasa por hacer una radiografía del estado de la ciudad, elaborar y desarrollar un plan de actuación, una batería de medidas educativas, preventivas, sanciones y medidas de limpieza con las que se pretendan dejar la ciudad con una imagen de gran convivencia ciudadana en el espacio público. Hablamos anteriormente, en la moción anterior, perdonar por decir anteriormente y anterior, de la convivencia. La convivencia que impulse medidas de concienciación social y ciudadana, estrategias educativas, enseñanza del respeto por el bien común, transmitiendo a los escolares los valores del patrimonio histórico e informando sobre la dificultad técnica y el coste económico de la limpieza de las pintadas vandálicas. Prohibición de realizar pintadas en cualquier vía pública o privada. Deben arbitrarse medidas preventivas y disuasorias, entre ellas la agravación de las sanciones y la intensificación de la vigilancia. Sí que es cierto que en ciudades, incluso como Salamanca, en el tema del arbitraje de las medidas preventivas de la agravación de las sanciones, analizan la posibilidad de sustituir las sanciones por trabajos en beneficio de la ciudad, siempre que el carácter de la infracción lo haga conveniente y medie la solicitud del interesado. Contemplar la creación de un archivo técnico que incorpore los tratamientos más adecuados de limpieza para cada tipo de material. Como conclusión a mi primera intervención, las pintadas y otras conductas de ensuciamiento y afeamiento no solo devalúan el patrimonio público o privado y ponen de manifiesto su deterioro, sino que principalmente provocan una degradación visual del entorno que afecta a la calidad de vida, que bien decía el señor Ojea, de los vecinos o vecinas de Ourense y, sobre todo, aquellas personas que visitan esta ciudad. Muchas gracias por mi primera intervención. Moitísimas grazas, señora Geitos Gude. Ten agora a palabra o señor Araujo Fernández. Ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Coincidindo no 100% da exposición que acaba de facer doña Juana, eu queríalle matizar a don Miguel Doval. Eu supoño que se olvidou de decir, supoño, non creo que sea intencionado, que o goberno municipal neste caso e os gobernos anteriores, eu recordo cando vostede non estaba nesta corporación, que ademais foi un precursor en ese sentido e que colaborou ou uniu a un grupo de persoas que se dedicaban a pintar e se decoraron moitos lugares da cidade gracias á súa iniciativa, que como puxo exemplos de outras cidades, eu quería recordarlle que atopou además no Partido Popular daquel momento esa comprensión e incluso se lle facilitou o material a estes mozos e mozas para que fixeran eses traballos, non? E fai uns meses, nada máis o comezo do mandato, puxémonos de acordo. O único que ao mellor cometemos o error de deixar de xestionar a vostede porque quere apañar todos esos votos. Me refiro que foi cando lle decíamos, don Miguel,
perfecto. Se vostede conoce a este grupo de mozos e mozas que queren facer algo creativo, pois aí teñen o espacio público e se lle facilita o material e froito dese traballo hai hoxe unhas pintadas fantásticas nos accesos ás zonas termales, que foron froito desa colaboración, non? Quer dicir que con eso esta cidade xa está nesa línea ou cando se plantexa parar os accidentes se fai unha pintada no parque coñecido como das Zapatillas e se promove unha iniciativa en ese sentido. Pero aquí non estamos a falar deso. Aquí estamos falando do que anda con un spray a escondidas e vai emborronando o casco histórico, vai firmando coas súas firmas particulares ou vai destrozando o mobiliario público e senón nada máis ir ao parque, por exemplo, Miño, que se gastou unha fortuna ao Concello en colocar xogos carísimos para que despois vayan uns tíos estén rascando neles e estropeándose, ou como pasou outro día no Parque Barbaña, nada máis colocar a madeira, que xa vai un ali a rascar a madeira. Estamos falando dos que afean esta cidade, dos que cometen un delito contra o patrimonio, que é a vocación da moción de don Armando Ojea. É dicir, aquí eu creo que deberían escapar ustedes de querer captar un voto destos delincuentes. Por que hai que chamar delincuente? Aquel que estropea unha fachada dun espacio público ou privado, e iso ten que ter unha sanción e non temos que ter ningún complexo de aplicarlle unha sanción. Ou é que pasa? Que despois o comerciante, como decía don Armando, que lle emborronan o seu negocio, tense que estar compadecendo daquel que llo emborronou. Cuidado, é que non mezclemos as cousas. Non é o mesmo tirar unha colilla á rúa que o tío que vai tirar a colilla que a intención de prenderlle lume ao monte. A ver se deixamos de... Non deberíamos mezclar as cousas, sobre todo o que é un delito, diferencialo do que é unha mala conducta. E neste caso estamos falando de un delito. E nos teñen a cidade penosamente pintada. E iso hai que correxilo. Que pasa? Aquí hai varias cuestións. Primeiro, correxilo de entrada é carísimo e temos que buscar unha partida para elo. Existe un conflicto de interpretación, que é unha cuestión que se está traballando desde fai meses entre os técnicos municipales e a empresa de limpeza, porque a empresa de limpeza interpreta o pliego no sentido de que eles só teñen que limpar aqueles espacios que son públicos. Falan de que non teñen a obligación de limpar as fachadas as fachadas privadas. O Concello interpreta o contrario, levo interpretando desde fai tempo, non é que me haya inventado eu, quer dizer, existe ese conflito de interpretación no pliego, igual que outros moitos, que se non nos poñemos de acordo acabarán indo ao Consello Consultivo. E aquí entra esta cuestión. E despois tamén hai un tema importante, que é o caro, que é aplicar ese produto anti-pintadas, que me falan, creo que hai en torno de como 6 euros metro cuadrado, máis que dicir, que iso podese facer a partir de agora, pero non se pode de repente adoptar unha medida de choque global. Con esos matices que lles acabo de poñer en riba da mesa, desde logo que completamente de acordo coa moción, e tamén é verdade que non podemos ter un policía en cada esquina, pero ao mellor podemos plantexar como corporación ou como goberno municipal, ca colaboración da oposición, de utilizar elementos disuasorios, que decir, tipo en lugares conflictivos como sistemas de videovigilancia ou de grabación ou calquer outra cousa que impida precisamente que se vaya a arranxar un parque que sepamos que o día seguinte ese parque vai estar destrozado por un terrorista do espacio público, que non ten nada que ver cos creativos que fan grafitis. Por eso a mí me parece importantísimo que hoxe quede claro aquí, e vostede incluso pode diferencialo aínda, estará a tempo, pero separar, que decir, e podemos estar de acordo con unha cousa e coa contraria, non temos por que estar en conflicto en este tema. Eu, por a miña parte, non teño nada máis. Gracias. Moitísimas grazas. Ten novamente a palabra por un tempo de 3 minutos o señor Doval. Señor Doval Garza. Ola de novo. Bueno, xa llo dixeron os compañeros de corporación. Isto non ten nada que ver cos artistas que fagan dibuixos cos seus grafitis, absolutamente nada que ver. Hai xente que pinta moi ben e que fai uns cuadros ou grafitis ou murales estupendos. Parecen moi ben, pero iso non ten nada que ver co que estamos falando. A min, se ven un artista e me pinta las meninas na fachada da miña casa, e pinta las meninas de Velázquez, non o quero, porque sin pedir permiso non ten por que pintar nada na fachada dunha casa que non é del. Como se pinta, xa lle digo, as meninas.
porque según esa mesma historia de que non é que ten que se expresar artísticamente, entón mañá ven un escultor cun un cincel e cun martelo e esculpe el pensador de Rodin, pois o mellor na estatua que xa está posta ali ao lado do pabillón en pedra ou nunha fachada. Iso non ten nada que ver co que estamos falando, o sea, por encima do valor do arte está o respeto ás persoas e o respeto á propiedade axena. Entonces, o primeiro é o respeto aos demais, o respeto ás propiedades públicas ou privadas e despois é o arte, con todo o que eu aprecio o arte, pero claro, o primeiro é o primeiro. Entón, eu quero entender que o señor Doval non redactamos ben a moción ou tal. Isto non ten nada que ver coas persoas que fan arte cun spray. Que, bueno, que habrá que habilitar espacios? Pois sí, seguramente, porque, bueno, hai moitas máis formas de expresión artística, ademais desa, que ao mellor tamén demandan espacios. Pero iso non ten nada que ver co tema da moción, absolutamente nada que ver. Estamos falando das persoas que, con independencia do valor artístico, alto, baixo ou nulo do que dibuixan, que a maioría das veces é nulo, pero, bueno, esa é a miña opinión, porque tampouco quero sentar cátedra neso, emborronan o que non é deles. E xa lle digo, non ten nada que ver coa calidade artística, como se pintan as meninas no que non é deles. Non estimamos que eso sea correcto. Entonces, despois, ainda por encima, que dista moito de ser as meninas. Que ademais o fan, como posiblemente decía o señor Araujo, que ademais sabe do tema porque ten experiencia, seguramente o fan ao mellor incluso cunha intención deliberada de facer dano, non de expresarse ao mellor artísticamente, porque eu dudo moito de que unha persona que vaya firmando cun anagrama por todas as persianas dos negocios da cidade teña verdadeiramente deseo de expresarse artísticamente. Para min, que quede protestar contra a sociedade, non? Pero, bueno, claro, é unha... Despois temos o tema das famosas pintadas políticas. La barricada cierra el tráfico pero abre el camino. Bueno, sí, xa sabemos que na historia moitas veces as pintadas trouxeron cambios, pero que nas fixo someteus ás consecuencias, que é o que decía, por exemplo, Lutero King. Moitísimas grazas. Agora sí, entonces, señor Doval, agora... Ben, pois posiblemente ou non entendín ou leí mal a moción, pero aquí fala de son obxectivo dos sprays de pintura, pero bueno, non vamos a entrar no tema porque o vandalismo urbán é moito máis que isto, é dicir, porque non incluímos tamén as señoras que van pola beira do río e se levan as plantas que acabou de sementar o señor Araújo. Iso tamén é vandalismo. É dicir, é que hai moitos vandalismos, non é solamente isto. Señor Araújo, eu isto practicado de fai moitos anos e non pedía votos. Non mezclemos allos con cebolas que non ando pedindo votos con isto. Isto foi unha historia que empezou moito antes da historia dos votos. E, por suposto, que respeto absoluto á propiedade privada. É dicir, sempre que, ao menos, se fixo algunha pintada foi co permiso correspondente ben da propiedade privada ou ben da titularidade da institución que deu ese permiso. Entonces, eu penso que a moción é coxa porque señalamos demasiado co dedo a unhas persoas solas cando os vándalos hainos de moitas clases e moitos motivos. Podemos pasar o fin de semana por a Penacorneira e vemos os arboliños. Señor Araújo, quantos árboles repuxo en Penacorneira? Iso non é pintada, pero é vandalismo. É dicir, nas beiras do río, quantas plantas se poñen e se levan á noite as señoras que levan unha bolsa de plástico? Efectivamente que hai premeditación e alevosía, porque eu cando salgo da casa non salgo con un spray metido no bolsillo, nin con un rotulador de ácido, non? Iso é xente, pero que iso é como que cruza en vermello. É dicir, é xente que anda pola vida de outro xeito, e por iso que hai que meter a todo o mundo nese lote e non especificamente os que andan con un spray. É dicir, somos
somos moitos os que temos defectos, pois, a mellor educativos, entonces, a moción non me gusta porque señala co dedo exclusivamente a un tipo de vándalos e hainos a montós e a patadas de todas as razas. E iso é como os ladróns e os demais. É dicir, estamos todos en contra deso, pero seguirá habendo sempre. Nada máis. Moitísimas grazas, señor Doval. Señora Geitos, ten a palabra. Muchas gracias. Claro que estamos hablando del vandalismo. Por desgracia, el vandalismo surgió hace muchos años y lo tenemos día a día, pero hoy estamos hablando de una moción que es simplemente de unas pintadas que afean nuestra ciudad. Nosotros sí que vamos a tenderle la mano, que le cojo su frase, señor alcalde, que bien lo decía la primera vez que lo entrevistaron como alcalde. Nosotros sí, el Partido Socialista, sí que va a tender la mano para ayudar en todo lo que sea posible para mejorar la ciudad. Y estas medidas que estamos hablando, como fueron las colillas o las pintadas, son unas medidas que sí que es cierto que puede tener un presupuesto, como dijo usted, elevado, pero yo creo que no. Yo creo que el papel más importante es fomentar y garantizar la convivencia ciudadana en el espacio público. Y como dije anteriormente, hay que enseñar al que no sabe, a lo mejor a los que no sabemos. Y hay que tener unos valores, una convivencia y un civismo. Nosotros vamos a votar que sí en esta moción y sí, señor alcalde, nosotros sí que vamos a tender la mano y no derivamos la responsabilidad de quien no la tiene. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Geitos. Ten agora a palabra, se así o decide, o señor Araujo Fernández. Sí, toma a palabra vostede. Señor Araujo, ten a palabra. Bueno, pois eu sí creo que hai que diferenciar entre os que saen da rúa, ou saen á rúa cunha capucha e cun spray emborronando todo o portal que se lle poña por diante, toda a parede, sexa do casco histórico ou non, daqueles que teñen expresan a súa creatividade con grafitis. É dicir, que eu penso que non, vamos, eu entendo perfectamente a moción, e igual que coincidimos co Partido Socialista, e que, vamos, o que estamos é criminalizando aqueles que nos están destrozando as rúas. E como exemplos podemos, a mí me lle a cabeza ahora, podemos falar da Rúa San Francisco, e si é certo, pero bueno, como as mocións son temáticas, falemos de cada tema, é dicir, porque eu, por exemplo, ocurreseme que cada fin de semana nos viños, polas noites, a xente que ten baños perfectos, cada día mellores, que os hosteleiros cada día se molestan máis en ter uns mellores servicios, e, sin embargo, atopaste en todas as esquinas da cidade xente mesando contra as paredes e un olor apestoso o día seguinte, non? Tamén poderíamos ir por aí. Pero ocurre, por exemplo, a Rúa San Francisco, que é unha rúa que se podería limpar, pero a mí me dá a sensación de que vamos a limparla e o día seguinte vai estar outra vez emborronada, e é unha rúa que está fatal, que está chea de pintadas de arriba a baixo. Ou, por exemplo, que pasou fai uns días no Parque Miño, coa escultura de Xosé Cid, que colleron, tiraron o chan, e unha vez tirada da súa peana, colleron cun spray e rociaron a escultura. É dicir, aí, bueno, non fai falta dicir que non hai nada artístico. Ou como aquelas letras que poñen Ourense na carretera de Monforte, por debaixo da iglesia do Portobello, que fai uns días que estaban chulísimas e se dedicaron a rociar cada unha desas letras con un símbolo. Vamos, que isto hai que, podendo ser, ver quen o fixo e que lle caiga sobre el a máxima pena, sin ningún medo, nada de compadecerte de alguén que vai destrozando así o mobiliario. Entón, en ese sentido, eu penso que incluso poden vostedes cambiar o seu voto e votar a favor da moción, aínda que presentou Democracia Ourensana, porque me parece que é moi acertada en este momento. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Pasamos, polo tanto, a votación neste momento. Votos a favor? Votos en contra?
Abstencións, polo tanto, son 24 votos a favor e 2 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Perdón? Perdón, 2 en contra. Dicen 2 abstencións, perdón, 2 en contra. Pasamos ao seguinte punto, a moción 6.9 do Partido Socialista de Galicia PSOE para a construción dun parque público na zona da antiga estación de autobuses no barrio do Pino. Toma a palabra o señor Rei. Ten a palabra, señor Rei. Gracias, señor alcalde. Bueno, debido a que este pleno parece que vai a ser largo, vou intentar ser breve. En primeiro lugar, decir que, bueno, que o noso partido, o noso goberno municipal anterior, que era do Partido Socialista, como todo o mundo sabe, fixo unha importante labor na mellora do ámbito do que estamos a falar, que é a actual estación de autobuses. Xardíes como poderon ser o parque infantil das Termas ou a reforma da Plaza dos Centos poñen claramente en valor este tipo de actuacións. Tamén pola que era zona, a nadie se escapa que temos 2 centros cívicos, o Centro Cívico da Ponte ou o Centro Cívico das Termas, é dicir, son 2 centros cívicos onde moitos cidadáns daquele entorno disfrutan do seu barrio dunha maneira adecuada gracias á labor que fixo o anterior goberno municipal. O mismo pasaba co campo da feira, ou podemos falar do proxecto que transformaba a Nacional 120, humanizando con aceras, árboles, pasos de peóns, que esperemos que na futura ronda Boulevard Termal podamos disfrutar todos os ourensáns, especialmente os veciños da zona. Decir previamente que cando falamos de todo este tema da chegada do AVE, que ten unha serie de consecuencias, como podía ser o traslado da actual estación de buses, é evidente que para min, polo menos para min, eu creo que para o noso grupo e para o conxunto da cidadanía, o Partido Popular ten unha credibilidade bastante discreta. Non vou abondar neste tema porque logo habrá posiblemente unha moción de urxencia que se aprobada e que se debata, pero está claro que o tema do soterramento que tanto tempo se estuvo a falar en Ourense por o Partido Popular e que agora que están gobernando nin se menciona, ou as cuestións relacionadas con convenios ou acordos que en teoría terían que estar aprobadas xa fai un par de meses e que todavía de hoxe non temos absolutamente nada, fan que este tipo de credibilidade cando falamos de toda esta actuación sella bastante reducida. Esta moción basicamente é unha moción que podía chamar de anticipación, é dicir, temos tempo máis que suficiente, se abordamos o problema que hai actualmente, para facer unha boa obra, unha boa actuación, que aquele espacio non quede abandonado. É dicir, sempre guiándonos por os tempos que en teoría son os oficiales, aínda que logo ao final, como decía antes, ao mellor non se chegan a cumplir, no ano 2018 chegaría o AVE á cidade de Ourense. Isto tería como unha das consecuencias, se finalmente existise a estación intermodal, que a actual estación de buses quedaría sin uso. É evidente que se isto é así, o procedimento administrativo para darlle algún tipo de sentido a ese entorno ten unha duración, é dicir, ten unha duración que tranquilamente podían ser estes 2 anos que faltan ou algo máis. É dicir, está claro que hai que decidir o que se vai a facer, hai que decidir como se fai, hai que intentarse poñer de acordo, polo menos cos técnicos e tamén se é o ideal cos veciños da zona, hai que, en fin, licitar, adjudicar, facer, neste caso, unha obra maior, porque é posible que tuvera algún tipo de demolición. En definitiva, que o tempo aproximado tranquilamente sean estes 2 anos que nos quedan para que isto seña unha realidade. Fai uns días, o señor alcalde decía que, bueno, que se estaba traballando neste último ano, son actuacións que estarse facendo, nos as descoñecemos por completo. É certo que se fala moitísimo da chegada do AVE, que se fala moitísimo da chegada da estación intermodal, pero non se fala nada do que vai a pasar coa actual estación de buses unha vez que non se ubique nese ámbito. Está claro que para mí o ideal sería, se se está a traballar, que polo menos se teña en conta a opinión dos veciños da zona. É dicir, que se fale con eles porque, como, bueno, xa anunciamos, nos fomos por ali por aquelas asociacións e nos deviñan a dar unha serie de ideas que moitas veces a sabiduría popular deben ser aproveitadas. É tan sencillo como ir por ali, falar con eles e ver que tipo de actuación lles gustaría para o seu barrio. Tamén é verdad que de non afrontar este problema o que vamos a ter unha infraestructura abandonada que supoño que será o que non desexamos absolutamente ninguén. É certo que tamén hai un problema xurídico que ven derivado dos anos 80 que hai que abordar, relacionado con unha serie de dereitos edificatorios a cambio de unha parcela que se dedicaba a estación de autobuses, con esa mención, estación de autobuses. Eso pode ser un problema no seu momento, pero temos xuristas na casa, técnicos suficientes para poder solventar esa situación. Si se aborda con tempo suficiente, non se espera o último momento, como se fai moitas veces, por desgracia, na vida política, para solventalo.
Con respecto xa concretamente á proposta de facer unha zona verde na zona, Ourense, se analizamos a historia desde sempre, sobre todo nos últimos siglos, sempre tuvo que cercenar os espacios verdes que tiña por facer actuacións urbanísticas derivadas fundamentalmente pola falla de recursos do Concello. Pode ser o caso do século XIX no edificio de Correos, no Pazo de Xustiza, Pazo de Xustiza Antiga me refiero, nas propias delegacións do goberno que se construen en espacios verdes municipais xa fai máis de 100 anos porque non había recursos suficientes. Por lo tanto, sempre fomos unha cidade que carecimos de auténticos espacios verdes que puderan ser os pulmóns que esta cidade necesita en grandes parques en este tipo de actuacións. Gracias aos gobernos municipais o que conseguimos nestes últimos anos é quizás recuperar gran parte das ribeiras do río que de alguma forma suplen esta carencia. Posiblemente unha actuación nese ámbito fora o principio, xa que se trata dun ámbito moi aproximado, da que sea a Ronda Boulevard Termal, que podía complementar perfectamente esta actuación. Pero por encima de todas estas reflexións que nos facemos na moción, como que sería bastante bo ter un espacio verde, eu quero rematar dicindo unha cosa que para mí me parece o fundamental da moción. É dicir, estamos acostumbrados a ver infraestructuras abandonadas privadas e tamén públicas. Eu solamente vou a poñer un exemplo que non vamos a entender todos, que foi o que puxen no outro día na Asociación de Veciños. A cárcel Bella leva 30 anos abandonada. O sea, no seu momento desplazouse a cárcel para outro sitio, para outro ámbito, e abandonouse durante 30 anos. Podes explicar o que é aos veciños, pero convertirse nun espacio marginal durante esos 30 anos. Ahora estamos a tempo de conseguir que a actual estación de autobuses, unha vez que desapareza dese ámbito. Moitísimas grazas. Ten a palabra por Ourense en Común, señor Doval tamén. Señor Doval, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Coñezo perfectamente as viviendas a que foi referencia, que eu lle chamo viviendas de desprotección oficial. E digo de desprotección oficial porque entendo que nos anos de juicio a ninguén se lle ocurre meter a tantas familias, casi 1000 persoas, nunhas viviendas rodeadas de estradas por todos os lados, co único acceso por pasarelas metálicas. Pero, bueno, eran outros tempos e facíanse estas cousas. Nunca entendimos porque un poquinho máis adiante, nas Torres do Pino, se pode facer un paso de peos con semáforos e na mesma estrada, un pouco antes, tantas familias teñen que pasar por pasarelas e non teñen que, en moitos deles, vémolos a diario, xogándose o pellejo cruzando por onde non deben. Pero non entendemos como na mesma rúa, 500 metros antes, non se pode facer o mesmo, un paso de peos con semáforos. E me levo preguntado moitas veces cada vez que vou ás asociación desa zona. Co vosso compañeiro Ángel témolo comentado moitas veces. Posiblemente sexa que esas sean viviendas de protección oficial para xente humilde e as outras sean de construcción libre para xente acomodada. Posiblemente, non sei. Por todo isto, penso que é un momento e a oportunidade de poñer en valor o entorno e que se sintan, ao menos, compensadas en parte de tanto despropósito. Me gustaría que, porque me parece que sería terrible reconvertir todo en zona verde e unha infraestructura como estación de autobuses que desaparecer. Entonces, penso que a estación de autobuses podría ser ben un anexo ao propio centro cívico da Ponte, donde se concentraran as asociacións das Termas, da Carballeira, de Santa Ana do Pino, que entre elas hai apenas metros de diferencia e que parecen de barrios diferentes. Que as actuacións se pensara no conxunto do espacio, non solamente nas vivendas, no Pino, Tarascón, Bobadela, Paraíso. Creo que a zona precisa de un toque e os veciños están reclamando todos os días en todos os sentidos. Por iso que entendemos que si a unha zoa verde, ampliando a existente, deixando espacios deportivos baixo a estación de autobuses e o propio edificio de estación reconvertilo en centro social cívico para aproveitamento de todo o entorno e, por suposto, buscar solución de intercomunicar a tanta xente ca cidade, porque creo que
non é complicado imaginarse o que é salir da casa e dar 6 voltas para alcanzar a altura dunha pasarela e baixar 6 voltas para descender da pasarela. E iso é simplemente para ir coller unha barra de pan ao supermercado que hai enfrente. Me parece que é suficientemente gráfico, nada máis. Moitas grazas por parte de... Sí, denlle voz ao señor Álvarez. Ten vostede a palabra. Moi ben, moi bons días a todos e benvida aquí a miña compañeira María. Pois nós vamos a ser breves no que é o tema da moción. Señor Rei, pois tú dixeche que iba a ser breve, pero ocupacho 6 minutos todo o lado, non? Entón, evidentemente, non se pode estar en contra dunha moción da que se piden zonas verdes e zonas de desahogo por veciños do Pino. O que non vamos nos alargar é se necesitas máis zonas verdes no outro lado e tal. Nós estamos completamente de acordo con esta moción no tema de que é preventiva, porque como ben falamos, isto polo menos hasta o ano 2018 así non se vai poder dar, non? Entonces, apoiamos esa prevención, apoiamos o que sea zona verde, zona de xogos, tamén que se algún día se fai un parque non se derrumben as infraestructuras que hai ali, que xa están feitas, que nos costaron diñeiro para servicio dos 1000 e pico veciños que hai nese entorno, que aparte son veciños, como ocorre na maioría da ciudad, veciños que superan a maioría os 65 anos para arriba, o sea, hai unha maioría de edad na ciudad que desde logo esa zona non se excluye, por lo tanto no parque, se algún día se fai, que ojalá que sí, teria que levar tamén a súa zona de arboleda e sombras para que a xente maior poida estar ali. Neste aspecto estamos, desde logo vamos votar a favor desta moción. O que sí que, como é verdade, a moción non cabe máis que apoiala, pois como fixo Tejerina no pleno anterior, vou aproveitar un ratiño tamén do tempo que me dan libre para explicar algo que levo dentro, non? Porque sempre lle botan a culpa aquí a Gonzalo do ataque, a oposición tamén. Entón, eu o que vexo é que o Partido Socialista, desde o meu punto de vista, e global que temos falado, estades un pouco deslegitimados para presentar unhas mocións, digamos, desde o banquillo, cando sí que podía delo faer desde o campo de fútbol, o sea, desde dentro, non? Entón, a moción está ben apoiala, todo o que sea sumar e tal. O que non entendo eu é como a un ano, digamos, de goberno, con un ano de goberno, e con 3 que faltan todavía, non sei se quen é realmente o que manda no Partido Socialista, se o fedes por consenso, se é un mes a mes, e non fedes nada por eso. Porque o mismo que non lle chamamos ao señor alcalde, como lle chamamos alcalde virtual, amigo Barquero, tú para mí neste momento eres un alcalde de rueda de prensa. O sea, cada vez que algo non che vai ben, o que ves que o alcalde interrumpe todo o que tiñades vos na programación do partido para estes 4 anos, tú rueda de prensa. Que significa que a rueda de prensa? Que a xente entérase do que tiñades proyectado, pero tamén se entera da vosa incapacidade para levála a cabo. E como tú dixeche antes, Barquero, a democracia trátase de que goberne, digamos, a suma de votos. É tutela. Entón, eu entendo que neste momento tú renuncias, por exemplo, a votar o teu pexón que fixeches, non vale dar unha rueda de prensa mañá. Se mañá dou unha rueda de prensa que me cambiaron o pexón. Non, porque tú tes a oportunidade de aprobar ese pexón. Tú mañá vas dar outra rueda de prensa cando che fagan a estación distinta da que tiñas preparada. Outra vez. E eu xa non sei se botarlle a culpa, digamos, ao goberno de turno ou botarlle a culpa ao Partido Socialista, porque ten a oportunidade, non todos os puntos, evidentemente, do programa, porque teria que ser unha cousa conjunta, pero a maioría dos puntos. Tú falabas moi ben aquí no programa, Barquero, que vou cho ler para que vexas, mira. Agora, por elección dos meus compañeiros e compañeiras, teño a honra de encabezar un equipo cualificado de xente de Ourense que quere traballar por Ourense. Pois deixo traballar.
Moitas gracias. Moitas grazas, señor Álvarez. Ten agora a palabra o señor Cudeiro. Señor Cudeiro, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Buenos días a todos y todas. Yo, señor Rey, cuando leí esta moción en una primera lectura, me sorprendió, dado que se están refiriendo ustedes a unas preocupaciones y peticiones de los vecinos de una zona que ustedes no tuvieron en cuenta en su momento cuando redactaron y formularon y aprobaron inicialmente el Plan General de Ordenación. Yo me pregunté por qué ahora sí y antes no. Claro, esto a mí me lleva a la conclusión de que el plan fue redactado, formulado y aprobado con total oscurantismo, no fue escuchado la ciudadanía, no fueron escuchados los vecinos, hablan ustedes ahora de 1000 vecinos, y sin embargo ahora plantean ustedes una calificación urbanística en esa zona cuando lo pudieron haber hecho ya en su momento que aprobaron el plan general o en los anteriores 8 años que estuvieron de gobierno dando solución concreta a estos vecinos. Pero mi perplejidad llega todavía más cuando veo por segunda vez o leo por segunda vez la moción y me hablan ustedes a la calificación que ese terreno tiene en el plan general aprobado por ustedes y dicen textualmente: no novo plan xeral de ordenación urbana a zona actualmente ocupada pola estación de autobuses recóllese como zona verde espacio libre. Pois non é así, señor Rei. O plan xeral aprobado por vostedes, esa zona, recóllese como equipamento público, non como zona verde. Por lo tanto, pídolle, por favor, que miren vostedes os plans que aproban vostedes antes de facer a moción. Pois bien, tal aseveración como no es correcta y hoy lo que se plantea es un cambio de calificación de una zona de equipamiento de sistema general recogida en el plan general aprobado por ustedes y pasarla a zona verde, a lo cual nosotros no nos oponemos, vaya por delante, pero sí implican modificaciones en los cálculos que tiene el plan general hechos hasta ahora. Hay que hacer un recálculo de los equipamientos del Distrito Norte, hay que hacer un recálculo de las zonas verdes del Distrito Norte y hay que ver si esa es la actuación más conveniente o no, porque también, yo estoy en este caso con el señor Doval, a lo mejor hay que tratar y ver más técnicamente qué es lo que se puede hacer ahí. Si zona verde, si equipamiento, si nuevos viales, que por cierto es lo que piden los vecinos, ampliación del vial y nueva comunicación, como pide el señor Doval, y no centrarse en lo que es una zona verde. Además, habrá que ver quién es el titular en este momento de esos terrenos, que creo que es la Xunta de Galicia, y los posibles derechos que tienen los reversionistas sobre esta cuestión, según contrato que ustedes según conocen. Ello va unido a que habrá que obtener esos terrenos, probablemente por expropiación. Esto implica un coste que, así por encima, va a superar los 2 millones y pico de euros. Espero que en su momento ustedes sean capaces de apoyar una inversión y en los presupuestos esta cantidad de 2 millones de euros que haya que hacer en esta inversión y no pues votar en contra como hoy han hecho para no poder pagar facturas que están pendientes. Por ello, yo lo que les pido es que, dada la complejidad de la cuestión, que vuelvo a repetir, no es que nosotros nos neguemos a que esto se recoja como zona verde, eso sí, previo todos los estudios técnicos y jurídicos y estudio del equipo que está redactando el plan para ver cuáles son las connotaciones que ello lleva, yo les pediría que retiraran esta moción y hiciéramos un mejor estudio, y me ofrezco en conjunto y con los técnicos municipales y el equipo redactor para ver qué soluciones técnicas, tanto de zona verde como de equipamientos, se le puede dar a esta zona. Esto es lo que les pido en esta primera intervención. Gracias. Muchísimas grazas. Ten novamente a palabra por un espazo de 3 minutos o señor Rei. Ten vostede a palabra. Como poderá imaginar, señor Cudeiro, cando eu fago esta moción ou nos equipo esta moción, o primeiro que fago, entre outras cosas, é falar cando eu concelleiro de urbanismo, non? E preguntolle precisamente por este tema, é dicir, por que motivo
recóllese como suelo dotacional, é dicir, non é algo que se me escape, é dicir, outra cuestión é que tal. A resposta é evidente, é dicir, se usted non tardara un ano en aprobar o peixón e que todavía non se prevé que se aprobara, e mañá, polo que fora, o peixón estuviera aprobado e non hai outra estación alternativa a estación de autobuses, e iso queda contemplado como zona verde ou como o que sea, porque automáticamente habría que pechala. Entón, evidentemente, está claro que a calificación ten que responder á realidade do momento. É dicir, a realidade do momento, nestes momentos, é que hai unha estación de autobuses é a única posible. Por tanto, por ese motivo está como suelo dotacional. Mais alá de posibles erratas que poda haber na hora da redacción e que poden referirse ao que ten que ser e non o que é. É dicir, a zona verde, que sería a nosa demanda, é evidente por un motivo. É dicir, aquí é o nacemento do que podría ser a Ronda Boulevard Termal. Pero máis alá de todo ese tipo de cuestións, usted demostra que ten un goberno de burócratas, que está basada en intentar buscar problemas onde non os hai. É dicir, ustedes dime, é que claro que hai que facer un estudio, que non sei que non sei cuánto, pero vamos a ver, se o alcalde dixo que estaban traballando fai un ano neste asunto, en que quedamos? En que están traballando fai un ano ou hai que facer un estudio? O sea, gobernen, sencillamente gobernen. É dicir, solucionen este problema. Hai unha estación que en caso de que chegue a estación intermodal vai quedar abandonada. É dicir, ustedes teñen que dar a solución. Nos lo estaremos de acordo ou non, pero gobernen. É dicir, non llegan a oposición ou non lle pasen a nos a responsabilidade do que hai que facer. É dicir, é logo que non podemos consentir que hai este tipo de contradiccións. É dicir, un alcalde que di que leva traballando neste tema de fai un ano e usted que diga, bueno, retiren isto que lo vamos a estudiar. A ver, vamos a ver, é dicir, que é evidente que aquí hai unha contradicción evidente. É dicir, vamos a ver quen é o goberno e quen é a oposición. En todo caso, eu volvo a dicir o mismo que dixen antes. É dicir, temos unha normativa urbanística e uns estándares urbanísticos que evidentemente hai que cumplir e que nadie pon en consideración. E a partir de aí hai que ter unha idea do que facer con ese solar, con ese terreo, nese ámbito. Falen cos veciños, propoñan ideas. Nos plantexamos que a zona verde sería a mellor, para o noso punto de vista. O mellor, despois dun debate, pois quedase co espírito de que hai que facer algo e que chegamos á conclusión de que non, que é mellor outro tipo de actuacións. Pero, en principio, o que nos consideramos compartido é que é un sitio perfecto para este tipo de actuación. Tamén dicirlle que nos facemos isto en xuño de 2016, é dicir, con 2 anos de tempo. Supuestamente son os plazos oficiales. É dicir, é unha moción claramente de prevención, de anticipación, de que ustedes tomen este tema en serio e que se poñan a traballar no asunto. E se se poñen a traballar no asunto, arreglan con tempo, falan cos veciños, chegan a unha boa solución, seguramente nos contarán con unos, sin máis. Non hai que darlle máis voltas, pero si gobernen. E non digan que están traballando durante un ano e despois digan que, bueno, vamos a ver se estudiamos o asunto. Grazas, señor Rei. Ten agora a palabra de novo o señor Doval. Señor Doval, ten vostede a palabra. Ao marxen dos tempos, dos proxectos, dos estudios, eu é que entendo desde o interés puramente dos veciños que sufren as consecuencias e tratar de compensalos, como decía antes. Isto é unha moción, como dice o señor Rei, de prevención. Vale, pois vamos a prever, porque tampouco temos ningún proxecto de estación modal, nin de estación intermodal, nin estación de tren. Si mañá nos colocan a estación intermodal de autobuses onde está o Rías Baixas, por millor non. Vamos a deixar porque xa afeitos a andar, pois nos dá igual andar un pouco máis e deixar a estación onde está. Entonces, digamos que unha moción preventiva, pero a expensas do futuro. Eu hoxe falo na voz do que me transmiten os veciños e as carencias que teñen hoxe. Si todo axuda a paliar estas carencias, porque xa digo, creo que son evidencias que padecen todos os días, non hai mesquilería velos. Pasarelas como se fora un gueto rodeado por carreteras, e é o que tratamos de corrixir, nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor Álvarez Fernández. Moitas gracias. Díxome aquí o meu compañeiro Gonzalo que igual me podía chamar a atención usted porque non me ciña a moción, pero eu vin aquí como unha moción que falaba do baloncesto foi tratada nos 5 puntos siguientes, entonces pois sigo na mesma, non? Ayer vin na Voz de Galicia un artículo dun socialista antigo que dicía que, vamos a ver, decía que lo que no puede hacer el Partido Socialista es ni comer ni dejar de comer.
Isto non o digo eu, dixo, bueno, un compañeiro teu o que derrotache claramente nas urnas. Pero vou aproveitar tamén unha frase do señor alcalde que dixo antes cando usted acusou ao señor Barquero de paralizar o goberno. Eu vou aproveitar esa frase para añadirlle que neste caso concreto paraliza o goberno e paraliza a oposición tamén. Moitas gracias. Moitas grazas. Moitas veces certa parte da oposición xa naceu paralizada, señor Fernández. Ten vostede a palabra, señor Cudeiro. Gracias, alcalde. Vamos a ver, señor Rey, yo creo que usted da la impresión de que no sabe lo que es su plan general. Su plan general prevé un equipamiento, no dice equipamiento para estación de autobuses, dice un equipamiento público, cualquiera, el que considere el concello que esté el ayuntamiento que esté gobernando. Pero es un equipamiento, no una zona verde. Por lo tanto, si se varía un equipamiento de 15.000 metros cuadrados, hay que ponerlos en otro sitio, porque los estándares después no cuadran. Por tanto, hay que estudiarlo. Por si yo le decía, retire la moción para estudiarlo. No es una moción preventiva. ¿Preventiva de qué? Cuando yo aquí ponga zona verde, pues ya no es una prevención, es una obligación. Y esto tendrá que ir para otro sitio. ¿Me entiende usted? Por lo tanto, tendré que decir al equipo redactor, oiga, es que en el Pleno me han dicho que hay que modificar el plan en este punto. Y nosotros, no se preocupe, vamos a aceptar que se modifique el plan en este punto. Se lo daré al equipo redactor para que lo estudie. Por eso yo le decía, retiren la moción y estudiémoslo, de acuerdo con lo que dice el señor Daval también, para ver si es previsible meter una zona verde, meter un equipamiento, ampliar los viales, hacer la comunicación de un lado con el otro, pero si me obligan a poner zona verde, pues después es zona verde, no lo puedo cambiar, señor Rey. ¿Me entiende? Por tanto, yo le decía eso, no es preventivo, es obligatorio. Ustedes gobiernen, nosotros queremos ahora. Ustedes quieren ahora zona verde cuando antes quisieron equipamiento. ¿En qué quedamos? Son ustedes los que aprobaron esto, no fuimos nosotros. A mí no me preocupa hacer una zona verde, pero yo creo que había que estudiarlo, porque a lo mejor la podríamos obtener sin pagar los 2 millones de euros que probablemente nos vaya a costar si esto lo introducimos en un área de reparto colindante y se lo cargamos a los propietarios en el desarrollo urbanístico. ¿Me entiende usted? Y eso es lo que yo le estaba diciendo que hay que estudiar. Esto es lo que le estaba diciendo. Por lo tanto, gobernamos con lo que ustedes nos dieron. Estamos gobernando. ¿De acuerdo? No obstante, yo no me cierro, el equipo de gobierno no nos cerramos y aceptamos la moción, eso sí, siempre bajo la cautela de que tendremos que estudiar con los técnicos y con el equipo redactor. Bueno, pero una cosa es estudiar y poder poner un equipamiento en la zona verde y otra cosa es lo que ustedes me dicen, solo zona verde de parque urbano. Eso es lo que vamos a estudiar. Muchas gracias. Moitísimas grazas, señor Cudeiro. Entendo que hai unha petición de retirada e que o partido non o acepta, pero como hai petición, creo que o secretario xeral me comunica de que hai que votar esa petición. Así o comunica o secretario xeral ante o que un concelleiro acaba de solicitar e expoñer, sin entrar en outro tipo de consideración. Por lo tanto, procédese a votación. Votos... Sí, iba a decir algo, señor Barquero? No, pensei que como afectaba, no. Perdón? Perfecto. Votos a favor da retirada da moción? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, queda rexeitada. Pero se son consecuentes que van a provocar unha paralización despois e un alto costo para a cidade e volverémonos a topar e que quede constancia por parte dos grupos que votaron a favor sin un estudio que isto pode provocar unha paralización e con outras cuestións. No, quero decir, pero pero que, espera, que agora o decidirán, claro. Casi todas as mocións as intentamos cumplir sempre cando hai orzamento, señor Vázquez Barquero. Si, volvo a reiterar que é bo que se lles explique á sociedade o que está a pasar. Non dice máis, quero decir, vostedes agora comunican esa cuestión e nos decimos que non nos opoñemos a que haya unha zona verde, pero que non é a vía sin un estudio previo. Si non o queremos entender, cada un que non entenda. Votos a favor? Vamos.
Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, queda aprobada. Está aprobada por maioría, señor Vázquez Barquero. Pero, claro, pero quero lle decir que vostede deixe agora as cuestións e fixo que vostede o se plantexou. Volveremos ao tema despois. E probablemente nesta semana volveremos a un tema máis importante para esta cidade ou en breves días, con grandes noticias para esta cidade. Non, creo que ten que vostede presentar unha moción. Pasamos ao segundo punto da orden do día. Moción do Grupo Municipal Partido Socialista de Galicia PSOE para promover unha educación pública libre de acoso homofóbico e transfóbico no Concello de Ourense. Ten a palabra. Perfecto. 6 minutos, perdón, ten vostede 6 minutos, señor García Tejerina. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Voy a intentar, no sé si lo conseguiré, relajar un poco el ambiente. Estamos viviendo tiempos nuevos y convulsos. Las reglas de conducta han cambiado, el concepto de autoridad se ha relajado, los jóvenes viven una cultura más permisiva en la que no existen apenas reglas de obligado cumplimiento. La cultura del respeto del esfuerzo no están de moda. Y en este contexto voy a intentar desarrollar la defensa de la moción presentada y propuesta por las Juventudes Socialistas de Ourense. Es un tema complejo y a la vez delicado. El acoso entre escolares es un problema grave que preocupa a las familias, a quienes forman parte del sistema educativo y a la sociedad en general. Como sucede con cualquier problema, el primer paso hacia su solución es reconocer que existe y hacerlo en sus justos términos, sin caer en el error de exagerar y generalizar su incidencia, es decir, sin transmitir una visión deformada de la escuela actual como un escenario de violencia permanente y generalizada. A partir de los 3 años de edad, aproximadamente, niños y niñas empiezan a adquirir su identidad básica de género. Es a partir de los 5 o 7 años cuando empiezan claramente a sentirse diferentes, pero todavía no relacionan ese sentimiento con la sexualidad. Es el comienzo de la etapa de la colocación de etiquetas. El carácter y temperamento de un niño dependen en buena parte de su genética y en otra parte muy importante de su entorno, de sus circunstancias, de sus experiencias vitales durante sus primeros años de vida. Si a un niño se le etiqueta negativamente, irremediablemente su autoestima se irá minando, destrozaremos la confianza en sí mismo y perderá el control de sus emociones. Las etiquetas infantiles entorpecen, duelen, dejan cicatriz y en ocasiones están tan adheridas que resulta complicadísimo quitarlas. Detrás de la etiqueta hay una patología que lleva al niño a un estado de ansiedad y frustración continua que la inmensa mayoría de las veces termina en llanto, ira y tristeza profunda. Según los investigadores y estudiosos, el proceso de reconocer la identidad homosexual es uno de los procesos más significativos en la vida de las personas. Este proceso significa aceptar, expresar y compartir la orientación sexual consigo mismo y con los demás. Empieza con la etapa de preguntarse quién soy, asociada con el sentimiento de que uno es diferente. Sin embargo, casi nunca revelan dichos sentimientos a otras personas. Posteriormente, pasan a una etapa de ocultación y finalmente a la aceptación. Es en la preadolescencia, en la adolescencia, cuando empiezan a surgir los problemas más graves, ya que es en esta etapa cuando la influencia de los compañeros adquiere una especial significación debido a que desempeñan un papel prioritario en la formación de la propia identidad. El acoso escolar se manifiesta con acciones y hechos que violan el respeto a la dignidad de las víctimas, como la falta de privacidad, la culpabilización y los juicios morales basados en prejuicios y discriminaciones sexistas, y lo suelen padecer alumnos con características que salen de la norma, que les distinguen. Lo sufren varios colectivos de grupos vulnerables y los clásicos perfiles susceptibles de acosados son el diferente, el que sobresale académicamente, el que se resiste, el homosexual. Una de las particularidades del acoso homofóbico, es que los menores en ocasiones no reciben el soporte y apoyo de sus familiares, ya que no acaban de entender qué les está pasando y además desconfían de la familia. El acoso homofóbico tiene un amplio
un alcance amplio y muy negativo en el bienestar mental de los alumnos que lo padecen, lo que se refleja en la calidad de su aprendizaje y en su participación en la escuela. Además, produce miedo, humillación, incomprensión, bloqueo social, aislamiento y rechazo al contexto en el que sufre la violencia, pérdida de confianza en sí mismo y en los demás, así como diversas dificultades que pueden derivarse de estos problemas, como problemas de rendimiento académico, baja autoestima y conductas autodestructivas. Es importante señalar que la duración en el tiempo del acoso va a ir minando la resistencia del acosado y afectando significativamente a todos los órdenes de su vida, académico, afectivo, emocional y familiar. Y ahora nos preguntamos cómo se puede luchar contra el acoso. Creo que 3 pueden ser los pilares donde se sustente la solución: prevención, colaboración, familias, centro educativo y legislación. A la hora de afrontar el problema, no se puede obviar que el mundo de las relaciones interpersonales ha sufrido un vuelco con la aparición de Internet y del desarrollo de las nuevas tecnologías. Posiblemente las mejores herramientas que nos ayuden a encontrar respuestas y soluciones a este problema vengan de la mano de la educación y de la prevención. Educación en la diversidad, en la integración y en la interculturalidad. Es evidente que la apuesta por una educación en la que los estereotipos sexuales estén descartados es una apuesta necesaria. Esta temática debería tratarse transversal e interdisciplinarmente desde todas las ramas del conocimiento y desde las edades tempranas. Es necesaria y es imprescindible la colaboración del binomio centro educativo-familia para ayudar a los afectados a establecer relaciones de amistad basadas en el respeto y ofrecerles modelos coherentes con los valores de igualdad y tolerancia. La Ley 2/14 del 14 de abril, que establece principios y medidas destinados a la prevención, corrección y eliminación de toda discriminación. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Vázquez Mato por Ourense en Común. Grazas, alcalde. Perdón. Ben, en primeiro lugar, queríamos manifestar a nosa posición de voto, que é a favor. Parecenos unha moción magnífica e unha mágoa que se cortara ahora cando estaba falando, pero que a exposición está moi ben presentada. Sabemos que esta moción foi presentada noutros concellos, facendo referencia ao que Javi decía no seu día, pero que parecenos fantástico e o gallá, cantos máis concellos se presenten este tipo de mocións, como era a do glifosato, pois tamén estupendo. Pois así entendemos que se traballa en rede e así entendemos que se van gañando espazos de consciencia colectiva e así entendemos que, pouco a pouco, a sociedade vai sendo máis e mellor, non? Nós non queremos entrar un pouco, porque ademais é imposible competir con Tejerina neste aspecto, pero non queríamos entrar tanto na liña educativa, sino facer unha especie de repaso histórico a conquerir estes dereitos, a reivindicación polos dereitos do colectivo LGTB, que en realidade vai parella tamén a loita polos dereitos humanos, e como calquera loita, pois, valga a redundancia, conqueriuse loitando, non? E como se conquiren estes dereitos? Ben, hai unha primeira parte que nós entendemos que é esencial, que é resistindo. Lembramos o 28 de xuño de 1969 en Nova York, cando a primeira persona, cando entraba a policía a desaloxalos, dixo: non, nos non saímos e incumplimos a normativa, incumplimos a lei. A resistencia que ofreceron aqueles clientes daquel local, naquel momento, ante a intrusión policial, supuxo, digamos, que o punto de partida naquela loita, e quen o fixo, facendo un pouco referencia á moción de Armando Gea, quen o fixo someteuse ás consecuencias, pero incumpliu a legalidade e foi cara adiante. Seguramente Mondevan, un dos mellores artistas en Ourense, incumpliu a legalidade en algún momento, taqueando unha desas paredes, e a día de hoxe un dos mellores exponentes do noso arte urbano. Se o trasladamos ao Estado español, claro, a nosa realidade é diferente, nos vivimos aquí unha dictadura que digamos que condonounos o atraso, non? Nesa ditadura a homosexualidade estaba perseguida legalmente coas leis de vagos e maleantes, non? Que digamos que estivo efectiva ata o ano 1970 e foi derogada totalmente só no ano 1995. Digamos que a lei ás veces vai máis lenta que a propia sociedade, non? Neste contexto, cando se creou en primeiro
digamos o que é o xérmolo a día de hoxe do Día do Orgullo, non? Aquel movemento español de liberación homosexual en 1970, na primeira, digamos, manifestación que se fixo ao respecto, que tamén parece menos moi acaída esta moción, no mes no que estamos, que vaise coronar con esta reivindicación que non é tanto festiva, sino que sobre todo para reclamar eses dereitos. Aquel acto que digamos que foi o primeiro que despois acabaría sendo o Día do Orgullo, non foi duramente reprimido, non? E esa loita, digamos que continuou ata a actualidade. Neste Estado, o Estado español, a resistencia ao matrimonio entre persoas do mesmo sexo chegou ata fai prácticamente nada, e houve xente que loitou, que traballou, que se resistiu, non? Digamos que estamos nesta parte de resistencia, que se resistiu a ese pensamento dominante, incluso dentro das súas propias organizacións. Algunha desas persoas están aquí presentes e eu quero facerlle un recoñecemento público a esas persoas. Pero a loita polos dereitos non debe chegar só únicamente loitando, valga a redundancia, nin resistíndose, sino que só se asenta, digamos, na educación, no momento que pasa a ser hexemónico, non? Como calquera outro movimento, no momento que é hexemónico, esa non se cuestiona. E quería rematar aquí cunha frase dun activista feminista, que é Emma Pineda, que sinala que, e leo textualmente, os poderes públicos non se tomaron nunca en serio a educación, é dicir, o importante que é a presenza no currículo escolar de materias que expoñan abertamente a existencia da diversidade sexual, co que isto ten de enriquecedor para o conxunto da sociedade. Sesamos que en logo de tomarnos en serio a educación, e Ourense en Común apoiará a moción, por suposto. Moitas grazas. Perfecto, señora Novoa. Señora Novoa, ten a palabra. Moitas gracias e hola a todos de novo. O compañeiro de Ourense en Común ven de citar Nova York, ano 1969, a Lei de Vagos e Maleantes, cousas que poñen os pelos de punta solo de pensalo, pero que en calquera caso, afortunadamente, quedaron atrás no tempo. O que, por desgracia, non queda atrás no tempo é algo que ven de ocurrir esta semana en Ollería, Valencia, na que un edil popular se opuxo no pleno do municipio a unha moción que presentaban outro grupo pola normalización de gays, lesbianas, transexuais e bisexuais. E vou citar textualmente as súas palabras porque de verdade que non teñen desperdicio. Non están locos, por supuesto que no, pero los homosexuales tienen trastocadas las hormonas. Ben, nese pleno, o alcalde pediu que as palabras desta persoa non constaran en acta, pero ela continuou co seu... A veces as cousas poden sair, non entendo como, pero bueno, un pode o mellor recular, pero non, esta persoa seguiu defendendo que esta alteración hormonal era tratada con inxeccións en centros sanitarios. Ben, pois isto ocurriu esta semana, non no ano 69, nin durante a dictadura franquista. Afortunadamente, fai 25 longos anos que a OMS acabou coa cruel idea de que a homosexualidade era unha enfermidade mental. Pero, por desgracia, hai unha proporción da poboación, un 15%, teño este dato de xoves que sigue pensando isto. Falaban antes de que, falaba a señora Godoy, de que os temas sociais non eran algo da esquerda, non eran un tema da esquerda. Pois quizáis non, quizáis é verdade que a clasificación ideolóxica este un pouco, sexa algo un pouco superado, pero sí que é certo, as tendencias están ben claras, cando al 11 do Partido Popular eliminou da ensinanza a materia de educación para a cidadanía, que traballaba insistentemente en programas de igualdade, en programas educativos, en programas educativos. E, en cambio, nesto eliminou esta materia e se favorece, alguén diren que non, pero os que estamos no mundo de educación sabemos perfectamente que de alguna maneira se les obliga prácticamente aos alumnos a cursar religión católica. Todos sabemos a religión católica, sin meterme coas creencias de ninguén, que iso non ten nada que ver, que é unha gran defensora dos dereitos das persoas homosexuais. Entón, está clara, a veces pretendemos decir que non, e que a ideoloxía e que ser de esquerdas e de dereitas non define, sí define, e isto é unha proba clarísima. Ben, teño aquí un par de datos, uns cuantos máis datos que a verdade é que estremecen, penso que a min e a calquera. Un 45% dos homosexuais, das persoas homosexuais en España, teñen medo de darse a man en público.
Un 91% ten sufrido ou ten sido testemunha de acoso homofóbico na escola. E ata o 43% dos adolescentes que sufren esta situación ten pensado en quitarse a vida e mesmo un 17% ten intentado. Entón, eu me pregunto que avances, non sei, teñen ocorrido? Sí teñen ocorrido, pero por un solo neno que se quite a un só alumno, un só mozo, moza, que se quite a vida por unha situación así, de verdade, eu sinto que o sistema escolar no que eu traballo, para o que eu traballo, fracasa. De nada me valen datos de rankings, de reválidas, nin de nada. Se un neno sufre unha situación así ata o punto de ter que quitarse a vida, está claro que o noso sistema escolar fracasa claramente. Claro, evidentemente, aí temos moito que ver e que facer os docentes, pero é certo que penso que agora non estou de acordo nese tema de que a veces como que facemos a vista gorda, para nada, eu non é o que vivo no sistema no que traballo, pero sí que é certo que coas novas tecnoloxías se nos escapan moitos máis casos destes, porque é outro mundo que ocorre fora das escolas e que é moi difícil de detectar. Os nenos, os rapaces que están nas escolas e nos institutos, no fondo son fruto dunha educación que, por desgracia, está aínda moi fortemente estigmatizada, con roles claramente sexistas, na que os nenos se lles apunta a clases de fútbol dende pequeniños e as nenas a clases de ballet. Entón, iso é algo moi herdado e que tarda moito en ser eliminado. Entón, a escola cumple un papel fundamental para eliminar eses roles realmente. Claro, os nenos teñen esta educación nas súas casas, en algúns casos, non en todos, por suposto, pero ademais se ven que en grupo, todos sabemos o papel dos grupos, e máis nestas idades, máis na infancia, e quizás aínda moito máis na adolescencia, é moi difícil separarse diso. E neste caso, moi ben citado o que cita na moción do Partido Socialista do contagio do estigma. Isto quere dicir que, aínda que unha persoa polas súas conviccións si apoyaría, si defendería estes dereitos, defendería estas persoas, non se atreve porque sabe que despois el mismo pode ser víctima desta estigmatización que sufren as persoas homosexuais, etc. Ben, pois, neste caso, non si pensamos que o Concello, aínda que educación non foi fundamentalmente, quizáis unha materia que se xa do Concello, pero sí que ten moito que facer. O Concello pode organizar nas escolas charlas, dinámicas de grupo, moitas cousas nas que fai falta para concienciar a poboación, porque, ao final, os nenos de hoxe serán os adultos de mañá. Toda a persoa que sufrir algún tipo de acoso, algún tipo de estigma, calquera, que, por desgracia, ten sido moita xente, pois non creo que queira que os seus fillos e os nenos da nosa cidade o día de mañá lles ocurra isto. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra a señora Godoy Gómez Franqueira. Ben, os señores do PSOE traen hoxe unha moción baseada na promoción dunha educación pública libre de acoso homofóbico e transfóbico no Concello de Ourense. É algo que sempre é de agradecer. Falar de igualdade, falar de normalización e falar de dereitos. E expolo públicamente aquí. É un bo foro para iso. Fan referencia á lei 2/2014 do 14 de abril pola igualdade de trato e non discriminación de lesbianas, gays, transexuais e bisexuais e intersexuais, que foi impulsada, efectivamente, sí, polo seu grupo parlamentario na Cámara Galega. Foi certo, tan certo como que nos anos anteriores que estiveron no goberno tampouco fixeron ningún proxecto de lei, nin houbo lei. Pero ben, nunca é tarde, estivo ben, foi unha boa medida e que, dende logo, se salió adiante foi tamén gracias ao Partido Popular. Se o Partido Popular non dixera sí, esa iniciativa non prosperaría. Decir tamén que a comunidade galega foi pioneira en isto. Temos unha lei da que todos debemos estar orgullosos, todos os galegos e galegas, por eso, por ser pioneira. É unha lei xoven, é certo, 2014 está aí. Hai unha folla de ruta e hai un camiño que iniciouse e quedará un longo recorrido por facer. Aunque sí é certo que xa son bastantes as medidas feitas. Ben, decir que a nivel local pídennos unha elaboración dun plan municipal de prevención do acoso homofóbico, bifóbico e transfóbico. Ben, decir que este goberno adiantouse a súa petición. Non sei se se dan conta, pero estamos agora neste mesmo momento traballando
nun terceiro plan para a promoción de equidade de xénero no Concello de Ourense e que, por suposto, o propio marco normativo do plan recollerá a Lei 2/2014 do 14 de abril por a igualdade de trato, que eso tamén contemplará medidas encamiñadas a estes colectivos. Poden tamén estar tranquilos porque en este punto garantizaremos o cumprimento, por tanto, da lei galega. Pídenos tamén dotar os centros educativos de ferramentas e materiais didácticos e establecer medidas en coordinación coa comunidade educativa. E xa o estamos a facer. Por suposto, hai que facer máis. Co propio plan, estableceranse da man dos centros educativos entre as diferentes concellerías, a Concellería de Igualdade, a Concellería de Educación e todos os que estamos implicados, porque este evidentemente é un tema transversal, todos aportaremos para construir unha sociedade a nivel local máis xusta, na que todos e todas contemos. Entre as medidas, a primeira é a propia participación no Consello Escolar de Ourense dun membro da Comisión de Igualdade, que este ano, concretamente, ademais, é interesante porque é unha entidade social que leva xa un camiño recorrido en tratamento da prevención da igualdade de xénero a nivel local de Ourense con centros educativos. O segundo, a realización, estamos facendo tamén accións de concienciación da igualdade, porque sí que facemos actividades, sí que estamos a favor de facer actividades de sensibilización, claro que sí. O que decíamos antes era facelo da man de outras medidas detrás, non como un efeito aislado. Decir que entre esas accións, por exemplo, con motivo de Día da Prevención da Violencia de Xénero, traballamos con centros educativos, precisamente para que ese día fixeran os nenos e nenas obradoiros de sensibilización co tema. E recentemente, fai nada, no Día da Igualdade de Sexos, fixemos unha campaña bastante visible nos buses, nos autobuses, na que precisamente facíamos fincapé no cambio de roles. E viron a mulleres en papéis tradicionalmente masculinos e homes en papéis tradicionalmente femeninos. Non era casual. Pero tamén fixemos nos centros educativos teatro social, no que tratouse especificamente, o acoso sexual por razón de xénero e como impacta nas vidas das víctimas. E introducimos, ademais, a estos xóvenes dos centros educativos, os institutos concretamente, preto de 300 e pico xóvenes, na historia, véndose eles mismos na situación real de que pasa cando ti eres víctima de violencia por motivo de acoso escolar. E cambiou bastante a súa visión. E isto continuarémonos. Tamén fixemos formación afectivo-sexual, sí, a fixemos nos centros escolares, por parte da Concellería de Sanidade. E no próximo ano escolar, desde Igualdade, en colaboración coa Concellería de Educación, realizaremos conxuntamente accións de concienciación na igualdade e a diversidade sexual e a prevención de acoso, a través dun cortometraxe no que participarán nos xóvenes e tamén obradoiros, no que trataremos diversidade, equidade e identidade sexual e de xénero, prevención e violencia e acoso por razóns sexuais, lóxicamente tamén homofobia, transfobia, misoginia, etc., e recursos emocionais para o forzamento persoal. E tamén o traballo propio que realizan nos TIM e as UNIs, que tamén teñen especificamente educadoras e educadores sociais que tratan estes temas. Solicita tamén instar a Xunta de Galicia para que cumpra de feito a lei. Por suposto, instaremos todas as veces que queiran, pero xa o están a facer. Quedará moitos anos de recorrido, pois claro que sí, é unha lei xoven. Pero, en este momento, dende a Xunta de Galicia, estás a levar accións dende as diferentes concellerías, secretarías, direccións xerales, entre eidos, en sanidade, educación e información directa ao colectivo. No eido da sanidade, 377 obradoiros no 2015, no que participaron 9.000 mozos e mozas. Moitísimas grazas, señora Gómez Godoy. Ten agora a palabra novamente, un segundiño, perdón, 3 minutos, o señor García Tejerina. Gracias. Con todo el respeto, yo creo que la concejala de Asuntos Sociales se ha desubicado totalmente de la moción que estamos tratando, porque estamos tratando desde el plano educativo cómo podemos trabajar en los centros cuando surgen todos estos problemas. Y yo he hablado de prevención, he hablado de colaboración de las familias, sobre todo, y de legislación, que son los 3 pilares sobre los que yo creo que se debe asentar todo el tema de la prevención. Me habla de la ley
2/14 de abril, efectivamente, que existe, yo la tengo aquí, y la ley tiene que saber que si no se realizan desarrollos reglamentarios, pues se queda en esto, en la ley. Habla de actuación en muchos ámbitos y en uno en concreto es el ámbito educativo, que es al que me estaba refiriendo ahora. Y además decía la ley, porque no me llegó el tiempo antes y ahora tampoco me va a llegar, pero bueno, es igual, porque esto es un tema que se podría debatir en muchísimas sesiones y trabajar en ello muy ampliamente. Dice la ley que desde la Administración Educativa se favorecerá en los centros sostenidos con fondos públicos la realización de actividades específicas en las fechas de la celebración relacionadas con el reconocimiento de los derechos de este colectivo. Nosotros creemos, y yo personalmente, que con actuaciones puntuales no se ataja esta problemática. El trabajo de erradicación debe abordarse desde el día a día, en las aulas, en la calle, en los medios de comunicación, en el seno de las familias. Este continuum de concienciación debe ser tutelado por las administraciones públicas que tienen competencias en la materia. Y a partir de ahí, claro que la administración pública, tanto la Consellería de Educación como otras, puede trabajar en el desarrollo de programas que contribuyen a la adquisición de habilidades y competencias sociales, programas de mejora de la autoestima, dinámica de grupos, de educación afectivo-social, así como proveer a los centros de materiales y recursos didácticos para potenciar valores como la paz, la no violencia, la no discriminación por razón de sexo, educación emocional, etcétera, etcétera, etcétera. Desgraciadamente, la sociedad ahora se ha acostumbrado a que cuando surge un tema relacionado con el problema que nos ocupa, de repente se convierte en el no va más del interés general, pero que luego, después de unas semanas o meses, se borra por completo de nuestra mente. Después de este periodo se habla mucho del asunto, durante este periodo, de encuestas, estudios, campañas de concienciación, etc. Y después nos preguntamos qué pasa. Pues que el problema sigue igual, se olvida. Bueno, para terminar, porque es que ya no me queda tiempo, en cuanto al Concello de Ourense, y como especifica la exposición de motivos, el Consejo Escolar Municipal es un foro idóneo para abordar esta problemática. Entonces, a lo mejor es que hay que empezar a ponerse a trabajar. Moitísimas grazas. Perdón. Ten agora, un segundiño, ten a palabra o señor Vázquez Mato. Sí, no, eu vou a ser moi breve. Simplemente, cando eu facía o percorrido histórico, tamén será por deformación profesional, seguramente, eu lembrome dunha definición da historia que viña no Trivial Pursuit, que era la historia es la sucesión de sucesos sucedidos sucesivamente, que era para que a memorizaras e que sempre podera... Entón, precisamente por eso, mirando cara atrás, sírvenos para non volver a cometer os mesmos erros do pasado. E non só mirei cara atrás, mirei cara a 2006 e este propio Concello. E eu entendo que este problema só se soluciona cando palabras como as que liches sexan denostadas dentro da propia organización nas que se leen. Entón, dende Ourense en Común, que haya máis Partido Popular como de Ourense e que haya menos Partido Popular como de Valencia. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Ten a palabra a señora Novoa. Den vostede a palabra. Ben, pois creo que pouco máis me queda que decir sobre a lei que citaban tanto a señora Godoy como o señor Tejerina, a lei 2/2014, que no seu artigo, que sí, que foi unha lei que se aprobou logo dunha proposta socialista, pero bueno, que neste caso eu creo que isto non debería ter color. No seu artigo 26.2 subraya a necesidade de favorecer a visibilidade e de integrar de xeito transversal a diversidade afectivo-sexual nos centros escolares. E así mesmo responsabiliza a Consellería competente en materia de educación de favorecer nos centros sostidos con fondos públicos a realización de actividades específicas próximas ás datas de celebración internacionais relacionadas con esta temática. Ben, pois os que traballamos en centros públicos, en centros educativos públicos, sabemos que se algo se fai é porque os propios docentes tiramos diso e nos concienciamos e tratamos de concienciar os nenos, pero polo noso traballo, non porque a Xunta de Galicia nos veña a decir nada, todo o contrario, máis ben. O Goberno Popular da Xunta de Galicia. Ben, isto quería tamén facer un pouco referencia a que isto é algo que, aínda que parece que está como moi superado, non na rúa, no día a día, non é así. Constantemente se escoitan
palabras, comentarios de linguaxe discriminatoria, sexista, homofóbica, etc. Xistes homófobos que parece que todo o mundo ríe como si igual ocorre hoxe que fai 100 anos. Non sei, penso que algo teremos avanzado, non digo que non, pero sinceramente queda tanto por facer. E sí, é certo que o Consello Escolar Municipal, no que ademais non hai representación política, penso que debería ser unha arma importante neste aspecto e facer algo, porque dende logo sí que é moi necesario. A señora Godís citaba moitas cousas que se fan, efectivamente eu tamén penso que non íbamos pola mesma liña. Dende logo, se fai algo queda moito por facer. E remato a miña intervención con unha frase do grande Nelson Mandela que dixo: a educación é a arma máis poderosa para cambiar o mundo. Pois comecemos por aí. Moitísimas grazas. Pecha este turno a señora Godoy Gómez Franqueira. Ten a palabra. Gracias. Antes comentaba datos concretos, actividades concretas e servicios concretos. Falaba de que este servizo estáse a facer porque en este momento os CIM xa teñen que facelo, estáse dando tamén formación xa especificamente dende a Xunta de Galicia para todos os técnicos, os psicólogos, etc. Os CIM, as UNIS, a Escola de Nais e Pais que temos, o servicio da Xunta Quero Te Máis e, por suposto, o Consello Escolar, o que decíamos, que tamén hai un membro da propia Comisión de Igualdade, que tamén está na Concellería de Igualdade. É dicir, estamos todos en rede, que eu penso que como hai que traballar, sabendo que sí que é certo, que é un camino longo e que hai moito por facer, porque é unha lei nova, por suposto que sí, pero son moitísimas as actividades que se están facendo desde entón. Entre elas, o que decimos, temos a campaña Eu Respeto, por exemplo, que chegou xa a máis de 1000 centros solamente en este ano. Temos xa unha nova materia de libre configuración no ámbito de igualdade que recollerá especificamente a atención a este colectivo, que empezará no ano 2016-2017 en todos os centros educativos, un primeiro protocolo de identidade de xénero, etc. En suma, son moitos os servizos que dende a Xunta de Galicia e tamén a nivel local estamos dando, que hai sensibilización co tema e que seguiremos traballando e que, lóxicamente, eu penso que isto non é un tema político, é un tema de todos e todas e que todos estamos aí, non? Todos estamos aí. Moitísimas grazas. Pasamos á votación de dita moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por tanto, apróbase por unanimidade con 26 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción 6.11, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa ao rediseño da política de gasto en medios de comunicación do Concello de Ourense. Toma a palabra o señor Pérez Jácome. Hola a todos. Antes nada decir simplemente que en nuestro equipo, igual que también tiene el PSOE y Ourense Común, tenemos trabajadores del Grupo Municipal, y uno de ellos pues hace unas semanas tuvo una baja laboral y hace poco pues, nuestro compañero Eloy también ha tenido una pequeña baja laboral, por eso no está aquí. Entonces, claro, la pregunta que se hace muchos es si nuestros asesores se están cayendo por la caña que le damos y se preguntan si al entrar aquí a gobernar esto va a parecer una epidemia con los trabajadores del Concello. Una broma, bastante mala por cierto. Total, que vamos a hablar ya de los medios de comunicación. 1 millón de euros. En el anterior mandato, Democracia Ourensana ya trajo esta moción sobre este tema, también la trajimos en la Diputación, y la pregunta que nos hacemos es lo siguiente, que es realmente para lo que realmente nos votaron los ciudadanos, no para hablar de la paz mundial, como quería que habláramos aquí Doval, sino nos eligieron para tratar temas municipales y básicamente de los impuestos de los ciudadanos. 1 millón de euros, bien, ¿por qué 1 millón de euros se le debe dar a los medios de comunicación y no al Club Ourense Baloncesto? Esa es la pregunta que yo quiero que se hagan todos los concejales aquí y todo el mundo, también en sus casas, los votantes. ¿Por qué motivo? El Concello de Ourense le viene dando a los medios de comunicación en torno a 1 millón de euros al año, un 1% del presupuesto. 1 millón de euros al año, un 1% del presupuesto. La pregunta es ¿por qué? ¿Por qué se le debe dar? ¿Por qué a los medios de comunicación sí y al Club Ourense Baloncesto no? ¿Y por qué a la banda de música sí y al Club Ourense Baloncesto no y a los medios sí? Esa es realmente la pregunta. En la parte buena tengo que decir que, mi opinión, es que
los medios de comunicación tienen una gran repercusión ese dinero que se da. No solo se crean puestos de trabajo, sino que además efectivamente se mantiene una cantidad de medios que llegan a muchísima gente y que la gente utiliza. Básicamente los medios de comunicación llegan casi al 100% de la población, a 100.000 personas. A diferencia de nuestras tremendas críticas a la banda de música o al teatro principal o al festival de cine. El festival de cine no le importa a casi nadie. La banda de música, 50, 100 personas. Excepto los pasacalles, pero cuando tocan 50 personas, hombre, los medios de comunicación llegan a miles y miles de personas, igual que el COP. El COP no llega tanto como los medios de comunicación, pero también llega a miles de personas. Entonces, el impacto, es decir, el retorno de unos y otros es totalmente diferente. En este caso no creemos que darle dinero a los medios de comunicación sea tirar el dinero a la basura. No es tirar el dinero a la basura. En otras cosas sí, en el Festival de Cine casi sí, porque el retorno es mínimo. Pero en los medios de comunicación no lo es, porque hay una contrapartida. Eso no significa que estemos de acuerdo en darle dinero público, Democracia Orensana, pero reconocemos que tiene una contrapartida. Y es lo que realmente queremos poner aquí sobre el tapete. Nosotros opinamos de forma contraria a ustedes, que ya siempre se muestran a favor de dar ese dinero, y nosotros creemos que, cuando menos, habría que empezar a pensar más en vivir del mercado y empezar a recortar un poco la partida. Aunque esto no sea popular y algunos medios pues, puedan pasarnos la rebarbadora después en cuestión cobertura o lo que sea, pero como ustedes saben, Democracia Orensana no llegó aquí por ser parco en palabras ni tener miedo. Básicamente la pregunta que nos queremos hacer es eso, si estamos dispuestos a gastar un 1%. Nosotros creemos que deberíamos tener una reunión, y es lo que proponemos aquí, para intentar hacer una partida a la baja, que podría ser de un 20%. Pero eso no es lo más delicado, el gasto con los medios de comunicación. El más delicado es la perversión en sí que se hace. Es decir, si la persona que gasta el dinero, como es el señor alcalde, es el que tiene la sartén por el mango y es arbitrario, para empezar, podría estar rozando la legalidad porque habría que sacarlo a concurso y no se hace. Cuando se hace un gasto reiterado, se pasan las cuantías que se pueden asignar a dedo y no se está haciendo, con lo cual podríamos estar ahí haciendo algo ilegal. Debería contratarse de otra forma. Pero además, esa arbitrariedad que tiene el alcalde hace que los medios estén sometidos a él. Porque digan, oiga, mira, si te portas bien, o me tratas bien, o salgo como en todas las fotos que salgo aquí donde está Wally, cada vez que sale el periódico que ves donde está Wally, te doy más dinero, y si no, no. De hecho, el alcalde le quería hacer una jugada a principio de año. Quería incluso rizar el rizo, pero a principio de año no, en el mandato, rizar el rizo y pagar a los medios de comunicación, renovarle un poco la expectativa por mes. Es decir, según te portes, así te doy. Según te portes, así te doy. No es lo que ya pretendía hacer. Pero básicamente se está haciendo de facto. Es decir, el alcalde dice aquí, como esto es arbitrario, habla bien de mí, no me des caña, no me pongas a parir, y entonces pues te puedo soltar la pasta. De hecho, si ustedes cogen el periódico La Región, es muy, muy, muy difícil encontrar una crítica negativa del alcalde en los últimos 12 meses. Es muy difícil, ¿no? Ay, por favor, que sabrás tú lo que es una crítica negativa. Por eso que pues, cuando yo digo algo, ponse tolo, como no sabe que es una crítica negativa. Y entonces es un poco la región. No solo la región, hay cantidad de medios que tiene, digamos, adormilados, no, anestesiados. Digamos que los tiene anestesiados. Y esto, desde luego, va contra la libertad de expresión y lo que es, y además defiende la Constitución. Y luego está también la naturaleza del gasto. Es decir, si tú te haces autobombo en Orense, o por ejemplo dices, bienvenido, o sea, las termas de Orense son más maravillosas en Orense, no tiene sentido. Entonces la publicidad que se hace es absurda. Y sí que se deberían hacer en un momento dado, a lo mejor, cierta información del concello y crónicas, pero ahí es donde nosotros también pensamos, si solo lo hace el alcalde, no se está representando a la población. Por eso creemos que la oposición, y estoy hablando en mi contra, porque cuando nosotros gobernemos también tendremos que dar a la oposición su sitio, la oposición también tiene que dar ahí, tener su versión. Entonces sería ideal, obviamente, que el alcalde publicara lo que quisiera comunicar del concello en la prensa local, y que tuviera un espacio reservado a la oposición para que la oposición diera también su versión, porque si no estamos ante una dictadura informativa, y eso es lo que no puede ser. Y nada más, que creemos que es algo revolucionario el decir que no ha propuesto nadie en España que la naturaleza del gasto se cambie, no se hagan publicidad de Orense, sino información que considere el concello y también que considere la oposición. Y es lo que nosotros proponemos en esta moción, y me gustaría saber qué piensan de eso y por qué defienden este gasto y no el del COP. Que alguien me lo diga, por favor, los partidos que han votado contra el COP y los que dicen de la banda de música igual. Moitísimas grazas, señor Martiño. Sí, vai ser vostede. Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Ben, nos novamente facía referencia a Gonzalo de por que votamos en contra do COP, analizamos os datos, fixos unha asamblea, na asamblea decidimos unha cousa e aquí expoñemos. Perante a moción de Democracia Orensana,
acontece exactamente o mesmo. Solicitamos os datos, analizamos os datos, preséntanse en asamblea e decídese votar a favor da moción presentada por Democracia Ourensana. E agora paso a explicar o porqué, por suposto. Ben, nós o que fixemos foi analizar as facturas de medios de comunicación dos dous últimos anos, do ano 2014 e do ano 2015. Digamos que... bueno, claro, o 16 queda fora, digamos que todavía non rematou, non? Pero 2014 e 2015. O 2014 hubo menos gasto que no 2015. No 2015 o cómputo total, como ben apuntaba Gonzalo agora, é 1 millón de euros. Malia que haya diferencias entre o gasto total, se o levamos a porcentaxes, eu ensino vos as gráficas, e quen queira podolle pasar a documentación, que non teño problema en compartila, a porcentaxe de reparto é exactamente a mesma. Se gaste medio millón de euros, como foi 2014, ou se gaste 1 millón de euros, como foi 2015. Teño aquí 2014, 2015. Se analizamos as porcentaxes de gasto en medios de comunicación, máis aló de que nos levamos a traballeira, e por eso vos digo que vos pasamos os datos, non temos ningún problema, porque a traballeira que levamos nós de desgranar todas as facturas que se nos pasaron, aparecen cousas super extrañas, como que se lle pague a Peña Madridista Miguel Ángel, que eu non entendo que pinta isto, bueno, non sei, meteríame nun fregado, non quero. Pero máis aló de que existan facturas de 100 euros da Peña Madridista, que eu non entendo, digamos que deixando a análise das pequenas facturas, e se vamos ás grandes facturas, vemos que, estás incumplindo algo do que xa hai xurisprudencia, que é que o reparto debe ser porcentual. E se queren, despois leolle textualmente o que di aquela cita. E despois aparece algo que é fantástico, e é que do 100%, os 56% no ano 2014 e o 47% vai a un grupo concreto, que é o grupo La Región. Claro, pero se ademais temos en conta que Telemiño tamén está dentro do grupo La Región, o total é alrededor dun 65% do gasto de medios de comunicación dentro do Concello. É dicir, o 65% dun millón de euros, saquen vostedes os datos, vai a un único medio de comunicación. Pero claro, é que o gasto de medios de comunicación non só é nesta vía, porque tamén adquirimos prensa, verdade? E as asociacións de veciños tamén reciben esa mesma prensa. Entón, estamos gastando aquí nestes grupos, e despois as asociacións de veciños reciben a prensa que nos pagamos. Polo tanto, o sistema de captación é perfecto. E vostedes falan de Venezuela. Vostedes do Partido Popular falan de Venezuela. Se o que está argallado na cidade de Ourense é un sistema de cooptación do poder a todas as escalas. Teñen os medios de comunicación e os aparatos de propaganda ligados directamente ao sistema de poder político e incluso aqueles espazos de agregación simbólica, como poden ser o COP, teñenos cooptados. Antes presenteilles como é a reparto porcentual desa sociedade anónima, cun grande papel das administracións públicas gobernadas hexemónicamente nesta cidade polo Partido Popular e outras empresas. Que casualidade! Oes, que son as mesmas empresas que reciben subvención por aquí. Falan vostedes de Venezuela. Isto é un sistema, non fai falta ser un máster en enxeñería política para controlar, para saber que é, digamos, a xogada perfecta. É a xogada perfecta. Só quedaría a última pata, que é a pata da corrupción, e esa pata vai ligada directamente ao acceso a postos de traballo, que, bueno, que creo que falaremos noutro momento. Entón, apoiamos a proposta de Democracia Ourensana? Por suposto, completamente de acordo. O único que en realidade non estaríamos de acordo sería nesa reflexión final que fixo Gonzalo, que os grupos da oposición tamén teñen que ter ese mesmo espazo. Non, nos cuestionamos directamente que isto sexa así. Entendemos que a administración pública non está para utilizar soportes e altofalantes nos medios de comunicación. Cada un ten os seus propios medios, Democracia Ourensana ten o seu propio medio, para poder, digamos, explicar a súa postura. Agora, de aí
a empregar cartos públicos para facer, digamos, campaña electoral, posicionamento político, eu estou completamente en contra. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Vázquez Barquero. Ten vostede a palabra. Ben, bons días de novo. Pois nós estamos en contra da súa moción. Non estamos de acordo con ela e, polo tanto, votaremos en consecuencia. Non estamos de acordo nin con boa parte da exposición de motivos nin coa proposta en sí. Sobre a exposición de motivos, critican vostedes a natureza do gasto. Din que é para autobombo e promoción do propio organismo e dirixentes. Esta que din non é a natureza do gasto. Esta que din, en tal caso, sería o mal uso que se faga ou se poda facer do mesmo. A natureza do gasto, é comunicación e publicidade. Non é propaganda dos políticos. E a comunicación e a publicidade é algo necesario en calquer institución, tamén no Concello de Ourense. Critican vostedes, censuran os criterios de elección de provedores. Ben, os provedores son os que son, os coñecemos todos. E os criterios, hasta onde non sabemos, máis alá de cuestións puntuais, son a participación dos provedores no sector que indica o Estudo Xeral de Medios que se fai. Sí, señor Jácome, sí. Hasta onde non sabemos, eses son os criterios. Critican tamén a falta de procesos de contratación. Din procesos fora do que marca a Lei de Contratos do Sector Público. Non concordamos. Si fose así, non se podería contratar sistemáticamente como se fai. Non sería posible que se fixese este tipo de contratación que se fai, estes procesos de contratación, desde fai tantos anos. E máis, a maiores da fiscalización interna que se fai do gasto, que se fai dende a intervención, pois estaría tamén a fiscalización que se faría ou que se fai dende o Consello de Contas. Polo tanto, non pode afirmar vostede categóricamente o que di, porque isto non é un gasto que leve 3 días nesta casa, leva anos. E que eu saiba, non houve ningún dictamen en contra dos procedementos. Que eu saiba, os reparos do interventor, reparos son, pero está comprado. Bueno, pois que conste en acta, señor secretario, a afirmación que di o señor Jácome de que o Consello de Contas está comprado. Bueno, non vou no deixar aí. Si concordamos con vostede, señor Jácome, en que a oposición ten que ter un espacio propio para poder informar, pero dubidamos de que este espacio poda ser financiado con cargo ás partidas de comunicación do Concello. Aí está a dotación económica aos grupos municipais, por certo, a que vostede utiliza para financiar a súa televisión dende fai tempo. Polo demais, a proposta de aprobación polo Pleno entendemos que si vai en contra da natureza do gasto, que é comunicación e publicidade dun Concello. Polo tanto, é un gasto de carácter institucional, non é de carácter político, como vostede plantexa con esta proposta. E máis, se se aceptase esa proposta, poderíanos levar a consensos arbitrarios en canto á selección de provedores e outras cuestións das quales prefiro nin falar. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas. Ten agora... Perdón. Toma agora a palabra o señor Pumar. Ten vostede a palabra. Buenos días a todas y a todos. Analizando esta moción, que no es nada nuevo en este salón de plenos, me gustaría ir comentando los 4 puntos que expone Democracia Ourensana. Primero, critica el montante total del gasto.
Nosotros creemos que la inversión en comunicación no es un capricho ni un gasto superfluo, como pretende hacer ver, es una necesidad y una obligación. Una obligación que los ciudadanos sepan lo que hacen las administraciones, y es contradictorio que se reclame una administración transparente y se pida que se informe cada vez menos al ciudadano. Señor Jácome, le hago esta pregunta. ¿Cree usted que es excesivo gastar en torno al 1% del presupuesto en dar a conocer lo que se hace con el otro 99%? Yo no. Usted dice que es un despropósito el gasto en medios de comunicación. Me veo en primer lugar en la necesidad de decirle que este gobierno municipal no aumentó ni un solo euro en la partida de gastos de comunicación y publicidad. Y para hablar mejor con los datos encima de la mesa y para que vean que hay máxima transparencia por parte de este gobierno municipal, les digo, en el año 2014 el gasto total fueron 901.000 euros, que supuso el 0,96% del presupuesto ejecutado. En el año 2015 fueron 971.000 euros, que supuso el 0,94%. Es decir, muy por debajo de los 3,5% de la media de las administraciones públicas, por debajo del 3% del Ayuntamiento de Vigo. Y también os pongo otro ejemplo de otra administración pública que todos conocemos, que gasta el 5,5% en comunicación, que es la Dirección General de Tráfico. No confundamos gasto de publicidad con gasto de difusión en actividades en medios de comunicación. Lo importante es que el gasto sea razonable, procedente, justificado, legal y adecuado. Y eso se consigue fijando procedimientos reglados como estamos haciendo. Desde el 1 de enero, que tengo las competencias de comunicación, puedo decirle que en estos 5 meses hemos avanzado mucho en procedimientos administrativos. El segundo punto que quiero manifestar y que hablan ustedes en vuestra moción es la selección de proveedores. No saben ustedes de lo que están hablando y perdone que se lo diga, pero se lo voy a explicar. Uno de nuestros objetivos al llegar en este gobierno municipal ha sido ordenar todos los departamentos y servicios municipales. Sin entrar a valorar lo que se hacía anteriormente, decidimos fijar criterios técnicos y administrativos. Le repito, criterios técnicos y administrativos en lo que se refiere a la contratación publicitaria. Ahora existen procedimientos administrativos avalados por informes técnicos y, como comprenderán, resulta cómico que ponga usted en tela de juicio la elección de los proveedores. Nosotros nos basamos en 2 criterios fundamentales a la hora de elección de los proveedores: la no discriminación y la proporcionalidad según las audiencias oficiales, como bien dijo el señor Barquero anteriormente, el Estudio General de Medios y la Oficina de Justificación de la Difusión. Y siempre atendiendo a precios de mercado y el marco legal, la Ley 29/2005 de Publicidad Institucional. Usted habla también que falta procesos de contratación. Pues le digo que no hay ni un solo medio que facture más de 18.000 euros más IVA por campaña, que es lo que establece la ley. Le estoy repitiendo, 18.000 euros más IVA por campaña. Y luego el último punto que habla usted es de autobombo. Pues me tiene que permitir para decirle que lo que hace este ayuntamiento no es autobombo político. Los partidos ya tienen una importante asignación económica para hacer su política y lo invierten cada uno en lo que quiere. Entiendo, señor Jácome, que a usted no le guste la libertad de prensa. Entiendo que para usted los medios de comunicación se conviertan en enemigos a los que atacar cuando no le ponen bien. Pero es que, señor Jácome, que hable usted de autobombo, alguien que utiliza el 100% de su grupo y una licencia pública de televisión para hablar de sí mismo, es cuanto menos sorprendente. Sorprendente. En cuanto a la publicidad de Ourense, le pregunto, ¿usted cree que deberíamos publicitar una actividad, por ejemplo, una andaina sin humo que hicimos la semana pasada en el Diario de Mallorca? ¿Usted cree que actividades para niños que hacemos tenemos que publicarlo en la Nueva España de Asturias? Por favor, evidentemente, señor Jácome, cuando una campaña tiene una dimensión
turística, claro que se publicita fuera de Ourense. Así lo hicimos en la campaña de Navidad, en la campaña del Entroido, en la campaña de Semana Santa y en la campaña de los Mayos. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Ten novamente, por un espacio de 3 minutos, o señor Pérez Jácome a palabra. 3 minutos no me llega nada, menos mal que tenemos Aurea Televisión, si no, para aclarar esto. Mira, primero, es falso, niego la mayor, de que nosotros utilizamos Aurea Televisión para hablar bien de mí mismo. En la mayor parte del tiempo es para hablar mal de los demás. Entonces, por favor, no confundamos a la gente. Me parece fatal esa historia. Has hecho una analogía, bueno, analogía no, has hecho una proporción cómica. Es decir, ¿a usted le parece caro que se gaste el 1% en informar del 99% restantes? Lo podías también decir del 3% al 97% y te quedaba más o menos bien igual. Lo cual no quiere decir la proporción, obviamente es... Me recordabas en el capítulo de Los Simpsons cuando le decían, oiga, le decían a un mafioso, ¿usted trafica? No, usted es verdad que vende tabaco. Y dice, pero vamos a ver, si yo vendo pan más barato que lo venden los demás, ¿estoy haciendo daño a alguien vender pan más barato que lo venden los demás? Y dice el Bart Simpson, hombre, no. Y dice, dime una cosa, Bart, ¿y si en vez de pan fuera tabaco, acaso es un crimen? Pues me recordabas a eso, ¿no? Respecto a Martiño, discrepo totalmente lo que dices del elemento de la información. O sea, realmente la información es clave para la democracia. La gente no puede votar si no está informada. Y hay un dicho, ya que lo decían los latinos, que decían, no se ama lo que no se conoce. Es decir, ¿cómo puedes elegir a un partido u otro si realmente la gente no sabe lo que se hace aquí? Entonces eso realmente es clave. Yo soy una persona que saben que, como defendemos aquí en Democracia Orensana, Armando Gea, yo y cantidad de personas de nuestro partido, no todos, porque también tenemos un ala izquierdista, pero en Democracia Orensana tenemos un gran concepto liberal de ciertos temas, lo decíamos antes del COP, no, el espectáculo tiene que pagar los espectadores, es algo tremendamente individual el espectáculo. Se está coartando mi libertad si se utiliza dinero público para pagar un espectáculo que yo no quiero, es algo individual. Otra cosa son las necesidades básicas, otra cosa es la sanidad, que hay que ayudar a los demás, solidaridad forzada, eso está clarísimo que sí, y otra cosa es la información. Es decir, la información no se puede a lo mejor dejar a libertad total, al liberalismo. ¿Por qué? Porque mucha gente no se va a enterar y entonces no existe la democracia. Entonces sí que a los ciudadanos tenemos que ver cauces, tiene que haber sistemas para que les llegue la información y entonces podrán elegir. Si no hay información, no hay democracia, eso está claro. Lo que yo decía de que los medios de comunicación tengan una parcela para poner, a la oposición, es porque entonces es donde se está dando la información real. Mañana mismo vais a ver aquí los plenos, los resúmenes que haces por tiempo y por espacio. En una página no se puede resumir todo lo que pasó aquí. En la radio tampoco, por muy bien que lo intenten. Por eso es fundamental que cada partido tenga su versión. No por autobombo, sino para informar a los ciudadanos. Y ojo, lo digo por vosotros, que a mí me da igual, que nosotros nos bastamos con Aurea Televisión. Respecto al tema ese, como ustedes saben, dices, dime tú, enséñame tú una factura donde yo realmente utilizamos el dinero público para financiar nuestra televisión. Dime tú. Otra cosa es una franja horaria del partido, que no va a un proveedor que soy yo. Y otra cosa es lo que tenemos nosotros en la televisión cuando es tema comercial, que ya lo llevo yo directamente. No tiene nada que ver. Y nada más, tengo que tirar de televisión porque no me llega el espacio. Moitísimas gracias. Ten agora a palabra o señor Vázquez Mato. Está vostede no seu tempo. Grazas. Se non hai información non hai democracia, claro que sí. O problema é que cando ese dereito de información chega de empresas privadas que reciben unha grande asignación que obviamente non te van a informar. Porque o que lle interesa non informar, o que lle interesa é facturar. Non? E eu sigo insistindo. Cal é o criterio? Dame igual, 2014, 2015, dame igual Partido Socialista ou Partido Popular, que parece ser que nesto coinciden. Que me expliquen, por favor, cal é o criterio para asignarlle o 65% a un mesmo grupo de comunicación e, pois, por exemplo, que o máis cercano sexa un 13, que é a Voz de Galicia. E xa non falemos dos seguintes, non? É dicir, pois, Telemiño, COPE, cal é o criterio deste? E non me digan que é cuestión de impacto, porque pasolles a ler o seguinte. A comunicación institucional es una concreción de la comunicación pública que pone en relación a los poderes públicos con los ciudadanos sobre intereses de la colectividad a través de los medios de comunicación social. De ese modo, también adquiere relevancia constitucional desde la perspectiva de los derechos de los medios de comunicación social en atención a la necesidad de que se depare un trato igualitario y no discriminatorio en la asignación publicitaria y de evitar incidencias negativas en el ejercicio de su función informativa. Artículos, Así,
tomando en consideración que los medios de comunicación operan en concurrencia competitiva, estos derechos fundamentales imponen un reparto equitativo de la publicidad conforme a la legalidad vigente, con criterios de transparencia e igualdad, evitando conductas discriminatorias, asegurando una eficaz garantía de la libertad y de la independencia de los medios. Dígame dónde está que si esto é equitativo. Esto non é equitativo. Aquí hai un grupo que se beneficia, e insisto, nunha construción moi ben artellada, dende fai moito tempo, porque non só se limita aquí, sino que a construción, digamos, da realidade sociopolítica e económica do noso concello e da nosa provincia. No referido ás porcentaxes as que apuntaba o Partido Popular, claro, 1% do total, pero aí hai trampa, porque non é 1% do total. Quita a cantidade que non podes mover, quita as nóminas, quita decir ese gasto corrente que tú non podes tocar. Canto é a porcentaxe real? Canto lle estás quitando a capacidade de inversión desta administración? Moito máis que un 1%, moitísimo máis. Onde vai parar? Porque cal é o gasto real deste concello? É dicir, cal é a capacidade inversora real deste concello quitando o gasto corrente? Pouquísima. E se esa pouquísima se la metemos aquí, nos quedamos sin outras partidas para maior índice de emerxencia. Insisto, e falan de Venezuela. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Sí, Ten vostede a palabra. Gonzalo, has preguntado y te voy a responder. Me has dicho que dónde se encuentran las facturas de dinero público que se han utilizado para financiar tu televisión. En la Diputación Provincial de Ourense. Algún día nos tendrás que explicar el apoyo financiero que el señor Baltar le dio a tu televisión. Algún día nos lo tendrás que explicar a todos. Tú o los señores que están por ahí y que algunos están en esa institución. Lo sabe toda la ciudad. Lo sabe toda la ciudad. El apoyo financiero expreso. Todos recordamos aquella imagen, aquellas entrevistas maravillosas que le hacíais una semana sí y otra también a Baltar Padre para financiar. No te eches las manos a la cabeza, Gonzalo. Es parte de la historia de esta ciudad. Tú eres parte de esa historia. Tu televisión es parte de esa historia. No lo ocultes porque lo sabemos todos, todos lo vivimos, todos lo vimos, estábamos allí, teníamos la oportunidad de conectar con tu televisión y sabemos quién estaba detrás del origen de tu partido político. Y de sí, tú eres un hijo de Baltar, eres un hijo de Baltar. Se entienda bien, señor alcalde, no quiero ahora aquí un pleito judicial. Me refiero políticamente, eres un hijo de Baltar. Eres un hijo de Baltar. Eres un hijo de Baltar. Me parece muy bien que te lo tomes con filosofía y con sentido del humor. Es la realidad. Bueno, no sé si eres un mal hijo o un buen hijo, pero la realidad es esa. Eres un hijo de Baltar. Muchas gracias por tu buen sentido del humor. Moitísimas grazas. Ten agora para rematar este turno o señor Pulmar Tesouro. Ten vostede a palabra. Bueno, pues, señor Martiño, le tengo que discrepar en una cosa. Toda la documentación que presenta ahí, bueno, pues son años atrás, años donde no sé cómo se procedía esos procedimientos. Lo que sí le puedo decir es que ahora todo expediente de orden de comunicación, orden de publicidad, hay un criterio técnico, un informe técnico, donde hay el reparto equitativo según los medios que dije anteriormente. Y también tengo que discrepar con Barquero, porque Barquero también mira pasado, pero yo miro presente. Y esto es la justificación del grupo político de Democracia Orensana. Entonces, quien financia a lo que es la publicidad y lo que es la televisión, tal, es el 100% del coste del grupo. Aquí está. Justificación de un canal de televisión donde factura el 100% al grupo. Y es legal y no decimos nada. Tampoco queremos entrar en el reparto ese equitativo. No, que cada uno con su grupo haga lo que tenga que hacer cumpliendo las bases de ejecución del presupuesto. Ahora, antes de nada, tengo que decir una cosa. En Ourense existen magníficos periodistas que hacen un labor extraordinario día tras día, informando acerca de esta institución y de quienes trabajamos en ella.
Con su divulgación nos ayudan y con sus críticas, por muy incómodas que nos resulten, sostienen el pluralismo imprescindible que todos necesitamos. Y también hay que respetar, como dijo en otras ocasiones en este salón de plenos el señor Jácome, que tengo que decírselo, que siempre decía que cualquier política de empleo no valía para nada, que cualquier programa de empleo no valía para nada, que lo que había que hacer era apoyar a las empresas de Ourense. Pues de esta manera se está apoyando a empresas de Ourense, de esta manera se está creando empleo y de esta manera también hay muchos medios de comunicación que pueden conservar sus puestos de trabajo. Este modelo es diferente al suyo, señor Jácome, por supuesto. Este no es su medio, no es su hábitat natural. Su hábitat natural sabemos cuál es. No compartimos su política y mucho menos vamos a compartir su política de comunicación. Por ello, no vamos a convocar una reunión para consensuar con usted una nueva política de comunicación. Seguiremos trabajando como venimos trabajando, cumpliendo la legislación vigente, haciendo procedimientos lo más transparentes posibles, pues lo que pretendo es hacer las cosas cada vez mejor y no como más le guste a democracia ourensana. Todo ello con independencia de que estoy dispuesto a hablar con usted, a proporcionarles siempre la información que demanden y a escuchar sus sugerencias por el bien de Ourense. Moitísimas gracias. Non hai alusiones. No. Pasamos a votación. No, mire, aquí os tempos os marco eu, por favor, que declaro. Sí, pero o criterio non, é que nos daríamos todos por aludidos millóns de veces. Entonces, como o tomaron ambas partes con sintonía, non, bueno, pero a mellor pode ser eso o principio da futura moción, non se preocupe, que o mellor chegan hasta aí para un punto de encontro. Entonces, por favor, pasamos a que vostedes presenten, pasamos a votación, por favor. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, rexeitada por 16 votos frente a 10 en contra, 0 abstencións. Pasamos á seguinte moción, a moción 6.12, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común coa finalidade de que se publique na web do Concello a adxudicación de todos os contratos e ofertas sen que necesariamente teñan que saír a concurso público dado o tamaño da súa cuantía. Ten a palabra, supoño, que o señor Vázquez Mato, ou se fai doblete. Fago pleno. Ten vostede a palabra. Fago pleno 15, sí. Atrévome a acertar o resultado desta moción, vendo como foi a anterior, pois creo que esta tampouco se aprobará. É unha mágoa, pero é así. Porque, ademais, esta ten moita relación coa anterior. É dicir, falábamos da necesidade de profundizar na transparencia, de facer un exercicio de acción de publicidade da labor do propio Concello, e, en realidade, esta moción vai encamiñada cara aí, non? Entendemos que a xestión administrativa como actividade dirixida ao servicio da comunidade debe caracterizarse pola súa apertura ante a mesma abríndose á colectividade. E, claro, eso entraña recoñecer a necesidade dun control constante sobre a forma de actuar que ten a administración. Aí está a importancia da transparencia. Eu non me sinto incomodado por publicar a miña declaración de bens anualmente, porque entendo que os que estamos aquí, pois exíxesenos un nivel máis de compromiso e de estar no centro das miradas dos nosos veciños, das nosas veciñas, dos medios de comunicación, etc. Ao respecto da moción e a forma na que se contrata, os contratos do sector público están regulados na legislación polo Real Decreto Legislativo 3/2011. Neste apúntase que os contratos menores establécese que se poden adxudicar directamente a calquera empresario con capacidade de obrar a condición de que este conte coa habilitación profesional necesaria para levar a cabo a prestación, sendo o seu importe sempre inferior a 50.000 euros cando se xan contratos de obras e inferior a 18.000 en caso de contratos de suministración ou servizos.
Non podendo ter este tipo de contrato unha duración superior a un ano nin ser obxecto de prórroga. Entón, podemos afirmar, en base a este marco legislativo, que a contratación menor, este tipo de contratos, satisfai só necesidades puntuais da xestión pública e que, debido á excepcionalidade que supón, aos principios de publicidade e concorrencia que rexen a contratación pública, a súa utilización debe facerse sempre co debido rigor e control para evitar un uso fraudulento do mesmo. A experiencia dos últimos anos amosa que isto non é así, que hai irregularidades recorrentes e que a máis normal neste tipo de contratos é o fraccionamento. A pesar do que di o propio Real Decreto legislativo, que volvo a repetir, 3/2011, que proíbe expresamente no artigo 86.2, que di literalmente, senón que me corrixan os técnicos con maior coñecemento que a mí neste campo, non poderá fraccionarse un contrato coa finalidade de diminuir a contía do mesmo e eludir así os requisitos de publicidade ou os relativos aos procedementos de adxudicación que correspondan. Claro, unha cousa é o que a lei contempla e outra cousa que acaba acontecendo, porque queremos exemplos. Ben, eu vou a citar algúns. Pedro Sánchez no Partido Popular de Murcia, Juan Soler no Partido Popular de Getafe. A propia Xunta de Galicia de Feijóo foi acusada de fraccionar e negociar con Eulen ata 8 contratos. E eu non quero, porque sei que se me vai acusar agora, seguramente, de botar sospeitas infundadas sobre esta administración, que funciona todo correcto e funciona todo perfecto. Non. Precisamente o que queremos é axudar, dar un paso máis, e intentar integrar, ou intentar darlle un maior nivel de transparencia, porque, inda que a lei o contempla, pasan cousas como que o campo de fútbol 5 do Pabellón dos Remedios foi contratado a dedo a 5 euros, non? Era da diferencia para que saíra a concurso público, a 49.995, creo que era, ou 99, dame igual. Carai, hai unhas casualidades nesta cidade, como tamén que la región sexa o grupo máis premiado, hai unhas casualidades enormes, non? Entón, non quero lanzar sospeitas de dúbidas, quero que as cousas se fagan ben, dunha vez por todas. Entón, a moción ten dúas finalidades claras. Unha, por un lado, co primeiro acordo, o obxectivo é promover a concorrencia de ofertas para a adxudicación de contratos menores promovidos directamente dende cada servizo. Reforzar así os principios xerais de liberdade e acceso ás licitacións, publicidade e transparencia dos procedementos e co ánimo de asegurar que a selección da oferta sexa sempre a máis vantaxosa. Desta maneira, preténdese ademais facilitar que os pequenos autónomos, PEMES e outros traballadores da nosa cidade teñan acceso ao coñecemento que se podan presentar, porque tamén non sei que pasa nesta cidade, que gastando 1 millón de euros, ao final se enteran dos postos de traballo 3, e acaban entrando os que coñecemos, ou, digamos que os concursos tamén os gañan sempre as mesmas empresas, non sei que pasa. E iso que nos gastamos 1 millón de euros en publicidade, mira tú. E, por outra banda, a segunda finalidade desta moción é pretendemos que se avance na modernización da contratación pública, na loita contra a corrupción e o favoritismo, como ferramenta útil e necesaria para combatir o fraude na contratación. Moitas grazas. Moitísimas grazas, señor Vázquez Mato. Señor Vázquez Barquero, parece que tamén vostede se lle tocou doblete, en todo. Pero digo por ben, non o digo por mal. Ah, non. Non, deixemos os fillos en paz de todos. Aí vamos. Ten vostede. Imos ver. Parécenos ben que vostedes apelen a unha maior transparencia no Concello. De feito, nós estamos a favor da transparencia, e como así se recollía no noso programa electoral. Pero nesta moción nos temos cuestións que nos levan a non concordar con vostedes. De calquer xeito non íamos repetir o sentido do voto da anterior moción, o cal quere decir que as cousas non están prefixadas neste mundo, nen tampouco neste salón de plenos. O que nós non sabemos da súa moción en que medida afecta ou se ve afectada pola lei de protección de datos. Non o sabemos.
Por eso, o que imos a facer a continuación é absternos. Moi probablemente, se aquí hoxe vostedes estuveran 3 en vez de 2, esta moción se iría adiante. Haberá empate, se que se repiten os posicionamentos da moción anterior, entón o señor alcalde, ao final, será o que decante ese empate. De calquer xeito, señor Martiño, a información que vostedes plantexan, entendo eu que é accesible á oposición. Mais alá de que se tarde un tempo ou outro en ter acceso á mesma, pero esa información está aí. Home, nós non somos quen agora de apoiar as prácticas de transparencia deste goberno, máis ben as criticamos constantemente, non? Pero os expedientes están aí, a información é accesible, e nós hai unha cousa que si temos moi clara, que non é o mismo que a información sexa pública que sexa publicable. E por eso hai unha lei de protección de datos, entendemos nós. Entón, como non temos informes xurídicos que a día de hoxe, que neste momento nos podan decir se efectivamente o que vostedes plantexan no marco da lei é factible, ímonos abster. Si tivésemos esos informes que sí respaldan a viabilidade legal do seu plantexamento, non habería maior problema en votar a favor. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas. Señor Prol, un segundo. Está vostede no seu turno. Gracias. Boas tardes a todos, que xa van sendo tardes. Pareceme extraño que o Partido Socialista non presentara en conxunto esta moción con Ourense en Común, lembrando aquela frase do alcalde socialista: es darle un botón. Estas cousas son darle un botón e sale todo. Nós estamos a favor desta moción, por suposto que estamos a favor, é algo que levamos defendendo desde o principio da Fundación de Democracia Orensana. A frase esa de máis ojos mirando, menos manos tocando, é o exemplo máis evidente. E o tema da contratación, estes dos contratos de obra menor, sí que son un caso, como ben dicía Martiño, moi extraño, de contratos que te topas por 17.999 ou 49.995, sempre o límite cerca dese límite. Barquero, o que ti comentabas de habría que facer un estudo técnico de o que se pode ou non se pode publicar, está aquí na moción. A Lei 19/2013, de 9 de decembro, de transparencia, obliga a todas as administracións a publicar os contratos con indicación do obxecto, duración, o importe de licitación e de adxudicación, o procedimento utilizado para a súa celebración, os instrumentos a través dos que no seu caso publicitouse, o número de licitadores participantes no procedimento e a identidade do adxudicatario, etc. Non vou ler. É o que pon a lei, é o que hai que publicar. É ben fácil, non entendo a vosa abstención, pero bueno, no tocante a como facelo, tamén indícase ben na moción, é algo bastante sinxelo, é algo que vai axudar a xente, e con isto quero marcar unha cousa, que non é o mesmo publicar toda a información que publicala de xeito que se pode entender, porque moitas veces podemos coller e dicir, sí, vale, vamos coller e vamos, ala, aí tes, toda 5 tomos de 1000 páginas cada un. Aí tes a información, podela consultar cando che a gana. Home, sí, eso é transparencia, pero transparencia, menudo nivel de transparencia, porque claro, busca ti aí a información. O tema é non facer ese truco de almendruco de, ala, aí tes. O tema é dar información, pero dar información correcta. Logo, despois, o tema este que decía Pumar na moción anterior dos grupos de comunicación, que ven que dicía non había unha sola campaña que pasara dos 18.000 euros. Nos ha jodido, porque se pasaron dos 18.000 euros había que facer o concurso. Entón, aí está o truquillo de meter os contratos a menos de 18.000 para poder decir, vale, doucho a ti. Logo temos cousas como as que se destaparon na Deputación, de que o 75% dos contratos de obras van a solo 5 empresas. Casualidades, son casualidades que topamos, o que decía Martiño, de
as obras da pista do pabellón, 49.995. Son todo casualidades, aquí somos todos unos mal pensados que temos aí unha mente retorcida. E por eso o que buscamos simplemente é que se publique información que a xente a poida ver e que poida dicir, hostia, aquí o mellor pode estar pasando algo. Pola miña primeira intervención, nada máis. Gracias. Moitas grazas, señor Prol. Ten agora o turno denlle a concelleira a señora Castelo. Señora Castelo, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. A ver, señor Martiño, bueno, don Martiño, usted fundamenta su moción en el texto escrito de una manera, aquí hace un planteamiento parecido, pero no exactamente igual, y vamos a analizar las dos cuestiones. Parte usted de la ley de transparencia para presentar su moción aprobada hace 2 años, por cierto, por un gobierno del Partido Popular, donde se establecía la obligación de los concellos en el plazo de 2 años como máximo publicar en portales y páginas web una serie de información, ingente cantidad de información, dice la propia ley, entre la que se encuentra la información relativa a contratos menores celebrados. Pues mire, nosotros estamos intentando cumplir la ley, estamos adaptando los procesos y sistemas necesarios para hacerlo. Según me informa el concejal delegado, presidente de la Junta de Área, se está trabajando en una nueva página web que publique toda la información que exige la ley de transparencia y ustedes me dicen que han hecho sugerencias. Mire, tengo que decirle, la ley de transparencia a la que ustedes aluden no parte de la nada, ni colma ningún vacío en absoluto respecto al derecho de acceso a la información que existe ya en este concello por parte de los ciudadanos y los políticos. Mire, los contratos a los que usted alude se publican desde la entrada en vigor de la antigua ley de contratos en el perfil del contratante. No hace falta que viniera esto aquí. Lo digo por si lo quiere consultar. Los contratos menores habrá que publicarse en los términos que se contrata a partir de la entrada en vigor de la ley. A esto se refiere y al menos trimestralmente, no hay más. Por lo tanto, esta obligación se enmarca en una obligación de información de muchísima cantidad económica, presupuestaria y estadística, y en eso se está trabajando. Pero mire, además le voy a decir una cosa. Aparte de querer implementar la norma de forma efectiva, y por eso presentamos la enmienda que todos ustedes conocen, ustedes no vamos a aprobar esa moción porque ustedes traen esta moción que bajo una piel amable, de canto de transparencia, encierra un contenido a todas luces manipulado por su obsesión por la corrupción. Esta moción suena muy bien, es como una nuez seca, puede ser muy bonita, pero a veces podrida por dentro. Ustedes ponen el énfasis en la contratación, en la transparencia en la contratación. Mire, no me extraña, el tema de la corrupción vuelve aquí. Desde el minuto 1, la corrupción se ha convertido en el paradigma de su retórica dominante en todas sus intervenciones. Esto ha sido su discurso político desde el minuto 1 que han llegado a esta corporación y siguen con la misma cantinela. Y a mí no se me ocurre otra cosa que pensar que ustedes han llegado a la corporación con un alto nivel de percepción general de corrupción en el gobierno local, el gobierno entonces existente y que ahora trasladan al actual. Señores socialistas, en ese sentido yo creo que ustedes no pueden mirar para otro lado ante estas insinuaciones constantes de Ourense en Común. En todo caso, mire, vuelvo al acuerdo de su moción. Mire, la Ley de Transparencia, en sus 40 artículos, 7 disposiciones finales, adicionales y 9 finales, una sola línea dedica a los contratos menores. Y dentro
de una gran cantidad económica, presupuestaria y estadística que es tratada en esta ley. Cualquiera diría, después de su intervención, que en la publicación de los contratos menores radica la madre de todas las batallas contra la corrupción. Esto no es así. Mire, en definitiva, mucho me temo que con mociones como esta, que hoy presentan aquí, con la retórica que habitualmente traen a este pleno y con su discurso político, más que generar confianza, buscan sembrar la duda y la desconfianza en las instituciones y en las personas que las servimos. Tienen aquí una oportunidad de corregirme. Retiren su moción o acepten la enmienda que le hemos presentado. Gracias. Moitísimas grazas. O señor Vázquez Mato vai a ter por tempo de 3 minutos o seu turno. Grazas, alcalde. Nós non temos ningún tipo de obsesión pola corrupción. Nós non puxemos de actualidade a corrupción. Puxo de actualidade a corrupción o 99,9% o seu partido. Había unha frase aquela de lembradevos de que unha ardilla pode ir saltando desde el norte al sur, de árbol en árbol, non? Pois agora mesmo, esa mesma podría ir saltando de sede do Partido Popular en sede do Partido Popular, de caso do Partido Popular en caso do Partido Popular, sempre implicado en casos de corrupción. Nós non estamos obsesionados coa corrupción, nós estamos obsesionados con que a administración pública teña mecanismos para combatela e que nunca máis volva a acontecer o que aconteceu e o que aínda está acontecendo, pois aínda hai casos de actualidade. Eu xa me tomei esta moción como moi tranquilo porque sabía a concelleira do Partido Popular a que me iba a confrontar, entón, máis ou menos xa sabía a retórica a que me iba a enfrentar. Entón, dixen, tranquilo, non pasa nada. Falan de que se está cumplindo a lei. Ostras, é que só faltaría, non? Que non se estuviera cumplindo a lei. Entón, aí xa empezamos mal. E despois falan de que a lei fai unha recomendación, claro que sí, la publicidade da información relativa aos contratos menores podrá realizarse trimestralmente, claro, caramba, pero que non o que estamos pedindo é dar un pasiño máis, e ir un pouco máis cara adiante neste tema e en tantos outros. E por iso, Barquero, é que non hai ningún conflito coa lei de protección de datos porque xa se está facendo. É dicir, a veces a mí pareceme que vivimos como moi metidos aquí, pero se miramos fora, a Diputación da Coruña, o Concello de Alacante, están facendo isto. É dicir, non é nada novo. Non é nada novo. O que require é que queramos facelo. Despois, os medios, a máis como ben apuntaba Pablo, tamén se poderán definir a posteriori como os lanzamos ou como non, pero pódese facer. E no referido tamén, Barquero, que comentabas de que temos acceso a información, bueno, eu lembro un pleno aquí onde se me dixo que eu tiña toda a información de contratación na páxina web. O sea, eu teño o mesmo acceso que o meu veciño do quinto ou a miña veciña do terceiro. E cando solicitamos información, pois tarda, adíase, o expediente chega tarde, está pendente dun informe, aprobase unha modificación orzamentaria aquí, nós todavía non temos explicación das facturas, entón, bueno, non vai todo rápido que debería. E despois, para rematar, que Pablo de Democracia Cristiana tivo bastante ollo nesto, o dos 18.000 e as campañas que apuntaba a Pumar, non? Non hai ninguna campaña que supere 18.000. A pregunta é, cantas campañas e a que empresas? Claro, pero non o sabemos. Aí está a clave e iso é o que queremos saber. Moitas grazas. Graciña, señor Vázquez Mato, pero falando de democracia, evidentemente todos somos iguales en dereitos e deberes, polo tanto ten o mesmo dereito un veciño do terceiro que calqueira de nós que estamos aquí. Non, refírome ese sentido. Vale. Señor Vázquez Barquero. Empezando polo final, dereitos sí, son os dereitos cidadáns, os dereitos básicos, pero o dereito a acceso aos expedientes, para nada. Para nada. Estes concelleiros teñen acceso a todos os expedientes do Concello. Os cidadáns do común non. É así. Só aqueles expedientes nos que están persoalmente afectados. Ou é que eu podo meterme na declaración da renda do meu veciño e saber os seus datos? É un expediente administrativo. Sin embargo, se lle vou pedir os datos a Facenda, onde me mandan? De volta para casa. Pablo, dis que hai que publicar e que o día a lei xa, pero acábache de respostar.
eles queren algo máis que o que di a lei. E precisamente as nosas dúbidas, tendo en conta exacta e literalmente a moción, é que ao mellor algunhas desas cousas que eles plantexan que se publiquen na web do Concello vai en contra da Lei de Protección de Datos. É a cautela que nos plantexamos. Non imos a votar en contra da moción, abstémonos. De feito, se hai un informe, non se trata de facer aquí un proceso de investigación, simplemente un informe técnico dun xurídico desta casa que diga que según a lei se pode facilitar a información, adiante. Pero eu sei que moitas veces, cando algún cidadán pediu información expresa sobre os contidos dun expediente administrativo, a resposta dos técnicos municipais foi que non. E hai máis dun exemplo. Hai máis dun exemplo. Por lo tanto, cuidadiño co que se pode e non se pode facer. Falas ti de encadenar contratos por menos de 18.000 euros. Pois mira, encadenar contratos por menos de 18.000 euros para a mesma cuestión é fraccionamento de contrato. E hasta onde eu sei, iso é algo, ou pode ser algo punible, algo delictivo. De feito, coñezo a máis dun sector público que está investigado, imputado, procesado, precisamente por facer encadenamentos de contrato. E supoño que a estas alturas, se neste Concello houvese encadenamentos de contrato ilegales, sabería algún informe de algún técnico desta casa que ten que velar precisamente pola seguridade xurídica dos procedementos. Isabel Castelo, sobre as insinuacións de corrupción de Ourense en Común, nós o temos moi claro. Pídoche, persoalmente, que lle facilites todos os expedientes de contratación e todas as contas do Concello da nosa xestión a Ourense en Común ou a Democracia Orensana. E, Martiño, se tes algunha dúbida da nosa xestión, eu estou disposto, no tempo que sexa, en horario lectivo ou non lectivo, a darche as explicacións que sexan pertinentes. Absolutamente. Moitísimas grazas, señor Vázquez do Arquero. Ten agora a palabra o señor Prol. Vale. Señora Castelo, sobre a obsesión que pode ter a xente sobre os casos de corrupción, decía Martiño as ardillas, eu digo minuto e resultado. Isto cada semana nos llaman de Murcia, novo caso de corrupción. De Madrid, novo caso de corrupción, trama púnica, non sei que, non sei canto. Non é obsesión, é simplemente o que está a pasar, que son mazás podridas, pero bueno, hai unhas cuantas, pero bueno, non vamos entrar en eso. Decían que están traballando na nova página web para publicar esta información, entón, supoño que votarán que sí, ou sería lógico que votarán que sí, porque se xa se vai facer, que problema hai con votar isto que sí. Quero remarcar unha cousa, que algo que é legal non pode, hai veces que non é moral. Entón, eu dar contratos por menos de 18.000 euros sen que teñan nada que ver a X empresas, as mesmas X empresas, pode ser completamente legal, porque pode ser campaña de promoción de isto, campaña de promoción do outro, campaña de promoción de a Concellería de Cultura, da Concellería de Educación, etc, etc, etc. Pode ser completamente legal. Ninguén di o contrario. Outra cousa, máis que moral, pode ser reprochable políticamente, porque hai cousas que logo levanse ao juzgado e o juzgado di non, isto é legal, isto non se pode finalizar o procedimento porque é algo completamente legal, pero a nivel político sí que é algo bastante, poden ser cousas bastante reprochables. Por eso, despois temos os políticos que son acusados ou que son imputados ou como se chame ahora, que abandonan as institucións políticas. Por qué? Porque o que fixo pode que fora ou non legal, pero políticamente ten as súas consecuencias. E nada, para terminar, tamén referíndome a isto, se é o que hai o que se está pedindo, é o que hai na lei, ou se é algo máis, unha vez tengamos os estudios, eu creo que se podería facer. Entón, nós, en principio, vamos a votar a favor, porque nós creemos que sí, lógicamente, haberá que facer os estudios pertinentes, pero precisamente por eso é que nós queremos que se faga. Logo, se hai un estudio que di non se pode facer,
Dicimos, vale, hai un estudio, un informe técnico que di non se pode facer moi ben, pero nós queremos que se faga dentro das posibilidades. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Ten agora para rematar o turno de intervencións a señora Castelo. Un segundinho que non lle dan voz. No, é que ahora. Tes palabra. Mire, señor Barquero, ya le puedo poner en una cámara acorazada llena de expedientes que estos señores mantendrán su desconfianza en la acción pública y seguirán ustedes con la cantinela de la deslegitimación. Miren, en un diario hacen ustedes una rueda de prensa un día 23 de un mes cualquiera, oscurantismo en la contratación del PP, se referían a mí, porque no les facilitaba el pliego de ayuda a domicilio, un día 23 de un mes. Tal pliego estaba publicado en el portal transparente, al que se refiere la ley, 12 días antes. A ustedes les da igual que se cuelgue en el portal, en la web, que se publique en el diario oficial. Quiero que me lo den. Mire, no, usted no tiene ningún privilegio respecto a su vecino del tercero en aquellos documentos colgados en las páginas oficiales. Métaselo en la cabeza. Nadie va a buscarle las fotocopias ni a buscar las cosas en las páginas oficiales. Es como si usted me pide a mí que le facilite una norma publicada en el Boletín Oficial del Estado. Va usted apañado. Mire, por otro lado, señores socialistas, ustedes sabrán si deben callar o velar por el buen nombre de esta institución. No seré yo la que critique o comente la actitud política en esta cuestión, ni en ninguna otra. Ahora bien, tampoco creo que sea su antiguo secretario general, el señor Pachi, quien pueda hacerlo, porque carece de toda solvencia política en ese sentido, porque me consta que usted lo arrasa en el partido. Bueno, en todo caso, lo digo por las alusiones del señor Manolo Forum. Miren, nosotros no vamos a apoyar esta moción porque lo que ustedes pretenden es legislar con ella lo que no está legislado en el Parlamento. No vamos a apoyar su moción porque puede rayar el límite de la protección de datos y para que eso no se produzca hay que hacer una depuración sistemática y adaptar los sistemas. Y no vamos a apoyar su moción porque nosotros vamos a cumplir la ley de transparencia con los criterios técnicos que establece. Por lo demás, nada más que decir. Espero que con la puesta a disposición de los documentos que siempre se les dan, cambien ustedes la concepción que tienen. Moitísimas grazas. Presentouse unha emenda a esta moción de sustitución, non se acepta. Neste caso, hai que votar entón primeira emenda e se non quedaría. Ok, votos a favor da emenda? Votos en contra? Queda rexeitada a emenda. Votas entonces a moción tal cual foi plantexada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada, polo tanto, a moción. Perdón. Somos 10 e 10. Perdón. Sí. Repetimos. Perfecto. Comunícame que hai que repetir a votación neste caso. Bueno, é difícil. Volves a repetir entonces votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada a moción polo voto de calidade do presidente. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común en relación coa promoción do Camiño de Santiago nos barrios de Canedo e Beiro. Ten a palabra o señor Vázquez Mato. Recorde que ten 6 minutos. No. Apúntame, Miguel, que non fale de corrupción agora. Nin do COP. No, pero saben do que podo falar? Por exemplo, é que explíquenlle agora aos veciños de Canedo e de Beiro que o Concello de Ourense está cumplindo a lei.
Sí, claro, está cumprindo a lei. Neste respecto está cumprindo a lei, non está facendo nada máis que cumprir a lei. Pero para que os veciños de Canedo e de Beiro podan ter acceso a unhas subvencións, hai que ir un pasiño máis alá. Hai que ter un pouco de proactividade e conseguir que eles teñan acceso a esta liña de subvención. Porque así funcionan as cousas. Así funcionaba cando falamos da loita dos dereitos LGTB. Sempre funcionan as cousas así. Hai que ir un pouquiño máis adiante. Sempre hai reticencias. Digamos que é a xogada tradicional. Conservadores e estas cousiñas. Pois nesta moción ven a ser un pouco o mesmo. Bueno, todos vostedes teñen o documento na man, entón non vou a repetir os datos, porque ademais tamén estamos bastante cansos. Voulles comentar como foi o contexto desta moción. O contexto desta moción é que Ourense en Común está chegando, ou estivo achegando polos barrios de Ourense o Plan Xeral de Ordenación Municipal perante a negativa do equipo de goberno de facelo. Entón, bueno, collimos a batuta e perdimos... puxémonos en marcha e achegámonos a 15 barrios da cidade para chegar ás alegacións unha a unha por persoa e tratar de explicarlles en que momento estaba o plan, que cuestións, que preguntas tiñan, cal era a filosofía dese plan, cal eran as infraestructuras e outros. Nos entendíamos que era a nosa obriga, máis aló de que tiveramos que poñer nos o peito para decirlle a moitos veciños e moitas veciñas de Ourense que a súa alegación fora rexeitada e nós non tiñamos a cualificación suficiente como para explicarlla. Pero puxemos o peito e fomos ali e nós nin participamos na redacción nin estamos gobernando a día de hoxe. E iso tamén se chama responsabilidade institucional. Chegar ali a peito descuberto cun veciño diante e explicarlle que a súa alegación foi rexeitada. E se quería máis información, facilitarlle os camiños dentro da institución para que un técnico competente lle explicara. Entón, iso tamén é responsabilidade. Non tiramos así suspicacias. Nun deses encontros que tivemos no barrio de Canedo, coas veciñas e os veciños daquel barrio, aproveitamos tamén para levarlle outra documentación, e en concreto era a documentación referida ás axudas, a este programa de axudas que está no poder de todos, supoño, e cando lle estábamos presentando o programa, as veciñas deste barrio, de Canedo, que era a contorna, digamos, dixéronos que solicitaran e que lle dixeran que non tiñan dereito a él, porque o Camiño de Santiago non pasa por ali, por ese barrio. Coitadas, non? É dicir, e elas insistían, pero como que non pasa? Se non paran de pasar pelegríns por aquí todos os días, se temos as cunchas aquí fora, como que non pasa o Camiño de Santiago? Sí que pasa. Entón, claro, collimos a documentación, fomos a falar á Xunta de Área de Urbanismo, propuxémoslle ao concelleiro responsable e díxonos que era competencia autonómica. Ben, puxémonos en contacto coa Xunta de Galicia e o que nos din é que si o programa, digamos que é implementado dende ali, pero que a vontade para, digamos, catalogar ese camiño debe partir do local, do concello, porque como esperemos a que dende Santiago algún técnico por motu propio diga eu creo que as veciñas de Canedo deben de estar dentro deste programa, pois mal vamos. É a nosa responsabilidade como concello proceder a incluílo. A resposta que se nos dará é que o Camiño de Santiago catalogado no Concello de Ourense é o camiño da Vía da Prata, que non se debe chamar así, e é o que sube por Cudeiro, e o que vai por Vilar das Tres e demais. Vale. Que este catalogado non quere decir que sexa o único. A discrecionalidade coa que foi catalogado ese camiño é exactamente a mesma discrecionalidade coa que pode ser catalogado este outro camiño. E se non, eu poño en riba da mesa 50 estudios que así o refrendan e poño algo en riba da mesa moito máis básico. E é que Beiro, nas traseiras de Beiro, eso vai derivar cara a Ponte Mandrás, unha ponte medieval preciosa que eu convido a todo a que vayan a coñecela, moi bonita, moi parecida á Ponte do Loña que temos aquí, do século XII-XIII, e que hasta cuestionarían a antigüidade do Camiño Real de Cudeiro en relación con aquel. Entón, cal é o camiño de peregrinación? Bueno, pois camiño de peregrinación son todos, porque en realidade o camiño de peregrinación auténtico, o único que existía, como así o documentan os estudos, é o francés. O resto son camiños moi antigos, camiños medievais, camiños históricos, que teñen diferentes nomes, que foron utilizados para ir a Santiago, pero como tantos outros, e un iba por un sitio e iba por outro, porque depende de onde partira. Entón, non existe base real para que aos veciñas e os veciños de Canedo de Beiro se lles negue. É necesario que se implemente o proceso de catalogación dese camiño, que se introduzca e así teñan dereito a esta liña de subvencións. E que máis?
vou directamente ao pragmatismo. A día de hoxe o Camiño de Santiago, no fondo, é unha estrategia de comercialización e de proxección turística. Pois, se é así e vai moito máis aló de que exista o camiño por baixo dun asfalto ou non, pois, caramba, pois vamos para diante con este programa de rehabilitación de vivendas que as veciñas se podan beneficiar e que eses camiños sexan o máis acordes posibles co espírito que se pretende proxectar cara ao mundo. Entón, nada, xa ven aí o acordo, e o acordo é que se poñan de acordo, valga a redundancia, os técnicos municipais coa administración autonómica para que as veciñas teñan acceso a este programa de rehabilitación. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Perfecto, señor Rei. Señor Rei, ten vostede a palabra. Empezando polo final e polas manifestacións de Martiño onde fala de pragmatismo, quizás seña xa de feito a principal argumento para poder votar a favor desta moción. Está claro que a provincia de Ourense, en concreto Ourense, seguimos, a pesar das mellores que poda haber nas últimas datas, a cola en número de pernotacións e gasto por turista do conxunto do Estado español. Está claro que calquera cousa que se aproveitar unha oportunidade para mellorar debe ser apoiada de alguna forma polo Pleno do Concello de Ourense. O Grupo Municipal, nos grupos municipais xa no seu momento plantexou coa chegada do AVE no ano 2018 que se fixera unha comisión de traballo para intentar aproveitar este feito, estáse facendo, estáse a traballar, e, por lo tanto, o noso grupo sempre está en calquera iniciativa que poda mellorar, neste caso, o aproveitamento turístico do Concello de Ourense. A Vía da Plata, máis alá de cuestións históricas, de que podemos falar, de que, en fin, que foi unha ruta romana, que se despois, na época visigoda, entrou nunha época de decadencia, que se foi aproveitada ou non xa a partir da aparición do apóstolo Santiago, máis alá de cuestións históricas que Martiño, por suposto, saberá moito máis que dos restos que estamos aquí, hai unha cuestión económica, pragmática, que debemos aproveitar. Hoxe por hoxe, calquera turista que queira disfrutar desta ruta non ten nada que envidiar ao camiño francés, é dicir, temos, xa non é por falar de Cáceres, non, pero cidades que parten por esta ruta que son patrimonio da humanidade, como pode ser Mérida, Cáceres, como pode ser Salamanca, e, por suposto, cando chegan a Ourense, seguro que están encantados de ver a nosa cidade se damos unha boa imaxe. Tamén está claro que, a pesar de todo, sigue sendo unha ruta descoñecida, empezando por os propios ourensás, que dificilmente somos os portadores ou comercializadores desta vía, porque descoñecemos a veces incluso por onde pasa por noso propio territorio. Evidentemente, non vou entrar no que son os matices, é dicir, falamos da sexta etapa do que sería a ruta a Vía da Plata, e hai dúas posibilidades, é dicir, a posibilidade de Canedo e a posibilidade que vai por Cudeiro. A única explicación que lle vexo a todo isto, e ademais depois de falar con técnicos do Concello, con algunhas asociacións que traballan na materia, é un erro burocrático, mellor, feito no momento que se empeza co tema do Xacobeo alá por os anos 90. É dicir, cando se cataloga unha ruta que é a de Cudeiro, que se considera que é adecuada, e a outra, a pesar de que si hai razóns ou mellor históricas para valorar, non se cataloga. A razón non a sei, evidentemente, pero o que é unha evidencia, e a mí é moi complicado de explicar, é que os peregrinos vayan por os dous sitios, non hai estudios exactamente cal é a máis utilizada, ainda que se poda ser calquera das dúas, e unha si teña unha subvención e a outra non a teña, é dicir, parece como mínimo extraño. As razóns históricas que falábamos, alguna asociación me decían, algúns socios, que sí, que se cobraban portazgos na zona de Cudeiro, os peregrinos que pasaban na época medieval. No caso, que tú saberás moito máis que calquera de nós, supoño, neste tema, no caso da ruta de Canedo, falábase tamén de que o arzobispo Santiago Malvar e Pintos, alá polo século XVI ou XVII, para aproveitar a ruta do viño, empezou a utilizar esta vía. Ao mellor, esa razón histórica de 200 ou 300 anos fai que non este catalogada, ou non o sei, pero, o caso é que sea por eso, ou sea, por outro motivo, ambas rutas están sendo utilizadas por peregrinos para ir ao Camiño de Santiago. E como ourensán, se ambas rutas están sendo utilizadas, nunha se subvencionan as edificacións que ali se encontran ou ali se atopan, e na outra non lle encontro explicación, e moito menos os veciños da zona. E tendo en conta que se ia dar unha boa imaxe da nosa cidade cando pasan por aquí os peregrinos para que queiran volver e que digan, mira, pasei por Ourense, pasei por un sitio estupendo. Non solamente porque hai terma, non solamente porque hai tal, sino porque está todo ben cuidado, e ademais funciona todo estupendamente. Pois, aunque non sea por eso, por a razón pragmática que Martiño ha apuntado ao final, pode merecer a pena votar a favor desta moción. E o que parece xa, e con isto vou a rematar, pouco razonable, e que para mí é un argumento definitivo, é que a propia Xunta de alguna forma reconoce esta ruta. Explícome, é dicir, na página web da Xunta, que é caminodesantiago.gal, aparecen ambas rutas reflexadas. É curioso que a Xunta reconoza de forma oficiosa ambas rutas e, sin embargo, subvenciona unha e a outra non. É dicir,
cando menos chirría, non? Entón, por lo tanto, se isto o vai a propia Xunta, que non pensaron nos veciños, é dicir, que ven pasar peregrinos todos os días e non poden recibir esas axudas que sí poden facelos os seus conveciños de Cudeiro. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Prol. Ten vostede 6 minutos. Nada, vou ser moi breve coa miña exposición. Nos vamos a votar que sí, por suposto. É evidente, aparte, tendo aquí, inda que como político, creo que medianamente experto na materia, como Martiño, que ten base para falar destes temas. Por suposto, estamos a favor, ben o dicías ti, que aparece reflexado na propia página web da Xunta. É unha cousa, é simple, inda que non aparecerá reflexado na página web da Xunta ou que non estivera catalogado, non sei que, a xente vai por aí. É a cousa máis sinxela, a historia é historia, pero a historia tamén faise cos actos que facemos hoxe en día. A xente se vai por aí é por algo. Simplemente por eso creo que xa se pode considerar unha ramificación do camiño ou como se determine legalmente. Entón, nós creemos que eses veciños tamén merecen, poden formar parte desa subvención, e creo que é algo que, xa que temos na nosa man o poder facelo, creo que é algo que deberíamos de facer. Nada máis. Moitas grazas, señor Prol. Ten a palabra o señor Cudeiro. Señor Cudeiro, ten vostede a palabra. Muchas gracias, alcalde. Vamos a ver, yo primero, señor Martiño, decirle que el Partido Popular, que se ha negado a informar el plan general, que ustedes dicen que están ahora dando información, no diga usted eso, porque nosotros no nos hemos negado en ningún momento a dar información sobre el plan general, sino que lo que hago es recibir precisamente todos los días gente, y durante la tramitación del plan general yo le aseguro que por lo menos estuve 40 días dedicado a informar el plan general. En cuanto al tema que nos trae aquí ahora, en este momento, los ARI de los Caminos de Santiago se declararon para toda Galicia en diciembre del año 2010. La orden que ahora estamos a discutir, que es la de 22 de diciembre del año 2015, regula el programa de los ARIs de los Caminos de Santiago según se establece en su artículo 2. Su artículo 2 dice, en el Camino de la Plata, desde Orense hasta Santiago de Compostela, respectivamente. El Camino de la Plata al que se refiere esta orden, desde Orense hasta Santiago, es pues el actualmente reconocido por la Consellería de Cultura, según acuerdo de información para el procedimiento de delimitación y deslinde de la Vía de la Plata del 23 de enero de 1998. Delimitación, por cierto, reflejada también en el Plan General de Orense, en la ordenación provisional que ustedes, señores del PSOE, mantuvieron, y en el Plan General que ustedes aprobaron también inicialmente. Es esta misma delimitación y es el mismo camino que se refleja, lógicamente, en las fichas del Plan General actual, el que va por Cudeiro. Esto quiere decir que no se recoge, lógicamente, en el catálogo ninguna otra variación. Por tanto, no existe contradicción entre lo que yo les he explicado o les he contestado en la Junta de Área, que dije que la competencia era de la Dirección General de Patrimonio, y el catálogo que recoge el plan, porque es el mismo, lógicamente. Como usted sabe mejor, porque además es usted experto en patrimonio, lógicamente, la delimitación y el deslinde de los caminos de Santiago le corresponde a la Consellería de Cultura, que fue lo que yo le contesté en su momento, que resolverá por decreto su delimitación previo al procedimiento correspondiente, que de acuerdo con la nueva Ley de Patrimonio que entrará en vigor en el mes de agosto, pues tiene una duración máxima de 24 meses y si no se resuelve queda archivado el expediente y hay que volverlo a iniciar. El denominado Camino de la Plata actualmente solo está delimitado, como bien sabe usted, a su paso por Santiago de Compostela, según decreto 154/2013, siendo en Orense el trazado reconocido por la Dirección General de Patrimonio en el año 1998. No debemos, pues, dar falsas esperanzas a los vecinos de los barrios a los que se refiere la moción, porque la actual orden no recoge esas zonas y el reconocimiento como Camino de Santiago corresponde hacerlo a patrimonio de la Xunta, para que posteriormente sea la Consellería de Vivienda la que añada esos nuevos ámbitos en una posterior orden que publique cuando se haga la delimitación o
cambio o reconocimiento deste nuevo camino o variante del Camino de Santiago de la Vía de la Plata, que si bien podrá hacerlo en las posteriores órdenes, hoy es prácticamente imposible que se recoja en esta orden para dar viabilidad a las peticiones que puedan hacer los vecinos. ¿Por qué? Porque las obras tienen que estar terminadas el 31 de octubre del año 2016 y el trámite de variación del camino, desde luego, nos va a llevar mucho más allá, o le va a llevar a la Consellería de Cultura, mucho más allá del 31 de octubre del 2016. Apoyaremos, no obstante, su moción porque consideramos que es beneficioso para Ourense que se recojan las variantes del citado camino en el término de Ourense, pero dejando claro que dicha petición no va a resolver las solicitudes actuales, pues debe de ser patrimonio de la Xunta a través del procedimiento adecuado, bien sea a instancias de este Concello o no, la que primero haga el reconocimiento de esta variante del camino y luego se traslade a la siguiente orden de la Consellería de Vivienda, que lo único que hace es recoger la delimitación que le ha dado la Dirección General de Patrimonio. Nada más, muchas gracias. Muchísimas gracias. Ten novamente a palabra o señor Vázquez Mato. Grazas. Bueno, eu o primeiro gustaríame que, como nós aquí tamén temos un papel importante de pedagogía, o Camiño de Santiago que pasa por Ourense non é o da Vía da Prata. Eso foi estendido, pero é algo moi sinxelo e para que todos o comprendamos, a autovía que pasa por Ourense non é a A6, verdade? Non, é outra. Vale, pois o Camiño da Vía da Prata, a Vía da Prata é outra, ni siquiera entra en Galicia. Aquí chamémoslle Verea Bella, Camiño Mozárabe, Camiño do Sueste, ou como que da Sega, de Castela, ou como lle querades chamar. Digo, porque nós tamén temos un papel importante e as propias administracións están cometendo un erro constante denominando, incluso en publicacións oficiais, como non é. Nós non decimos que sexa para hoxe, nós decimos que non volva a acontecer. Nós decimos que o Concello, que a instancias do Concello, a propia administración autonómica o implemente. Se non é para agora, que sexa para futuro. Con referido a pragmática, é que é precisamente esa, é dicir, a finalidade última é eso, porque cando nos vamos o que en verdade é o Camiño de Santiago, é que en realidade ten o mesmo valor o que sube por o Camiño Real que o que sai por Canedo, que o que entra nunha variante. Eu convidolles a facer a alternativa que vai de Verín a Chaves, que é infernal, ou porque se baixa dende Agudiña a Verín. É un camiñante lóxico non o faría, mantería a cota e seguiría camiñando dende Agudiña para Santiago, porque non iba a Santiago, son camiños. Depois seguiría para Santiago, pero son camiños, todos eles. Entón, dentro desta estrategia, como ben apuntaba Rei, de dinamización turística, de aproveitamento turístico, aproveitemos ao máximo os nosos recursos. E eu incluso instei no pasado a que se fora máis aló. Non ten sentido que o pelegrín que entra en Ourense entre por un polígono industrial e saia por unha rúa chea de coches. Non ten sentido. Cando se lle pode derivar por outras vías, como pode ser o propio paseo e as ribeiras termais, para que coñeza os nosos recursos. Porque, no fondo, o valor histórico non reside no que camiña, senón reside no que se está transmitindo. Para protexer eses camiños que están debaixo do asfalto, xa estamos outros técnicos, estamos outros arqueólogos que vamos cando se levanta ese asfalto. Pero iso non ten nada que ver co que estamos falando aquí. E só quería rematar pola alusión que fixo o concelleiro do Partido Popular a respecto do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Negouse informar individualmente das alegacións presentadas, e nós repetímolo varias veces, que deberíase informar un a un as alegacións presentadas. Díxose que non, que poderían vir ao Concello e aí os técnicos lle darían información. Claro, pero explícalle tú a un veciño de Beiro, que estamos falando de Beiro, que teña que vir aquí porque tamén, inda que se gaste 1 millón de euros en publicidade e propaganda institucional, non tiveron coñecemento deso. Moitísimas grazas. Señor Rei, ten vostede a palabra. Sí, moi brevemente, entendí o mismo que Martiño, non estamos a falar de o mellor corrixir a orden actual que para as subvencións que veñen agora, estamos a falar de resolver canto antes esta problemática, lo que sea posible. Por lo tanto, como as mocións son o que son e valen para o que valen, o que temos que conseguir é que novamente o Goberno Municipal traballe neste terreno para corregir este desaxuste que existe na cuestión que estamos a tratar. Hai un problema evidente de limitación do Camiño de Santiago, polo menos na variante que estamos
pola nosa cidade, e ese problema de limitación provoca ao mellor que non este claro que hai que subvencionar ou que non hai que subvencionar, pero máis alá deso, é dicir, o que é evidente é o que estamos todos de acordo, e con a actuación destas características, ou para empezar, crea emprego na construcción. Seguimos que dinamizamos a economía. Podemos incluso contribuir a fixar población nas zonas que pasa esta variante. E, por suposto, é moi difícil entender a discriminación por parte dos veciños de Canedo, non? É dicir, está claro que non poden entender que estén pasando todos os días por ali xente disfrutando desa variante do Camiño de Santiago que non podan acceder a ningún tipo de axuda. E, por suposto, colaboramos tamén con a economía de xente traballadora que, a fin de contas, son os que compoñen estes barrios polos que pasa esta variante. E, polo tanto, como creo que a mellor maneira de mellorar a imaxe do Concello e, polo tanto, mellorar a imaxe do turismo da cidade de Ourense e axudar neste tipo de actuacións e de intervencións, vamos a votar a favor da moción que presenta hoxe Ourense en Común. Moitísimas grazas, señor Prol. Nada, simplemente engadir que eu creo que aquí ninguén está dando falsas esperanzas aos vecinos, o sea, o contido da moción é ben claro, o acordo da moción tamén é ben claro, non se solicita facer as xestións para conseguir que os veciños reciban esa subvención, non, estáse dicindo que hai que facer os trámites para corrixir esta deficiencia topada na delimitación do camiño. Nada máis, repetir que nos vamos a votar a favor. Moitas grazas, señor Cudeiro. Ten vostede a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Vuelvo a repetir, nosotros también vamos a apoyar la moción, ya lo he dicho desde el primer momento, pero me parece muy bien que ahora se trate de corregir un problema o incluir una nueva delimitación del camino, pero yo repito, es que desde el año 1998 ya existe esto. Las corporaciones que han estado aquí hasta ahora no se han preocupado de incluir ninguna variación del camino, ni la que ahora están pretendiendo, a la que nosotros no nos negamos y apoyamos, como si hay alguna otra más que a lo mejor tendría que ir por la vía termal, no lo sabemos. Habrá que estudiarlo precisamente y hacerlo. Pero no me vengan con historias cuando desde el año 2010 han estado ustedes aquí y no han hecho absolutamente nada. Moitas grazas. Pasamos a votación, por tanto, de dita moción nos termos que se presentaron, posto que non hubo votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada por unanimidade con 26 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, mocións de urxencia. Presentouse unha moción de urxencia o día 1 deste mes ás 12:45 e solicitolle ao grupo que a presentou Democracia Orensana que explique a urxencia. En primeiro lugar, teremos que votar a urxencia e despois, dependendo da situación, pasaríamos ao que é o debate ou non. Ten vostede, Pablo Prol, rapidamente. Nada, a urxencia desta moción simplemente porque nós tivemos coñecemento, deusenos copia do convenio do que se está a falar na moción o pasado martes en xunta de área, supoño que podo dicir, por manifestación do concelleiro, a idea é firmar este convenio ao largo do mes de xuño, polo tanto, esperar ao mes de xullo para debatir este tema, pois non se cumpren os tempos, entón por eso a presentamos pola vía de urxencia. Gracias. Sí, de todos modos, tiñan constancia previamente antes do día 1, quero decir que puderon habela introducido diante do que eran as mocións ordinarias, porque prácticamente, quero decir, eso é unha práctica habitual, pero vostedes si tiñan a opción de metela dentro do que son as súas tres, que foi un acordo que chegamos ademais con o seu grupo. Cando máis o seu grupo, xunto con este, fomos os que máis neste caso queríamos deixar claras as pautas para todo o mundo que isto non fora. Vexo que están vostedes utilizando neste caso un doble xogo, pero reitero, eu non teño inconveniente e agora votará senta urxencia, pero reitero que vostede pudo haber metido esta moción en lugar de meter outra moción porque estaban en pleno tempo, non surdiu o día 1. Unha vez dito isto, se vota a urxencia. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra. Polo tanto, apróbase esa urxencia de esa moción. Sí, vai debatila vostede. Ten 6 minutos, señor Prol.
A proposta do Ministerio de Fomento na zona da estación e do barrio da Ponte non considera a posibilidade de realizar un soterramento en todo este espacio, o cal consideramos un gran erro posto que se mantén a fractura urbanística existente. Fin de la cita. A documentación que presentou o Partido Popular cando estaba na oposición para a estación da Ponte. Eu preguntei ao concelleiro de Urbanismo se leu o convenio, contestoume que sí, entendo que por parte do resto dos concejales do Partido Popular tamén se leu. É unha vergonza, ou vergoña, ou como quera que se diga. Este convenio non vale para nada. É vostede un falso, porque moito se dixo aquí que vais buscar a Señor mellor... Prol, evite os insultos, vale? Ten unha chamada de orde. Ten unha chamada de orde. Non é un insulto, pero bueno. Un falaz, se quere, porque de parte do goberno municipal son moi dados aos insultos con palabras moi bonitas. Entón, se quere, cambio falso por falaz. Se lle parece un termo máis apropiado. Este convenio non vale para nada. Non está recollido unha cousa que sempre se defendeu, que é a integración do barrio do Peliquín. E a maiores de que eu creo que, non sei se decir todos, pero creo que gran parte dos concelleiros do Partido Popular perderonme a súa consideración con isto, porque o señor Mario Guede e o señor Pepe Araújo estaban na manifestación por o soterramento do AVE, hoxe en día están apoiando este convenio. Non me parece de recibo este comportamento. Lendo o convenio, mantenimiento de la playa de vías de ancho ibérico en su ubicación actual. Polo tanto, mantense as vías donde están hoxe en día. Vaise manter o edificio. Xa non estamos falando de facer un novo edificio, estamos falando de meterlle añadidos ao edificio. O tema da estación de autobuses, o vaise facer o que propuso a Xunta. E quero lles dicir unha cousa, probablemente, e non me he de estar equivocando moito, o proxecto que dicía Fomento que ia presentar da estación de tren xa está feito. Non sei, pero probablemente xa está feito, porque dixeron en abril deste ano, a finales de abril, vaise presentar. Estamos xa a junio, e non se presentou. Eu son enxeñeiro, e sei que hai un camino crítico a hora de facer un proxecto no cal podese tardar máis ou menos en facer o proxecto, pero un mes pareceme moito erro de Dios, un mes. Permeabilización transversal de carácter peatonal de la barrera ferroviaria. É dicir, meter unha pasarela, meter unha tapa pola que poidan circular os peóns, pero a fin e a cabo o que é a barreira para os vehículos, para o resto das persoas que se moven en outros medios de transporte no barrio da Ponte, mantense. Como decía, teño por aquí, se o top. Na estación Ourense-Empalme proponse o soterramento de todo o espacio ferroviario, incluídas as zonas de talleres actuais, co obxecto de liberar suelo para adecualo ás necesidades futuras de Ourense en canto a residencial, terciario, dotacional, zonas verdes deportivas e infraestructura viaria. Estamos perdendo todo isto. Con este convenio estamos perdendo todo isto, porque dixamos, a playa de vías, onde está? Metémoslle 2 vías novas, non se determina que vai pasar coas mercancías. As mercancías, 130 metros de playa de vías de mercancías. Que vai pasar con elas? Non está definido no convenio. Ben, decía o concelleiro, bueno, o convenio é unha idea, unha cousa na que basearse para facer, porque o proxecto ainda non está presentado, o proxecto de Adif ainda non sabemos. Vamos a ver, eu creo que máis claro e máis definido isto non pode estar, vale? Poderá ser un edificio máis alto, máis pequeno, poderá estar un pouquiño máis á dereita ou á esquerda, pero que o que está claro é que a ampliación del actual edificio de estación, este convenio, se se firma, tense que cumplir, ou eso é o que entendo, que tense que cumplir o convenio. Por lo tanto, se firmamos isto, mantemos o actual edificio de estación, un edificio do ano 1958, pensado para un tipo de infraestructura, e o ferrocarril de alta velocidade, por moito ferrocarril que sexa, é outro tipo de infraestructura. Mantense, é que son moi partidario das soterracións, así que se me nota, pero bueno. Eu creo que o alcalde de Ourense
fago extensible a todo o goberno municipal, está traizoando os intereses desta cidade, está baixando esos pantalóns, digo así, baixando esos pantalóns ante os seus líderes do partido e ante o que din dende arriba, que o goberno do Partido Socialista poderá tamén ter cousas tal, pero alo menos conseguiu a variante exterior, que o Partido Popular, cando estaba no goberno o cabezas, nin eso, metía as vías por onde estaban ahora mesmo. E, alo menos o Partido Socialista loitou algo por meter as vías por fora. O Partido Socialista loitou algo por mellorar a estación, que iso é outro tema de sempre prometer as cousas a última hora, dos gobernos a última hora, que somos moi recurrentes, pero que falarei na miña segunda intervención. Gracias. Moitas grazas, señor Vázquez Mato. Ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Eu será pola falta de azúcar ou que hoxe falei demasiado, pero inda que quixera ser vehemente, como Pablo, sinto, pero é imposible, o sea, estou moi canso e teño que recoñecelo. Pero comparto moita da vehemencia, toda a miña enerxía que me queda que sexa para él na súa segunda intervención, e incluso a redacción da moción ten algunhas partes que para mí son brillantes. E vou a ler tal cual. O edificio da estación de autobuses será un elemento integrado en la estación intermodal de Ourense. A definición da RAE para intermodal é dicho dun sistema de transportes dispuesto para que puedan utilizarse distintos medios. Redactan. Dito de outra forma, unha estación intermodal sería unha única estación que permita utilizar diferentes medios de transportes, non unha xuntanza de diferentes partes integrantes. Pareceme brillante a reflexión e como manexa. Eu o que vexo con todo este proceso, de verdade, será, insisto, porque teño azúcar moi baixa, pero é que non acabo de comprendelo. Non acabo de comprendelo como as administracións, sin haber un proxecto, incumplindo os propios prazos que aí aparecen, sin haber un proxecto, agora estás acordando de como será esta estación intermodal. Eu creo que hai un erro que non é técnico, e hai un erro político porque hai diferentes tempos. Hai un tempo da Xunta de Galicia e hai un tempo do Ministerio. E aquí voume aventurar a facer un pouco de política ficción, pero eu que creo que o tempo da Xunta de Galicia é apurar, porque veñen unhas eleccións, entón nós queremos facer unha inversión, nós queremos proxectar esa inversión, nós queremos quedar ben, non? Porque ademais hai unha realidade certa, unha posibilidade certa de que o Partido Popular xa non siga gobernando dentro dos meses a Xunta de Galicia. Entón é necesario política de inversión, non? É dicir, campaña. Claro, pero o Ministerio ten outro tempo, porque o proxecto que vai a traer ou a todo indica, digamos que non é o que Ourense demandaba, nin é o que se espera. Entón, claro, vai, digamos, ao contrario, non? É dicir, non vas a presentar ahora un proxecto que, digamos, vai en contra dos teus intereses electorais. Entón, hai como dous bucles, non? E no medio estamos nós. Un está tirando cara a un lado e outro está tirando cara a outro lado. E no medio está Ourense. E Ourense, perdendo unha oportunidade magnífica de aproveitar esta intervención, como ademais ten apuntado Barquero numerosas veces, para redefinir toda a actuación no ámbito, para superar unha fenda urbanística, para facer unha actuación nodal para o futuro da nosa cidade. Entón, nós sí que apoiamos a moción, entre outras cousas, porque o que se está pedindo é algo que o Partido Popular leva pedindo un ano, e é co-goberno. Bueno, pois co-gobernen, séntense con nós, vamos a analizar este convenio e a ver se o podemos mellorar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Vázquez Barquero. Perdón. Boas tardes xa a todos. Espero, señor alcalde, que este debate, que esta moción sexan vinculantes, como vostede plantexou cando discutíamos os eventuais usos da futura estación de autobuses. Don Jesús Vázquez Abad, o que vostede pretende facer, é dicir, asinar un convenio desta natureza, como plantexado, sin traelo previamente a aprobación ao pleno, é unha temeridade, como decía Pablo, é unha traizón á cidade e, ademais, ten visos de non cumprir a normativa vixente.
É temerario porque amosa pouca reflexión e non considera os custes para a cidade. É unha traición porque claudica frente a outras administracións, nomeadamente aquelas nas que gobernan vostedes. En contra dos intereses da cidade, en contra da opinión e dos intereses dos veciños, tanto daqueles que lle votaron a vostedes como dos que non. E ten visos de non cumplir a normativa vixente porque non deixa de ser un convenio urbanístico con claras implicacións e aprobar tal cousa amosa que é competencia do Pleno, diste Pleno, señor alcalde. E, ademais, porque ten implicacións gravosas para o Concello a nivel económico que vostede non pode asumir unilateralmente. O convenio que pretende asinar don Jesús obriga o Concello de Ourense. E leo, compromisos del Concello de Ourense. Se obliga a promoverá y tramitará hasta su aprobación definitiva la modificación puntual del Plan Xeral de Ordenación Municipal para su adaptación a las actuaciones contempladas en el que presente convenio marco de colaboración y en caso de no contener la misma la ordenación detallada del ámbito, el planeamiento de desarrollo que fuese necesario para su aprobación definitiva. 2. Segunda obligación, ceder a la Xunta de Galicia de manera gratuita y libre de cargas y gravámenes la titularidad de aquellos terrenos, aprovechamientos, titularidad del Ayuntamiento de Ourense que sean necesarios para la ejecución de la nueva estación de autobuses integrada en la estación intermodal de Ourense. Dicha cesión deberá materializarse de manera previa a la licitación de las obras correspondientes. Y más adelante dice, en el caso de que para colaborar en la financiación de las actuaciones previstas se opte por definir un área de gestión urbanística en el ámbito de la actual estación de autobuses de Ourense, señor concelleiro, será necesario la firma de un convenio entre la Administración titular del bien, la Concellería de Medio Ambiente y Ordenación del Territorio y el Ayuntamiento de Ourense. Ben, nós tivemos acceso a un documento remitido pola Xunta de Galicia aos veciños da Asociación As Termas, no que lle din, sí, o teño aquí o documento, no que lle din que a titularidade do espacio da estación actual de autobuses é do Concello de Ourense. E vostedes asinan este convenio. E vostedes se permitiu antes a licencia de decir que, bueno, que como ímos adicar ese espacio aos usos que plantexaba o meu compañeiro na nosa moción, si teríamos que pagar 2 millóns de euros. Pero se ese espacio é noso, o día a propia Xunta de Galicia que xestiona a estación de autobuses. Como pode vostede afirmar tal cousa? Señor alcalde, non dou crédito ao feito de que vostede pretenda asinar este convenio sen debatilo e aprobalo no pleno aquí. E máis, o convenio esquece por completo a variante exterior, que era o punto de partida, o leitmotiv do protocolo asinado fai máis de 4 anos polo alcalde naquel momento, Fomento, Adif e Renfe. No convenio quítanse a careta sobre a intermodalidade. Claramente pantexan unha intermodalidade cero, tanto a presente como a futuro, señor alcalde. Abandonan o proxecto de nova estación e, como dicía Pablo, tan só fala da remodelación da estación, do edificio da estación actual, desconectado da estación de autobuses que pretende levar adiante o seu colega Núñez Feijóo, e pretenden remodelar tan só a actual praia de Vías. Por si fose pouco, Ourense lle sae gratis a Adif. A estación de autobuses que pretende Feijóo construirase en terrenos de Adif e a Xunta terá que pagar, según este convenio, os terreos a precio de mercado, incluídos os dereitos de edificabilidade. E, como dixen antes, o alcalde comprométese a ceder gratis os terreos municipais neste ámbito. Mais alá de que pretenden refinir un área de xestión urbanística nos solos da actual estación de autobuses e aportar o proxecto os aproveitamentos urbanísticos. Finalmente, o convenio contempla moi de pasada como futuro e sin compromiso nin prazo de ningún tipo a posible cobertura dunha parte indefinida da praia de Vías. O dixo Pablo, con moita máis vehemencia que a min,
o dixo Martiño, xa esgotado por esta sesión maratoniana. Claudicación, don Jesús. Claudicación en toda regla. Traizón á cidade. Non a nós, que xa sei que somos bichos raros, os seus votantes, os seus veciños, don Jesús. Non lle dá vergoña. Non lle dá vergoña. E despois vimos aquí a falar Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Ten a palabra o señor Cudeiro, agora. Bueno, agotados creo que estamos todos. Yo también estoy agotado, señor Martiño, porque, en fin, me han tocado unas cuantas, ¿eh? Pero vamos a ver. En primer lugar, yo lo que quiero decir es que esto, como yo expliqué en la Junta Diaria, yo no dije, no explicité una idea o es que este ámbito era lo que era, no. Yo lo que dije, y lo repito aquí, es por donde comienzo mi exposición, que este convenio marco al que se refiere la moción es jurídicamente un protocolo. Fue lo que expliqué. Protocolo que tiene declaración de intenciones y que, como establece, creo que es en su cláusula octava, no recuerdo muy bien, dice que será desarrollado a través de los correspondientes convenios específicos, que se delimiten los ámbitos y que plasmen las obligaciones concretas en cada caso determinado. Dicho protocolo o convenio marco, a diferencia de los formulados, por ejemplo, para otras ciudades de España y de Galicia, por ejemplo, Coruña y Santiago, como ya señalé también en mis intervenciones anteriores, no quiero reiterarme, no supone para el Concello, a pesar de lo que dice el señor Barquero, ningún desembolso de cantidad alguna. Ya se lo explicaré. Ni para la construcción de la estación intermodal, ni para el nuevo aparcamiento, ni para las actuaciones de permeabilidad transversal de los barrios de la ciudad. Otros convenios, como los de otras ciudades que he dicho, conllevan para los ayuntamientos, con independencia de los aprovechamientos urbanísticos obtenidos por ADIF, un coste económico importante que en la mayoría de los supuestos, como también ya expliqué, se refleja en las correspondientes sociedades de integración al efecto constituidas y en las que los ayuntamientos tienen que poner el 25% de la inversión o, en otros casos, obtener y urbanizar los terrenos o inclusive realizar los aparcamientos necesarios para la estación intermodal. Realmente el protocolo, que habrá de completarse con los correspondientes convenios, no establece costo alguno para el ayuntamiento y recoge tanto en el expositivo cuarto como en el quinto las actuaciones exigidas por el alcalde y este gobierno en las reuniones previas de la Comisión de Seguimiento con el ADIF, el Ministerio y la Xunta de Galicia, que luego se concretarán en los compromisos que asumen ADIF y la Xunta en este protocolo. De diseñar y ejecutar una estación intermodal, que será una estación intermodal. Espero que dentro de unos días lo puedan ver. Y luego ustedes tal vez, donde dicen ahora lo que dicen, digan otra cosa. También crear un aparcamiento nuevo en la estación subterráneo suficiente para la estación intermodal. También mejorar la permeabilidad transversal peatonal de los barrios del Puente y del 21, también lo dice el protocolo, que luego se desarrollará en un convenio específico, señor Prol. Y también estudiar conjuntamente con el ayuntamiento la propuesta más adecuada que incluya la conexión viaria que comunique los citados barrios, así como el cubrimiento de las playas de las vías en la zona del viaducto 525. También lo dice el protocolo, que luego se desarrollará en un próximo convenio. Por lo tanto, señor Barquero, pues nosotros creo que es un protocolo de intenciones, creo que hemos dado un paso que tanto nos estaban exigiendo. Es que ustedes no hacen nada, es que ustedes van a Madrid de vacaciones, es que ustedes no sé qué, es que ustedes no sé cuánto. Cuando ahora damos un paso, un primer paso, que es la firma de un protocolo para desarrollar en un convenio que probablemente de unos días nos traerá un diseño de una estación intermodal que a lo mejor tienen que aplaudir, ahora ustedes nos están criticando el paso que estamos dando. Pues avancemos y exijamos que luego en los próximos convenios se cumpla debidamente este protocolo. Por lo tanto,
las obligaciones que se recogen en el convenio, perdón, en el protocolo convenio marco para el ayuntamiento de modificar el plan, no sabemos si habrá que modificar el plan. Yo ya le digo, ustedes tienen previsto en el plan, ustedes tienen previsto en este plan, aprobado inicialmente por ustedes, 2 planes especiales que hay que desarrollar para obtener los aprovechamientos urbanísticos que haya que obtener y para ver cuáles son los usos y la ordenación de esa ciudad. No los hemos previsto nosotros, los tienen ustedes previstos en el plan general aprobado inicialmente por ustedes. Por lo tanto, serán esos planes especiales los que a la vista de los convenios específicos determinen cómo queda la ordenación de todas las playas de las vías y todo el resto a lo que usted se refiere. Nada más, muchas gracias. Moitísimas grazas. Ten novamente a palabra por un espazo de 3 minutos o señor Prol. Es una declaración de intenciones. Se creen que somos gilipollas, y lo digo así con esa palabra. Se creen que somos gilipollas. Vamos a ver. ¿Por qué están firmando el protocolo antes de que se presente el proyecto de la estación? Qué casualidad, ¿no? Que haya tardado en presentarse el proyecto de la estación hasta después de que se vaya a firmar el protocolo. Porque verán que si se firma, que se presenta después y que no se va a presentar antes. Qué casualidad. ¿Será porque esto se ha redactado en base al proyecto de la estación que se va a hacer y por eso ya se está marcando cómo va a ser la estación? Que va a ser una remodelación de la estación actual, meterle ahí un complemento a la estación de autobuses, como dijo la Xunta. Nos están intentando meter un gol. Pero un gol por toda la escuadra, me cago en la leche. Es que esto es flipante. Vamos a ver, un gobierno municipal en minoría, con un gobierno autonómico, que dentro de poco va a haber elecciones, y con un gobierno del Estado en funciones, van a firmar un protocolo. Manda narices que con todas estas cosas se vaya a firmar un protocolo, o convenio, o jurídicamente, como se llame, que me da exactamente igual, donde no se recoge qué se va a hacer con toda la zona de San Francisco, porque no se recoge, porque aparte de la zona del puente, por todo el corredor que queda liberado, a ver lo que hacemos con él. No se recoge. Con lo del Peliquín, 3/4 de lo mismo. Las mercancías, 3/4 de lo mismo, que se desarrollará muy bien. Pero esto, en teoría, es lo que se debería utilizar de base. Y el propio señor Cudeiro lo dijo. Y cito textualmente una parte de su intervención. Luego exigiremos que se cumpla lo que hay aquí. Tanto si tiene compromisos, claro que los tiene. Y este tipo de acuerdos hay que pasarlos por aquí, por el Pleno. Porque entonces, ¿por qué firma el alcalde? Es mi pregunta. ¿Y por qué no he firmado yo, o esta señorita, o esta señora que me acompaña? O cualquiera de los que estamos aquí. Firma el alcalde porque es el representante del concello de Ourense. Si no, convocarían a cualquiera de nosotros, o a cualquier vecino que pase por la calle. Mire, es más, en la exposición de motivos, por si no le queda claro, en el punto 2 dice que lo previsto por el planeamiento urbanístico vigente no es compatible con las actuaciones a desarrollar y objeto de este convenio marco de colaboración. Por lo tanto, sí hay que modificar el plan y sí que se asumen obligaciones, lo pone ahí, pues que ahora las obligaciones no lo son. Claro que lo son. Porque si no lo fuese, para eso que no firmen nada y que no se comprometa nada. Se reúnen tomando un cafecito, que es lo que venían haciendo ustedes habitualmente en Madrid, en esas comisiones de seguimiento, vamos los demás también, miramos y, bueno, pues doña Ana Pastor y nuestro magnífico alcalde, pues toman allí el café, las pastitas, juegan al bridge y de paso, pues, acuerdan lo que sea. Estos son compromisos. Y los compromisos, que firma ese señor como alcalde afectan a este concello. ¿O es que esto no tiene ningún tipo de validez jurídica? ¿Usted quién me lo quiere decir? Y si no la tienen, entonces ¿para qué firman? ¿Por qué no pusieron en el membrete y en el titular protocolo y sí convenio? Porque ya había un protocolo. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Moitísimas grazas. Denlle... perdón. Bueno. No. Señor Cudeiro, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Va para ambos.
yo creo que se deben de leer ustedes la Ley de Procedimiento Administrativo y averiguar lo que es un protocolo y lo que es un convenio. Convenio marco no existe. La palabra convenio marco dentro de la... No, existe la palabra convenio marco, pero esto, a la ley, a efectos de obligaciones, es un protocolo. No, perdón, es un convenio marco porque todos los de las ciudades de Galicia se han unido en un denominado común que se llama convenio marco, pero son protocolos que tienen declaración de intenciones. Por eso la cláusula octava, le vuelvo a repetir, dice que será desarrollado a través de los correspondientes convenios que determinarán cada caso concreto. Por cierto, el protocolo que firmaron ustedes era exactamente igual, con obligaciones, sí, léalo, por favor, y a desarrollar a través de posteriores convenios. Hombre, no me diga usted que no, por favor, claro que sí. En cuanto a que considera que ustedes son gilipollas, no, por favor, yo no digo esas cosas, señor Prol. A ver, yo no creo que ustedes sean gilipollas, ni mucho menos. Simplemente lo que digo es, repito, que esto es un protocolo y que es un tema de declaración de intenciones que, vuelvo a repetir, hay que desarrollar a través de convenios posteriores. ¿Que a usted le da igual que lo pague quien lo pague? Hombre, pues páguelo usted si quiere. Pero vamos a ver, a mí no me da igual que lo pague quien lo pague. Cierto que los impuestos, todas las actuaciones públicas las van a cubrir los impuestos, pero a mí no me da igual que sea el ayuntamiento el que tenga que pagar 3 o 4 millones de euros por la plaza por el aparcamiento, 5 o 6 millones por la estación de autobuses, o lo que sea, o la intermodal o lo que sea. ¿Por qué? Porque lo tendrá que quitar de otras partidas, de asuntos sociales, de temas de deportes, de cualquier otra cosa. Por lo tanto, no me da igual quién lo pague. Creo que aquí salimos beneficiados respecto al resto de los ayuntamientos de Galicia. Por cierto, los aprovechamientos urbanísticos que obtiene Adif en ayuntamientos como Santiago y Coruña, mírelos usted en el convenio, porque eso sí que son realmente aprovechamientos, además de lo que tiene que pagar el concello. Por lo tanto, aquí, que hay que hacer una modificación del plan, es una declaración de intenciones. ¿Se hará o no se hará a la vista de los convenios? ¿Se cederán terrenos? ¿Se cederán o no se cederán a la vista de los convenios concretos? Probablemente, si hay que ceder terrenos, igual son terrenos simplemente de dominio público como alguna calle que no tiene aprovechamiento urbanístico. Pero vuelvo a repetirles, es que tanto lo de la estación de San Francisco como este tema están recogidos en el plan general aprobado por ustedes, como Plan Especial 13 y Plan Especial 14, que tendrá que ser desarrollado para contemplar todas las actuaciones previstas en este protocolo. Moitísimas grazas, señor Cudeiro. Si é curioso, e aí si reitero as palabras do señor Cudeiro, é que este protocolo deu un paso máis do protocolo que vostedes deixaron firmado, pero vostedes teñen a capacidade para mandar, si queren, a un xurista para que establezca os termos do mesmo, e así se convencerán. Pero tamén lle digo, é curioso, na Coruña, en Santiago, están pelesando toda a corporación para asinar un convenio protocolo en peores condicións que o de Ourense, onde o gravamen para a cidade e para os habitantes de Santiago e a Coruña é máis. E aquí, onde o Concello lle sale a custe cero, estamos dicindo verdadeiras atrocidades neste pleno. E iso que máis me sorprende, pero probablemente nuns días, cando se asine o convenio, algunhas persoas lle teñan que explicar como son os procedementos, porque eu entendo que se levan 11 meses, e a mellor a veces se peca de descoñecemento como se ten que facer os pasos todos a seguir, e se establecerá nuns días, probablemente, e se explicará, probablemente. E probablemente, nese momento, moitos de vostedes teñan que rectificar certas palabras ou ben dirán que probablemente se trata dun acontecemento político porque estábamos e tal. Bueno, creo que o que aquí se houbo foi un debate de cara ás eleccións do día 26 por parte de certos grupos políticos. Pasamos ao seguinte punto da orden do día. Perdón, hai que votar? É que xa daba por perdida, xa sei, quero decir, xa manifestaron, por eso xa poñía por moción aprobada. Fallo azúcar, sí. Fallo azúcar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, aprobada a dita moción. Pasamos ao seguinte punto, parte de información, impulso e control, rogos e preguntas, e 3 rogos, preguntas, como sempre,
que estime. Señor Vázquez Mato, sí. Sí, grazas, alcalde. Ben, un pouco vai referida tamén á falta de azúcar. Sí, é un rogo para o equipo de goberno. Eu, de verdade, levamos un ano e eu non entendí moi ben porque non se fai un receso de 15 minutos a media mañá e para que se poda comer un pincho e se volva a entrar. Non o entendo porque calquera día hoxe estou moi baixo porque faltou o Lediz, entón éramos dous, pero quero dicir, calquera día vai pegar unha lipotimia aquí a alguén e non ten lógica, non ten sentido, e as mocións que se debaten de últimas, digamos que pois acabamos de vivilo, xa chegamos moi desgastados. E non me respondan con aquelo de reducir o número de mocións, porque non ten nada que ver, non ten nada que ver. Un concello, unha persoa que sabía moito de política decía que cando unha administración deixa todo ao pleno e que non funcionan ben as comisións e as xuntas, e aquí non funcionan ben as comisións e as xuntas, por iso ten que vir todo ao pleno. Entón, ese é o primeiro rogo, que polo menos que se estudie esa posibilidade. O segundo rogo é a propósito da, bueno, é unha carta que lle quero entregar, que Alcaldías contra a Islamofobia, que dende o Grupo Ourense en Común rogaríamoslle que asinara, por favor, que está promovido por Esculca e gustaríanos que lle botara unha ollada e que se tenga ben a asine. Despois, queríamos tamén preguntarlle, porque asinouse un procedemento para que os enfermos de Crohn e colite ulcerosa, Gonzalo, de verdade, por favor, para que os enfermos de Crohn e colite ulcerosa estacionaran naqueles servizos, bueno, supoño que non estou moi lúcido agora mesmo, pero todos entendedesme, non? Nos solicitamos no pasado e preguntamos por isto, queríamos saber cal vai a ser o procedimento e por que unha asociación vai a ser a que xestione un servizo público e se vai a ter que estar asociado un enfermo a esa asociación para ter acceso a ese servizo público. Gustaríame que nos respondera. Despois, como no anterior pleno foi a comparecencia do compañeiro do Partido Popular, Pepe Araujo, e o propio alcalde fixo unha referencia ao informe de secretaría no que decía que nos pedíamos algo ilegal, e a min, como non me gustan moito estas cousas, gustame darlle voltas. Exactamente o procedimento co que foi convocado, e eu teño aquí o informe do secretario, sí que foi irregular, digamos que saltouse varios puntos, e en concreto, ao final, o secretario se ten... Eu entendo que o Partido Popular quedouse no segundo punto deste informe, pero o terceiro e o cuarto xa non lle... O terceiro, sobre todo, non lle interesaba tanto, e leo tal cual. O alcalde está obligado a incluir o asunto no orde do día da seguinte sesión ordinaria ou extraordinaria para que a comparecencia teña lugar e o concelleiro suministre a información requerida, o artigo, e nos termos exactos do precepto que establece ese apartado. A comparecencia seguirase a orde de intervencións establecidas, etc. E aquí fala de que... Nós temos a potestade para solicitar esa comparecencia, se non é así, que me corrixa o secretario, requerimento de presencia que pode ser formulado por un só concelleiro. Entón, este só concelleiro, como fixo 5 preguntas no anterior pleno, e non foron respostadas, eu sinto, e naquel pleno díxeno, non pechan este caso vostedes ao non respondernos a estas preguntas. Entón, non sei se o formulo en forma de rogo ou como, pero solicito que isto sexa incluído e que se siga este procedimento tal cual está indicado polo secretario. Despois, no pleno de abril, aprobouse unha moción a propósito de que se constituíra un grupo de traballo para avaliar a posibilidade de remunicipalizar o servizo da hora ou, en caso contrario, analizar a súa viabilidade, posibilidade ou que propostas podíamos lanzar. Seguimos agardando e vai acabar o prazo e ao final non fomos convocados. Entón, xa non sei se é rogo ou pregunta, xa estou máis perdido que... Pois, eso. E por último... O mesmo, se a formulo como unha pregunta ou como un rogo, non sei, que é cando se vai a convocar a mesa de mobilidade ou pregolle que convoque a mesa de mobilidade. Eu agradeceríalle que volver a repetir as cuestións para saber se son rogos ou preguntas desde o primeiro momento, porque como hai que dar debida resposta para despois decir que non se cumple, pois agradezco que me diga, isto é pregunta, isto é rogo. Vale, porque hai dúas que quedaron claras que eran un rogo, non?
vale? Pero hai cuestións que das 4 xa non me quedaron claras. A ver, temos un rogo para que estudie o procedimento de recesos no pleno, non? Temos outro rogo que é a comparecencia do concelleiro da área de Medio Ambiente. Temos unha pregunta que é a do Crohn, a da enfermidade de colitis ulcerosa. Temos outro rogo que é o que asine a carta sobre a islamofobia que promove Esculca. Temos outra pregunta que é a constitución dese grupo da hora, se quere, e entonces esta formulo yo en formato rogo. Convoque, por favor, a Mesa de Mobilidade, leva 2 meses en convocatoria, neste tempo saiu a palestra o convenio do transporte metropolitano, saiu a palestra a supresión dos volardos, estáse traballando sobre a integración do carril bici, entendemos que o goberno, como decía o propio concelleiro, ten a responsabilidade de gobernar, pero tamén de rendir contas, e eu creo que ese órgano tamén está para isto. Moitas grazas. Con respecto á súa cuestión, quero decir, sobre todo que fala da comparecencia por parte do secretario xeral, entende que todo o procedimento foi ordinario. De todos modos, pediráselles un novo informe para ver con respecto ao rogo. Quero decir, bueno, vostede si quere o confronto co propio secretario xeral do Pleno, creo que non é o momento, creo que vostede fai un planteamento e eu direi e pedirei novamente, igual que fixemos outra vez, si é que o Pleno foi ou non foi, e, por tanto, pedirei un dictame nese sentido. Vale? O digo para aclarar, porque vostede dá por feito unha cuestión e a priori eu pregunto e me din, creo que non, que todo foi correcto e conforme o que estaba, digamos, establecido nese documento que vostede pediu. Por lo tanto, solicitei esa información. Sí, démoslle voz a señora Geitos, en primeiro lugar, señor Rei tamén, e vostede tamén. Muy breve. Como estamos todos muy cansados, es una pregunta para la señora Morenza. ¿Cuándo tiene usted pensado convocar la segunda reunión de la Comisión de Seguimiento de la Plaza da Ponte? Ya que está, nosotros hemos aportado bastantes opciones para poder abrir ya la plaza lo antes posible, incluso con puertas abiertas. Muchas gracias. Ben, responde a señora Fernández Morenza, denlle voz a señora Fernández Morenza, porque... No, pois... Pero non queda recollido na acta e é importante que si se arranxe este problema, pois non sei se vostede... A ver. Queda recollido na acta, vale, quedou recollido na acta. Sí, señor Rei. Pois ou algo pasa ou tamén lle falta azúcar. Sí, pero... A ver, vamos aí, a ver si isto lle falta azúcar tamén. A ver. Non, nin así tampouco. Doulle o botón aquí. Non, a ver, agora. É que o darlle vou intentar... Sistema informático. Teño medo que non se recolla... Fale dentro de señora Geitos, por favor, que o da señora Geitos funcionou. Pois eu fago 2 rogos e 2 preguntas, entonces, como vou especificar, non hai ningún problema. Os rogos serían, o primeiro, ante a confusión que xenera o novo sistema telemático de atención ao cidadán nas dependencias de rexistro, padrón de habitante, certificado de padrón de atención ao cidadán, rogamos que se fale cos funcionarios deste departamento para correxir os diferentes desaxustes que están a producir e que ocasionan molestias nos cidadáns e tamén nos propios traballadores. Sería un rogo que se fai. Outro rogo sería, ante o perigo evidente que supón para pais e nenos que se atopan dentro do entorno da Rúa Colón, rogamos que sinalice con urxencia este ámbito para evitar posibles desgracias. Este sería outro rogo. Ahora paso as preguntas. Dende o Grupo Municipal Socialista solicitamos da Concellería correspondente se nos responda do balance do primeiro ano da oficina, do primeiro ano que levan ustedes gestionando a Oficina de Atención ao Cidadán, de cantas queixas e preguntas se teñen formulado e resolto, sobre que materias, cal é o horario de atención ao público de dita oficina e cantos traballadores están asignados a este servicio. Esta sería unha pregunta. E outra pregunta, que sería a última coa que remato eu, sería, despois do anuncio público onde se decía que o Concello multaría dende dito día, que é máis ou menos a principios de maio, os donos dos cans que non recollesen os excrementos das súas mascotas, dende o noso grupo municipal solicitamos que se nos responda de cantas multas se puxeron dende fai un mes, que é cando se anuncia esta medida, e de que cuantía, xa que, según se decía, oscilaban entre os 100 e os 500 euros, tal como se recolle na ordenanza de animales,
e hasta 3.000 euros según se recolle na normativa de zonas verdes. Gracias. Moitas grazas. Ten, señor, un rogo. Señor García Tejerina. Vamos a ver, es con relación a la pasarela de las termas de Utariz. Nosotros solicitamos hace tiempo un informe sobre la titularidad de la pasarela y el técnico municipal nos contestó bien que no se tiene constancia de la denominada pasarela de Utariz sea de titularidad municipal. Entonces, nos dice que habrá que consultar a otro organismo. Yo lo que le ruego es que se hagan las gestiones oportunas para, no sé cuál es el organismo titular de la pasarela, porque resulta que es la entrada a las termas de Utariz y aquello está indecente. Pintadas por todos los lados, las vallas de los laterales oxidadas, etcétera, etcétera. Para saber quién es el titular, para que se ocupe de su mantenimiento. Gracias. Muchas gracias. Por parte de Democracia Ourensana, sí, señor Pérez Jácome. Manolo primero. Ben, señor Álvarez Fernández. Moi ben. Dous rogos, entonces. Os veciños do barrio de Santana e a Chapa queixanse do actual estado do túnel que une a calle Río Arnolla entre a zona conocida como a Transestación, ao final da calle, e a propia estación de Empalme. Dito túnel aforra os habitantes desta zona alrededor dun kilómetro cada vez que teñen que baixar a estación, ou sea, cruzar por outro lado. O abandono notase claramente en limpieza, hai uns cables eléctricos colgando, así como fallos no alumbrado, e os veciños queixense tamén de que nunca viron algún policía local vigilando o túnel, porque rogan que se atende esta queixa a maior brevedade posible. Logo temos outro rogo, que son veciños da calle Cuña de Abaixo, que solicitan se estudie por parte dos técnicos municipales a posibilidade de que a calle sea dun sentido solo da circulación, pois que hai unhas zonas moi estreitas que provocan a menudo caos circulatorio e o que pode realmente crear unha zona peligrosa e algún accidente. Moitas gracias. Gracias a vostede, señor Álvarez. Sí, señor Prol. Una pregunta que me la puede contestar usted si quiere ya ahora, no hace falta esperar a responderme. Tras el acuerdo plenario tomado en junio de 2016, en el que se le solicita al alcalde que no firme el convenio marco de colaboración para el desarrollo de la futura estación intermodal de Ourense y su entorno urbano, le hago la pregunta de si el alcalde tiene pensado firmar dicho convenio o no. Necesito toda la información jurídica y recabar información jurídica para dicha cuestión. Dos preguntas y un ruego, muy rápido. Antes, también decirle que nos sumamos antes al ruego de Martiño de la enfermedad de Crohn, que también lo dijo una persona por la calle, y decir también que están abajo las personas del COP, entonces si al acabar si nos reunimos 5 minutos rápidamente, porque están esperando, entonces ya es para avisarlos, ¿no? Están abajo. Bueno. No, pero si nos vimos ahí ya. Bueno, total. Se lo digo para que no se marchen al acabar el pleno. Non, creo que temos pensado facer outro pleno porque creo que agora vostedes van a cambiar de intención de voto e van a apoiar a modificación. No, se trata de buscar soluciones, que es lo que usted no hace. Se trata de buscar soluciones. A solución estaba antes, no, es muy Pérez fácil. Jácome. No. A solución estaba por haber aprobado sí, tirando dinero público no. Tirando dinero público no. Hay otras fórmulas, claro. ¿Me entiende? Mire, entonces dos preguntas y un ruego, que es lo que nos queda. Alguna gente se queja de que hablan de los comedores escolares, y alguna gente dice que a ver cuándo abren el plazo, preguntarle a Isabel cuándo abren el plazo, a Belén, porque dicen que si se están escaqueando el plazo para que no dé tiempo, no sé qué, entonces mucha gente tiene problemas con eso. Entonces, ¿sabes algo o no? Bueno, esa es la pregunta que hago. Y la siguiente pregunta, que al lado del espacio de los Quiños en el puente están los de la Asociación de Amigos del Ferrocarril que no tienen luz, y si le pueden dar, preguntan si quieren saber si les van a dar pronto un punto de luz. Y luego el ruego, ya para acabar el pleno, es el siguiente, que tiene que ver, por favor, señor alcalde, para que, como las acusaciones que hizo antes Barquero, del tema este de que Baltar nos ha financiado y que hemos empezado toda la política por culpa de Baltar, yo le haría a usted un ruego, señor Baltar. Le haría a usted un ruego, señor don Jesús, le diría que, por favor, no deje correr ese tipo de rumores, porque se está dando por hecho, si usted dice que Baltar nos financió, se está dando por hecho algo que se está suponiendo y se da por hecho,
de que el señor Baltar tiene más recursos que nosotros, más poderío económico, lo cual me fastidia mucho. Que tiene más poderío económico que yo, es una broma. Moitas grazas. Vémonos.